No, que no, hombre. Ya. Moi boa tarde, compañeros e compañeras de corporación e a todas as persoas que veñen a esta sesión ordinaria do pleno de novembro de 2018. Comezamos co orde do día. A aprobación se procede do borrador da sesión anterior correspondente a celebrado o día 25 de outubro de 2018 ordinaria. Votos a favor. Unanimidade. Dar conta das resolucións ditadas pola alcaldía e os seus delegados no que comprendió entre os días 15 de outubro e 9 de novembro de 2018. Proposta de aprobación do otorgamento das distincións de Ferrolán do ano 2018 e insignias de ouro do Concello. Esta proposta que foi tratada en Xunta de Voceiros e Voceiras trae como proposta de otorgamento da distinción de Ferrolán do ano 2018 a dona Araceli Torres Miño, que é a vicerreitora do campus universitario de Ferrol. De sobras sabemos o desenvolvemento que fixo deste campus durante a época do actual equipo rector, a súa vinculación e amor pola cidade de Ferrol, e a maiores as insignias de ouro a Maite Fernández Martínez, presidenta da Asociación de Vecinos de Ferrol Vello, unha persoa moi vinculada e recoñecida no movimento veciñal, moi implicada en Ferrol Vello e tamén participativa en todos os procesos e asociacións que dende o Concello se impulsaron, como Sectura 22, como Costa Noroeste, tamén membro de COGAVE, etc. Olga Basterrechea Cubero, en agradecemento tamén a súa labor principalmente vinculada a Asfedro nun momento complexo para esta entidade e tamén moi participativa en todos e cada un dos movimentos asociativos veciñais nos diferentes ámbitos da cultura da nosa cidade. E dona Rosa Arroyo Castillo, que é oftalmóloga do CHUF, que é a primeira muller que accede á cúpula da Organización Médica Española, que trata de levar a medicina a imbricar na sociedade para que sexa máis achegada á cidadanía. Estas son as propostas que se traen para a súa aprobación. Votos a favor. Unanimidade. Dar conta do plan anual do control financiero do exercicio 2018. Ben, este plan, como quedou explicado na Comisión de Facenda, é un documento técnico, é un documento obrigatorio en virtude do Real Decreto 424-2017 que entrou en vigor o pasado 1 de xullo de 2018, que ten, como quedou tamén explicado na Comisión, como obxectivos prioritarios que os estados contables reflitan a realidade, que os ingresos, prezos e ingresos patrimoniais respondan aos principios de eficacia e legalidade, e que o gasto tamén cumpra co principio de legalidade. Ben desenvolto en diferentes apartados: o control financiero de estados contables, do procedimento de xestión de ingresos, da legalidade do gasto, ao anuncio de auditorías tanto de subvencións como da empresa mixta Emafesa e recolleita de lixos. Únicamente para dar conta, non sei unha intervención ao respecto. Non, queda dada conta. Estamos no punto 3 aínda, só aviso eu, señor Cebral. Perdón, estamos no punto número 5. Bueno, cando cheguemos ao punto no que ten que intervir xa... Vale. De acordo. Neste punto número 5 traense a relación de facturas número 53, onde veñen dúas facturas do gas natural, así como 3 facturas da Oficina de Rehabilitación. Preguntados aos técnicos no mesmo día de hoxe, os pregos da Oficina de Rehabilitación están xa preparados para enviar a contratación coas últimas modificacións adaptadas ao borrador de Lei de Rehabilitación da Xunta de Galicia, que está en fase de alegacións e que previsiblemente se levará a aprobación parlamentaria no mes de xaneiro. Señora Lira. Perdón, unha pregunta que, boa tarde a todos e todas, unha pregunta que estaba despistada, que imos tratar conxuntamente o 5 e o 6. Non, este é o punto 5. O punto 5, bueno, pois eu vou facer intervención para o punto 5 e para o punto 6,
os dos se tratan de recoñecemento extrajudicial de crédito. E previo a tratar estes puntos de recoñecemento extrajudicial de crédito, vou permitir unha intervención preliminar, intervención que podería facer na moción dos grupos municipais de Ferrol en Común, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego en apoio ao conflito das traballadoras do Servizo Galego de Saúde, que adianto xa apoiarei, como se verá polo contido das miñas palabras, pero decidín facelo agora para non entorpecer o apoio desa moción. Este preliminar consiste en lamentar e reprobar a este goberno municipal, o seu alcalde, por non ter convocado o pleno extraordinario solicitado por todos os grupos da oposición, agás o BNG e eu mesma digo que o solicitei tamén logo da solicitude de apoio das seccións sindicais de CESIF, CIGA e UGT, con representantes que constitúen unha ampla maioría sindical neste Concello e, polo tanto, da representación das empregadas públicas desta casa. Un pleno cunha proposta de puntos sinxela que se pode resumir en facer que o alcalde convocase a representación sindical á Mesa Xeral de Negociación para tratar e negociar demandas xustas e lexítimas fronte á burla, prepotencia e desprezo deste goberno e do alcalde a esta representación sindical escollida nun proceso democrático. Quizás non se sabe o que é iso. E representantes, polo tanto, como dixen, lexítimos das traballadoras do Concello de Ferrol. Burla e prepotencia que conta cun bochornoso e insólito episodio como é pechar baixo chave na alcaldía a representación sindical despois de negarse a recibilos. Coido tiña moita fame ese día o señor alcalde e non era horas de visitas. Nunca se viu nesta casa semellante actitude despótica e represiva. Hoxe houve unha mesa de negociación que convocou así daquela maneira o alcalde. E saben todos vostedes cal foi o resultado? Que o alcalde insiste na mesma actitude cos traballadores, coa súa representación sindical, de maneira que o punto que levou o señor alcalde foi rexeitado. O punto que nos solicitábamos neste pleno tratar foi rexeitado por toda a representación sindical. Estou a falar da representación sindical de CESIF, de UGT, de CIGA e tamén de comisións obreiras. Isto é o que hai nesta casa e o tiña que dicir xa que o señor alcalde non quere convocar o pleno. Sigue a burla. Señor alcalde, os días vanlle pasando tic-tac, tic-tac. Non me refiro a nada máis que dicir que o prazo que ten lugar para que se convoque este pleno, que vai ser en breve e daquela falaremos longo e tendido. Sobre os puntos que se presenta que vou tratar a vez, pois nada novo. máis de medio millón de euros, por un lado, facturas da Oficina de Rehabilitación, como ven decir o señor alcalde, e por outro lado, que sería no seguinte punto, a factura do Servizo de Limpeza Viaria e recollida de lixo. Dos exemplos de servizos sen contrato, sendo un deles un servizo esencial. A isto tamén podemos engadir sobre 320.000 euros e recoñecemento extrajudicial de créditos que foron aprobados pola Xunta de Goberno local, entre as que se incluen maioritariamente facturas de servizos sen contrato, ou sexa, seguimos igual. Sobre a Oficina de Rehabilitación, pois sinceramente dicirlle ao señor alcalde que a información que está dando, dende logo, non concorda coa miña, pero é o habitual. O problema que hai coas súas palabras é que realmente, visto, pois non teñen ningún crédito. Realmente dan unha gran lección vostedes do que ten que ser unha administración pública antepoñendo intereses particulares, que por esta razón pola que está paralizada esta licitación. E nada máis que dicir a este respecto. Con respecto ao Servizo de Limpeza Viaria e Recollida de Lixo, moi brevemente. Un contrato novo iniciado en 2015, co anterior goberno e paralizado ata data polo actual goberno. 2. A concesionaria do anterior goberno do contrato, Urbaser, segue a facer o servizo, malla que o contrato venceu en decembro de 2014, así como a prórroga forzosa. Todo igual dende hai 3 anos e medio. Por que, pregunto eu,
que resolve que 3 anos e medio despois vai a traer vostede, señor alcalde, a pleno, digo que en breve, a renuncia do contrato iniciado no ano 2015. 3 anos e medio despois ten vostede un expediente de renuncia. Quizáis o vai anunciar tamén a bombo e platillo, porque dende logo é un gran logo 3 anos e medio despois. E, por certo, un logro forzado, porque vostede non deu un só paso hasta que a oposición non lle permitiu aprobar en varias ocasións as facturas, o voto en contra duns e as abstencións doutros, porque claro está, en ningún caso ia vostede acadar os 13 votos para as políticas que fai. Só por iso que se non acaban os 4 anos e segue todo igual. Señor alcalde, pero volvo, que resolve sustancialmente a renuncia? O que aquí interesa é, por unha parte, que unha situación, chamémoslle eufemísticamente irregular, deixe de selo, e por outra, que trae unha proposta de modelo de xestión. Propoñer, porque está claro, non vai facer vostede nada e acabaremos os 4 anos como estamos, cunha xestión privatizada e unha empresa prestando ese servicio sin contrato. A última ocorrencia, non porque sexa unha ocorrencia o que vostede di, senón porque vostede só únicamente di ocorrencias, e que podería irse a unha xestión directa. Agora, a estas alturas, dende logo, eu non teño palabras para cualificar isto. Tamén ocórreselle agora que o Servizo de Mantemento de Parques e Xardíns, outro que tal baila, unha empresa sen contrato, podería pasar a xestión directa. Non só falamos xa de unha, senón de 2 remunicipalizacións. Mi madriña que despregue, mi madriña que anuncios. Entón, para que eses pregos? Eses pregos de prescripcións técnicas que vostedes mandaron redactar, que malia ser como Guadiana, están en fase de informe de contratación, ou cando menos o concelleiro responsable así o di. Por certo, dende agosto non se nos traen facturas a este pleno. Veña alcalde, quedanlle 6 meses, vostede pode a remunicipalizalo todo, eu estarei apoiando. Moitas grazas. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Eu únicamente... Bueno, a verdade é que quería intervir en relación coa cuestión das facturas do lixo, o feito de que agora se este a falar de os 2 puntos, pois vou aproveitar para solicitarlle, cando menos nos aclare cal é o motivo polo cal o expediente de renuncia que vostede se comprometeu a traer a debate, ou polo menos a comisión ao longo desta semana non o fixo, despois de achegar esa documentación, e o máis importante, que son as perspectivas que vostede ten pensado desenvolver para a xestión dos servizos básicos deste Concello, porque si creo que algunha conclusión temos chegado todos os integrantes desta corporación municipal é que a proposta que vostedes nos fagan para a xestión do lixo de cara ao próximo mandato non vai ser unha proposta definitiva e que en todo caso será unha proposta de urxencia para solventar unha situación que levamos padecendo ao longo dos últimos anos e que será o próximo goberno municipal o que teña que resolver un dos principais ou o principal contrato que ten o Concello de Ferrol da maneira en que considere oportuno, o cosa que o que tamén é certo é que despois dos anuncios reiterados que vostedes teñen feito sobre a necesidade de facer un informe para a renuncia a un contrato que lle temos insistido de maneira reiterada que non era preciso desenvolver ningún informe e que os informes en todo caso os que contaba da intervención municipal eran suficientes para poder acometer esa renuncia, pois levan a unha situación que sinceramente é totalmente inexplicable despois das súas mesmas informacións, das súas mesmas declaracións e do que ten anunciado de maneira reiterada. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Díaz.
Bueno, boas tardes, noites a todos e todas. Simplemente en relación co punto 5, reiterar e dar por reproducidas as advertencias que respecto destas facturas e deste expediente, do que hoxe fundamentalmente se ten facturas neste punto, levamos facendo dende hai meses, e simplemente que quede constancia tamén nata deste pleno desas advertencias que o Grupo Socialista leva facendo dende hai tempo. Señora Neiros. Sí, muchas gracias y muy buenas tardes a todos. Yo, con carácter también preliminar, pues también me gustaría dejar en evidencia pues la actitud que el alcalde ha tenido con los grupos municipales, con todos, salvo con el BNG, en relación con esa solicitud de pleno extraordinario que todavía seguimos esperando, que no sabemos absolutamente nada, y así también lo puse de manifiesto en la última comisión informativa, de la que el alcalde se ausentó antes de que pudiera escucharlo, y por eso también lo traigo a este pleno. Una actitud de prepotencia que también me gustaría relacionar con la que hemos visto en estos días, que saltó en el día de ayer, y que también me gustaría poner en evidencia, y me estoy refiriendo a un decreto firmado, no sé si con conciencia o sin ella, por el concejal delegado, por el señor Victoria, en la que se niega a solicitar autorización para la apertura de los establecimientos comerciales para el próximo día 7 de enero. Una actitud de prepotencia absoluta, una actitud realmente, creo que desde mi punto de vista, totalmente vergonzosa e intolerable, y sobre todo especialmente grave, primero por la falta de justificación al respecto, que espero que en algún momento el alcalde pueda justificar ante los vecinos, ante la ciudadanía de Ferrol, por el carácter autoritario con el que se adopta, puesto que ni siquiera se ha informado previamente de esta decisión a los solicitantes y a las asociaciones que así también lo ratificaban y lo solicitaban, por la ocultación con la que se hace, puesto que además, con más gravedad aún, se comunica después de que el plazo se haya finalizado, después de que ya no haya opción de rectificación, y desde luego por el perjuicio que supone para nuestra ciudad. Es evidente lo que a usted le preocupa a Ferrol, ya lo teníamos claro, pero con decisiones como estas, desde luego, no dejamos de comprobar lo poco que le preocupa a nuestra ciudad, lo poco que le preocupa en este caso el comercio de nuestra ciudad. Espero que en algún momento pueda justificarlo, porque desde luego, mientras que otros ayuntamientos reconocen los errores y se olvidan de solicitar la apertura de los establecimientos, usted, con toda la cara, simplemente se niega a solicitarlo. Y dicho lo cual, también con este carácter preliminar, porque tenía que decirlo, decir que sí, bueno, completar también otra cuestión, porque si van a justificar en la necesidad del descanso de los trabajadores, simplemente para que quede claro, no se pedía que los trabajadores fueran al comercio un día más, sino que se pedía sustituir el domingo 13 de enero por el festivo lunes 7 de enero. Y dicho esto, en relación al punto que nos ocupa, pues simplemente, igual que hizo el señor Díaz, me gustaría nuevamente traer aquí todas y cada una de las manifestaciones que desde este grupo municipal venimos manteniendo con respecto a los reconocimientos extrajudiciales y con respecto a la gravedad de tantos servicios que se encuentran sin contrato en este momento. Ben, respecto ás facturas do punto número 5, bueno, son relativas, como dixen, a control da luz e rehabilitación. Respecto ás cuestións preliminares que se anuncian, pues creo que non son obxeto do punto, así que non vou entrar a rebatir absolutamente nada. Xa se deron as explicacións oportunas no ámbito que hai que darlas. Por lo tanto, punto número 5, votos a favor. 7 a favor. Votos en contra. Ninguno en contra. Abstencións. 18 abstencións. Punto número 6, respecto á limpeza viaria, son 3 facturas de agosto, setembro e outubro de 2018 que suman cerca de €500.000 respecto aos servizos prestados pola empresa Urbaser, un servizo efectivamente prestado e contrastado. Dicir que se deu traslado dos informes tanto do enxeñeiro municipal como do xefe de servizo de contratación respecto á renuncia, e o único que está pendente para traerlo a un pleno é tanto o informe de intervención como de secretaría dos habilitados nacionais ao respecto. Nesa mesma renuncia anunciarase o modelo que quere este goberno desenvolver,
que está avalado pola intervención, que a súa vez se apoia nun informe do propio Tribunal de Contas, que o modelo máis eficiente para a nosa cidade na xestión de residuos e limpeza viaria é a xestión directa por parte do Concello. Ese é o que imos traer ao seguinte pleno. Creo que é suficiente para aprobar as facturas, tanto o informe do enxeñeiro como do xefe de servizo. Creo que en vista de que o servizo se prestou e que moitas veces pode utilizarse os traballadores como moeda de cambio, pedimos o voto favorable a esta proposta en vista de que está encaminada tanto a renuncia como a futura xestión do servizo. Señora Leira. Señor Rodríguez Mazafré. Sí, gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Y bien, como preámbulo también, yo creo que tengo que decirle que el decir que no es objeto de orden del día y que se da por contestado todas las cuestiones que aquí se han hablado desde el grupo de la oposición se han pedido, pues ciertamente, por lo menos, cuanto menos lamentable, de verdad, porque se está hablando de la mesa de negociación, de un tema importante que son los trabajadores y los funcionarios y la mesa de... O sea, sí, y asiente, pero es que es así. Y por otra parte, se está hablando del Día de San Julián y de todo lo que conlleva ese no poder abrir los comercios de la ciudad, y creemos desde Ciudadanos que es importante y que debiera de tratarse también, aunque fuera de este punto del día, que se ha dejado siempre hablar aquí a todo el mundo y de muchas cosas. En todo caso, y centrando ya la intervención en relación a las facturas estas de Urbaser, lo que nos parece curioso es lo que pasa en este punto, que es que no deberían venir lo que ha venido, que son las facturas en sí de Urbaser, y en cambio no viene lo que sí tenía que haber venido, que era la renuncia del contrato de basuras. Es otro pleno más, es otro anuncio más, acaba de hacerlo además, sigue sin tomar decisiones, aunque dice y ahora anuncia más claramente que las va a tomar, y estamos esperando, seguimos a la espera. Pero también tengo que recordarle que ya hace un año, el anterior interventor que estaba aquí sentado, ya tenía unos informes donde hablaba de la posibilidad de desistir sin necesidad de solicitar informes nuevos para renunciar. Hizo oídos sordos, pasaron los meses, no movió un dedo a la espera de esos informes, llegaron las vacaciones, hubo la excusa de las vacaciones. Ahora también les advierto que de que llegan las Navidades y que, ojo, a ver si no volvemos a tener ese problema de las vacaciones para no poder volver a plantear esto en el siguiente pleno. Y yo de verdad, simplemente, y en serio, le insto a que si realmente tiene totalmente la confirmación de que va a presentar la renuncia próximamente, lo haga ya. Porque lo que no puede ser objeto de una serie de facturas de Urbaser que vienen aquí y, sin embargo, no viene la renuncia, que llevamos más de un año esperando a por ella. Entonces, dice que la gestión directa, bueno, hablaremos entonces en las siguientes comisiones, que tampoco están facilitándosela a la oposición porque por cuestiones de agenda se ha tenido que ir y tampoco podemos preguntarle, y en todo caso hablar y decirle e instarle a que esta situación ilegal o irregular cuanto menos acabe cuanto antes. Nada más. Gracias. Muchas gracias. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Eu entendo entón que o que falta é o informe do interventor para remunicipalizar o servizo de lixo. Foi o que acabo de decir. Acabo de decir vostede que o único que resta é no expediente traer o informe do interventor municipal. Fale, sei que era... Se queres falo agora, senón despois, é igual. Eu o que dixen é que falta o informe do secretario e de interventor para o expediente de renuncia, e que, avalado pola intervención, a miña esquerda, o modelo de xestión máis efectivo para a cidade de Ferrol é a xestión directa, é dicir, a remunicipalización do servizo, que a súa vez se apoia nun informe do Tribunal de Contas. É dicir, que lle levou 3 anos e pico, chegando a 4, chegar á conclusión de que o servizo de lixo debería prestarse de maneira directa polo Concello de Ferrol. Estamos a falar diso.
Claro, é que, vamos a ver, a cuestión é que vostedes nos ven aquí a dicir que falta un informe de intervención para proceder á renuncia de un contrato que o Partido Popular deixou previsto no anterior mandato, que era un contrato que iba en contra os intereses dos veciños e veciñas desta cidade, que ademais de iso era ilegal, que non se lle podía dar para adiante, que se presentou unha moción, que se fixo un informe respecto desa proposta que afirmaba que ese contrato era ilegal, e vostedes nos ven a decir que falta un informe de intervención municipal para renunciar a ese contrato que hai máis de 3 anos sabemos que non se lle podía dar continuidade. E ademais nos ven a decir que nos achega, entendo que é unha declaración de intencións, na que vostede di que o que pretende é xestionar de maneira directa o servizo de lixo, e que ademais é o máis eficaz e a mellor solución que ten este concello. Non temos nin os importes que hai que asumir, nin cale o personal que se pretende xestionar, nin cale o servizo que se pretende asumir, nin de que maneira, nin como. Entón, o único que nos está vindo a decir aquí é que os señores e as señoras que asuman o goberno desta cidade no próximo mandato decidirán eles o que queren facer. Eso que nos ven vostede a decir aquí. E ademais nos ven a decir outra cousa. Nos ven a decir que vostede renuncia. E despois Dios proveerá. É dicir, o próximo, imagino que será no próximo pleno, que nos traerá a renuncia, quero entender, no pleno de decembro. E asume que desde xaneiro ata o mes de maio do ano que ven seguiremos sin contrato, sin perspectiva de que o contrato de lixo se poda xestionar dunha maneira legal, que non é outra cousa, que é legalizar unha situación que é ilegal. E que ademais levamos anos sabendo que a alternativa que propoñía o Partido Popular era inasumible para esta cidade. A pesar de iso, vamos a chegar ao ano 2019 na mesma situación que estábamos no ano 2015, sin saber cal é a alternativa que ten este concello para xestionar o contrato máis caro que ten no concello que xestiona a administración local, cos traballadores e coas traballadoras pendendo dun fío e sin saber cal é a súa perspectiva de futuro, e en base a que o Tribunal de Contas afirma que a xestión dos servizos esenciais é máis eficaz se se fai de maneira directa. Claro, ese informe creo que temos todos e todas. E non se refire exclusivamente ao lixo, se refire tamén á auga, á depuración, ao saneamento. Eso lle parece que eso non é suficientemente esencial como para que vostede recurra ao informe do Tribunal de Contas. Eso non lle parece esencial. O que lle parece é que vostede pode chegar aquí un día como hoxe e facer ese tipo de afirmacións, quedarse tan tranquilo e pensar que o resto de veciños e de veciñas desta cidade o vamos a asumir con normalidade e sin que ninguén lle poda reprochar que despois de 4 anos o seu único mérito respecto da xestión do lixo en esta cidade foi renunciar a un contrato absolutamente espurio que deixou previsto o Partido Popular. Ese é o seu gran mérito. Despois de buscar a vía para que ese contrato pudera sair adiante, presentando un informe respecto de unha moción que debeu ser un caso único en todo este mandato, foi un caso único. E en todos os plenos municipais tamén debeu selo un informe exclusivo respecto de unha moción, o único informe que vostede fixo respecto de unha moción que se ten presentado este pleno, unha moción que curiosamente, de repente, cando aparece o informe de intervención que ven a decir que a proposta do Partido Popular era irrealizable, desapareceu e xa non se volveu a presentar, e por non se sabe que motivos non volvemos a saber nada de esa proposta. Se falou de lei de contratos e de non sei que historias máis. Bueno, saberán vostedes o que fan. Imagino que terán algún tipo de criterio para tomar estas decisións, pero creo que tamén está ben que cando menos
poñamos sobre río da mesa cal é a situación real desta cidade respecto a cuestións que son fundamentais como servicio. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Díaz. Ben, do mesmo xeito que decía anteriormente, reproducir neste punto o que o Partido Socialista leva dicindo cando menos dende enero do ano pasado. En enero do ano pasado xa se dixo tamén, emitiuse un informe de intervención respecto deste contrato. Xa dende ese mes advertimos dende o Grupo Socialista que estas facturas estarían vindo a recoñecemento extrajudicial durante o que quedaba de mandato e que se incorporarían novas facturas, como así aconteceu. Bueno, quedan 5 meses, eu creo que xa ningún dúbida que estas facturas de Urbaser acabarán o mandato vindo a recoñecemento extrajudicial. E anunciábamos tamén que pois non nese pleno, pero sí durante os diferentes plenos do mes do ano deste ano, que a estrategia de dilación e gañar tempo respecto desa renuncia para que en principio nunca se aclarou por que se precisaba un informe adicional o emitido polo interventor, un informe solicitado a unha empresa que tardou meses en contratarse, meses en redactarse, meses en informarse, que, bueno, agora se nos di que virá no pleno do mes de decembro, veremos, pero en todo caso cun ano de dilación respecto dese informe de intervención, que todo formaba parte dunha estrategia de dilación e de enredo para poder chegar nas vésperas das eleccións municipais anunciando a xestión directa ou a intención de xestionar directamente este servicio. Bueno, parece que tampouco nos equivocábamos moito nesa estrategia a vista dos anuncios e das comunicacións que se fan nestes días. Nos seguimos lamentando que este servicio se preste nunhas condicións lamentables e que teña empeorado durante todos estes meses sin que estea enriba da mesa ningún tipo de folla de ruta para que o servicio se preste en condicións de calidade, que sigamos agardando por esa renuncia que parece que é incuestionable, que ademais conta con votos favorables de sobra, con informes de sobra e que, pois lamentablemente non se tiña traído con anterioridade, e nos atopamos, como con tantas outras cousas, con que máis alá dos anuncios que se podan facer en pre-campaña e campaña electoral, quedará como asignatura pendente para a corporación que veña resolver e decidir sobre a prestación deste servicio, que xa digo, ao marxe da cuestión legal que xa está advertida tamén, de que hai unha empresa sen contrato que ademais de prestar un servicio en condicións precarias coas consecuencias que eso ten para a propia calidade do servicio, para as condicións dos traballadores, está facendo esa prestación vinculada a unha tasa, unha empresa que non ten contrato ningún. Xa se advertiu en innumerables ocasións dende diferentes ámbitos da irregularidade que eso supón, pero máis alá da cuestión administrativa, o que é preocupante é que esta cidade pase anos cun servicio caduco e que non se faga ningún tipo de avance para mellorar ese servicio e que quede, pois, como xa digo, tantas outras cousas, dilatado para a próxima corporación. Nos, xa digo que reproducimos, pedimos que se reproduzca na acta deste pleno, simbólicamente, o que o Partido Socialista leva dicindo durante todos os plenos do ano 2018, cando menos, creo que xa vaticino tamén que se pode incorporar o dito no pleno de hoxe nos plenos que restan ata maio de 2019. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Aneros. Sí, muchas gracias. Yo, de verdad que, señor alcalde, es que no me parece nada serio todos estos anuncios, porque si estuviéramos allá por hace 2 años o 2 años y medio, pues podría entenderlo, pero es que estamos a 3 años y medio, estamos a 6 meses de que finalice este mandato. Estamos en un momento en el que hoy viene a este pleno a decirnos que está encaminada la renuncia, que está encaminada la renuncia. Es que, ¿sabe cuándo empezó a decir que estaba encaminada la renuncia? Es que lleva desde principios de este año diciendo que está encaminada la renuncia, pero hoy le tenemos que creer. Lleva casi un año anunciando esta renuncia. Sigue en la política de los anuncios, sigue con esta política de decir que sí, que próximamente. Es que usted también anunció que este lunes pasado iba a haber una comisión en la que iba a traer esa renuncia y no hubo comisión.
pero está encaminada la renuncia. Mire, ¿usted cree realmente que tiene credibilidad? ¿Usted cree que los que estamos escuchándole creemos algo en lo que usted nos está diciendo porque no se cansa de demostrar que su palabra no vale nada? Porque no hace más que incumplir lo que usted dice. Y hoy nos viene a decir que va a remunicipalizar el servicio, que va a hacer una gestión directa del servicio. Mire, yo creo que no me equivoco si recuerdo una entrevista en algún medio de comunicación suya en la que decía que descartaba la remunicipalización porque eso es un proceso muy largo que llevaba mucho tiempo. Curiosamente lo descartaba a lo mejor hace 1 año o 2 años y ahora lo plantea a 6 meses de que finalice este mandato. O sea, ¿usted cree que esto tiene sentido? Llevaba tiempo de aquella y renunció a remunicipalizar y a 6 meses ahora decide remunicipalizar. Pero ¿qué estamos? ¿Locos todos? Es que esto no tiene razón de ser, señor alcalde. Yo no sé, aquí vale decir todo, pero creo que hay que tener un poco de seriedad. Usted renunció a remunicipalizar hace mucho tiempo. Usted después dijo que iba a mancomunar el servicio con varios ayuntamientos de la ría, con Narón, con Neda, en fin, con Fene. Evidentemente ninguno debió de tener interés. Después dijo que lo iba a gestionar en común con Narón. Después, Narón está haciendo lo suyo, evidentemente, ni está esperando por nosotros, porque como para esperar por nosotros. Y ahora, después de decir que estaban redactando un pliego, porque en comisión se nos llegó a decir que ya se estaba trabajando en la elaboración de un pliego para sacarlo a licitación y para contratar a una empresa, ahora, a 6 meses de que finalice el mandato, nos dice que va a remunicipalizar, como si usted creyera que en 6 meses se remunicipaliza el mayor servicio que presta este concello. O sea, yo, de verdad, que a veces hay que ser valiente y atrevido para decir ciertas cosas, pero también hay que ser temerario, porque desde luego esto tiene el recorrido que tiene. Si usted va a seguir haciendo estos anuncios que sabe que no llegan ni a la vuelta de la esquina, pues bueno, sígalos haciendo, pero en fin. Estamos en la misma situación que hace 1 mes, que hace 6 meses, que hace 1 año, que hace 2 años, en la misma situación que hace 3 años y medio, con un proceso de contratación, efectivamente, que dejó iniciado el Partido Popular, que usted dijo que iba a anular y no ha hecho absolutamente nada. Ese es el resumen de 3 años y medio. Y en todo este camino, todos esos anuncios. Y claro, es que, en fin, en todo esto nos encontramos con una situación totalmente irregular, advertida por todos los técnicos, por el secretario, por el interventor, advertida por los técnicos municipales que no puede continuar y continúa por su responsabilidad única y exclusiva. Estamos con una incertidumbre para todos los trabajadores de la empresa, una incertidumbre que usted no arregla y es su responsabilidad, señor alcalde. Estamos con una maquinaria obsoleta. Estamos permitiendo que los trabajadores de esta empresa salgan a la calle con una maquinaria que no funciona, que ha terminado su vida útil hace tiempo. Y los estamos obligando, usted, porque no hace nada, a esta situación intolerable, a trabajar en unas condiciones intolerables, porque no hace absolutamente nada. Y esta es la situación, 3 años y medio de la nada. Y en fin, y yo le voy a recordar simplemente que en el pleno del mes de junio, creo que fue, nosotros, después de negarnos a seguir siendo cómplices de esta situación, después de votar en contra del pago de estas facturas, porque era inadmisible y es inadmisible esta situación, le ofrecimos la posibilidad de abstenernos y permitir el pago de las facturas. Y le pusimos una condición. Le dijimos que no volviera a traer más facturas hasta en tanto no se nos entregaran las auditorías a la empresa y en tanto no se aclarara si lo que se está cobrando por parte de la empresa es la cantidad correcta. Porque creo que los vecinos tienen derecho a saber si se les pasa al cobro cantidades de más. Creo que es razonable que la empresa tenga una auditoría y creo que es razonable que se aclare si las facturas son correctas. Pues bien, le dijimos no traiga más facturas hasta que traiga estos informes. Y usted votó a favor. Y vuelve a traer las facturas sin traer lo comprometido. Ahí ve la palabra que tiene. Vota a favor de traerlo, pero no lo trae. Y en fin, y ahora nos pide que sigamos siendo cómplices de todo esto. Pues mire, señor alcalde, es muy sencillo. Haga a lo que se comprometió. Cumpla con lo que usted votó. Traer esos informes, esas auditorías, traer ese informe que aclara que lo que se está cobrando es lo justo y renuncie de una vez. Pero renuncie con una alternativa, y una alternativa seria. No decir hoy una cosa y mañana decir la contraria, porque al final la conclusión es que no se va a hacer absolutamente nada, ya se dijo. Vamos a terminar igual que empezamos, un mandato en blanco para este tema, pero con los perjuicios que se está ocasionando a los vecinos
que ven un servicio perjudicado, porque no tienen la calidad del servicio por el que están pagando, a los trabajadores que están en unas condiciones intolerables y a las arcas municipales. Todo esto es su responsabilidad, señor alcalde. Así que, si usted toma decisiones, se podrá desbloquear esta situación. Si no lo hace, pues tendrá más de lo mismo, que es lo que está pasando. Muchas gracias. Bueno, en primeiro lugar, creo que hai que respetar un pouco as persoas que traballan nesta casa. As facturas que se presentan na limpeza diaria son conformadas por un enxeñeiro e son fiscalizadas polos servizos municipais. Por lo tanto, son consideradas conformes ao servizo que se presta, legais, e non necesitan máis comprobación que as que fan os técnicos, que os políticos non estamos para comprobar facturas, senón que teñen que facelo os técnicos municipais. Os traballadores non estarán tan descontentos cando en 2017 asinaron un convenio laboral que vence no ano 2019 e que teñen paz social totalmente ¿qué? Vence en 2019, inician a negociación este ano. No, 19, a principios do 19. Sí, seguro. O que pasa é que constituíron a plataforma de negociación agora para cando remate. Bueno, pois o 31 de decembro de 2018 ás 12 da noite, pois vale, non sei exactamente, pero bueno, cando vence, o que quere decir é que asinaron un convenio durante este mandato, asinaron un convenio, os traballadores tan mal non estarán cando son capaces de asinar un convenio. Bueno, vale, pois non, vostede non. A maiores hai un informe, es que non se fixo nada, é un contrato moi complexo con, como se dixo, creo que acertadamente, moi lesivo para os intereses da cidade de Ferrol, o anterior contrato que estaba en vigor, que, por certo, non vamos a escandalizarnos nin rasgarnos as vestiduras, porque aquí, entre o ano, penso que, non sei, 2009 e 2017, tranquilamente, non houve ningún contrato para a prestación do mantemento eléctrico, nin do suministro eléctrico. O sea, tampouco vamos agora a ser os máis papistas que o Papa. Bueno, pero non había, foi a recoñecemento extrajudicial. É un contrato, menudo contrato, menudo procedimento de contratación que se iniciou, por certo, que creo que non renunciar a ese contrato sería case ilegal. Por outra banda, que non se fixo nada. Bueno, como digo, é un contrato moi complexo, con moitas partes implicadas, que requiere un estudo máis alá do informe, como se dixo aquí, do interventor. Requería outro informe a maiores, deuse traslado do informe do enxeñeiro municipal e deuse traslado do informe do xefe de contratación, ambos avalando a renuncia, únicamente pendente do informe dos habilitados. A xestión directa, como digo, non é un fuego artificial, non é un anuncio fastuoso, está avalado por diferentes informes. Estou seguro que nese proceso, os que así o levan no programa, apoiarán esta proposta sempre que se garanta a eficiencia do servicio e os dereitos dos traballadores e traballadoras, que creo que é o principal para a mellor xestión da recollida de lixos. Bueno, en todo caso, nos mantemos a proposta porque o servizo prestouse, porque consideramos, se tanto se fala de protexer os traballadores, que redunda no beneficio deles, do traballo que fan no día a día, que se paguen as facturas conformadas polo enxeñeiro, fiscalizadas, totalmente en orde, que as auditorías están pedidas, como que tamén quedou posto de manifesto en sucesivas comisións de Facenda. Creo que non existe motivo para que as facturas legais, presentadas, conformadas, fiscalizadas, non sexan aprobadas por este pleno. Votos a favor? 7 a favor. Votos en contra? 11 en contra. Abstencións? Resto abstención. Moi ben. Punto número 7. Ten pedida a palabra o señor Cebral. Aprobar as contas da empresa municipal de Aguas de Ferrol dos anos 2016
e 2017. É correcto? É correcto. A empresa municipal de Augas de Ferrol, Emafesa, ten un presidente do Consello de Administración que se chama Xorxe Xoán Suárez, o alcaide de Ferrol. Aprobar as contas dunha empresa como Emafesa do ano 2016 e 2017 en termos democráticos e de transparencia, tería que presupor que a día de hoxe 30 e tantas mil persoas titulares do denominado recibo da agua xa terían debatido, pormenorizado e terían coñecemento suficiente do que foron os anos 2016 e 2017 en termos financeiros da empresa municipal de Augas de Ferrol, Emafesa. Non parece que esa sexa a situación, mas ben todo o contrario. Quer dizer, nesta altura, a día de hoxe, eu quase temerariamente posso afirmar que ninguén, mesmo o presidente do Consello de Administración, ten coñecemento de pormenor de quais son as contas da empresa municipal de Augas de Ferrol do ano 2016 e do ano 2017. Isto do que eu estou a falar non é unha cuestión de un funcionario, un enxeñeiro, un técnico municipal, que o é. É, sobretudo, unha cuestión de 33.000, non sei quantos, persoas titulares do denominado recibo da agua. O denominado recibo da agua que o cobra a empresa municipal de Augas de Ferrol inclúe, para alén da agua, outras empresas como Urbaser ou Socamex, nen sei ben. Inclúe Augas de Galicia e Sogama. Entón, cualquier persoa das que están aquí ou que non están aquí, que ten que pagar o denominado recibo da agua, ten coñecimento de que son 45 euros, 75 euros, 145 euros e ou o que cada persoa sexa capaz de ler no seu recibo da agua. Estou a falar disto porque penso que é a primeira vez que nun plenario da Cámara Municipal de Ferrol, do Consello de Ferrol, se está falando de que o presidente do Consello de Administración da empresa municipal de Augas de Ferrol podría ser cualificado do home do fraque ou o toreador do moroso, toureiro. Entón, cando entramos a analizar en concreto o que é Urbaser, Augas de Galicia e Sogama, nos podemos encontrar con que na Galiza estamos pagando todas e cada unha das persoas que moramos nesta nacionalidade histórica, que é unha nación, sabe todo o mundo, que ten direito a autodeterminación, tamén o sabe todo o mundo. Mesmo ese señor que está detrás do cuadro, cuxo papá asinou no ano 77 e o ministro Oreja o Pacto Internacional, o Protocolo Internacional dos Direitos Civis e Políticos, onde se recoñece iso que eu digo agora. Entón, esas empresas, esa Sogama, que incinera, que verbo, non? Incinerar, porque non dizer que queima todo tipo de lixo sen clasificar sexa cualquera natureza do lixo que é, e que produce, polúe venenos tan posantes como as dioxinas. Que podemos dizer de Augas de Galicia? Bueno, pois un señor, un abogado de novas generaciones, que lle deron 55.000 euros ao ano, un millonario, máis que un total, que importa, non? E se falamos de, nunca me sei o nome, Urbaser, confundo con Prosegur, debe ser polo da as veces que recibín os vos tratos, non? Que podemos dizer de Urbaser? Pois, francamente, eu hoxe entrei na página web de Emafesa e relativamente aos dados que se fornecían nesa página web, francamente, eu continuo non como Franco, moito peor, non? Sabes, máis escuro e máis sinistro e máis morto aínda. Porque en termos democráticos, en termos de
33.000 persoas que teñen que pagar cada mes da súa vida un recibo de agua onde aparecen 4 conceitos, con impostos, gravados con impostos, que hai que falar diso tamén. Se a luz e o gas teñen o 21% de imposto, de luxo, estes outros 4 teñen o 10%, que non é xustamente o que teria que ter produtos de primeira necesidade, teria que ser moito menos. Eu sempre digo que na Galiza cobrar agua é crime de lesa humanidade, porque se eu poño un depósito na parte superior da miña casa, teño agua todo o ano, porque aquí chove moito, a pesar da guerra climática da NASA contra nós. Non é tú riste, non? Sí, podes te rir, estás no teu direito, que pasa que eu teño máis direito que tú a dicerte que o teu riso pois non é moi adecuado, porque o número de vítimas e de danos producidos pola guerra climática da NASA, o reitero e eu afirmo, é inmenso e non para nunca, e ninguén repara en que hai un satélite enviado pola NASA na salsa do Sol, o que chaman a coroa solar, e outro que xa pousou en Marte. E cualquier persoa que saiba algo do que non funciona o sistema planetario, alguén se ríe por aí, porque é lunático, é non sei o que, sabes? E non queren entender que o imperialismo norteamericano, a través dos 19.000 millóns de dólares que a NASA, un minuto, ben, que a NASA utiliza diñeiro, é guerra contra a humanidade, incluso contra o seu propio povo, como se está vendo con furacáns e non sei que acontece nos Estados Unidos de América. Ben, ese minuto que me resta, tiña pensado dizer que a ordenanza municipal de normalización lingüística do Concello de Ferrol, cando clicas, erro 404. Eu aquí hoxe, se quixera criticarlle a señora Masafret, por exemplo, que leva cerca de 4 anos en Ferrol e nunca utilizou máis palabra galega que barbecho. Sí? A mellor, non vos riades que é pior. Dixo barbecho un día, e eu dixen barbeito. Está? Para demostrar en termos prácticos que non hai direito que a Cámara Municipal de Ferrol teña iso censurado, cando é unha norma de primeiro rango. E por último, e para acabar, se me permites, ¿sí? Non sei se a concellal Saínza Ruiz sabe onde está o fogar infantil da Deputación. Non sei se sabe quanto é que o Concello de Ferrol lle paga a esa entidade para atender non sei quantos meninos, se son 60, 190. Non sei se sabe que unha cociñeira que leva 14 anos traballando ali foi despedida xa nun traballo. Agora xa non se despide os traballadores. Agora, como non aproban o examen depois de 14 anos de cociñeira, entón van vía, van fora. Non se pode. Non sei se sabe iso. Penso que non o sabe. Eu aquí denunciei como un can de presa de un pequeno dai que depende dos servizos sociais, foi bastante ben apañado e non o matou por acaso. E acabo xa, sí? Para non incomodar máis. Sí, eu sei que é o tempo, que se pasa que a flexibilidade en termos de tempo pois depende do que gostes do que eu digo ou do que desgostes do que eu digo. Se desgostas, entón se me pon vermello o tirolilo que teño aí, sabes? Se non o vexo vermello, pois razoablemente acabaría. E irracionalmente acabo. Moitas grazas. Bueno, traemos as contas tanto do ano 16 como do ano 17, foron levadas xa á Comisión de Facenda, onde foi explicado o solicitado polos grupos respecto ás mesmas. Únicamente dicir que Emafesa, a empresa pública que pasou por unha situación de causa de disolución, o último informe o respecto do mes de outubro, o balance actual xa non está nesa situación de risco de desaparición, que como sabemos é unha empresa pública dende que se pretenden explotar os servizos, estando pendente aínda a resolución judicial respecto á taxa que consideramos que foi indebidamente cobrada. Pois as contas únicamente refliten un estado contable que, como dicimos, é moito máis favorable a día de hoxe que no pasado máis recente, a expensas da pendencia judicial, como digo, que está no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia.
Señora Leira. Ben, bueno, eu antes de comezar a que hiciera a miña intervención, bueno, era preguntarlle por se acaso se vai anunciar que vai quebrar Emafesa vostede ou vai facela 100% pública, non vai haber anuncios. Non? Pois sigo. Pois o primeiro que quero dicir é que as contas que se presentan a este pleno para a súa aprobación, desde o meu punto de vista, pois evidentemente están ben executadas. Ningunha evidencia derivada do simple feito de que unhas contas de Emafesa se presenten por parte da alcaldía ao pleno, nin sempre, evidentemente, foi así. Pero unha cousa isto e outra cousa é que haxa que avalar en números contables as decisións políticas que están detrás deles. Avalar estas contas é moito máis que unha aprobación contable. É avalar a xestión da parte pública en Emafesa dende o inicio do mandato municipal. Aquí, como en tantas outras cousas, para as persoas responsables, o programa de FEC, as responsables digo as que están no goberno, o programa de FEC é o de menos, pero para min non é o de menos, é máis ben o de máis. Non vou entrar nos detalles porque este é un tema xa moi debatido, quizáis mal debatido, pero discutido ata a saciedade en canto á xestión desenvolvida por este goberno municipal. O que non estivo, e polo tanto non está suficientemente aclarado, era a posibilidade real de adoptar unha estrategia política diferente cara a empresa mixta polo lado da parte pública. Asumir e honrala como lexítima. A débeda que a empresa exixía era o único camino, señor alcalde. Aceptar a chantaxes, se as houbo, e como se suxeriu públicamente en varias ocasións, era a única posibilidade. Eu, como Varoufakis, digo non. Non ao rescate de empresas privadas con diñeiro da cidadanía. E digo que se non se quixo transitar o camiño da información e transparencia a respecto dos consellos de administración, o camiño das audiencias públicas con información suficiente para a cidadanía, o camiño da procura do consenso a 13, e ademais é porque sempre se quixo estar onde agora se está. Vostede, señor alcalde, está onde sempre quixo estar. Saneada a empresa, acordo, xunta mediante, en canto ao futuro da xestión de saneamento, pacto co Partido Popular de Costas, o programa electoral polo que está agora mesmo de alcalde. Nada do que estou a dicir quere sinalar un posible camiño de rosas. Onde apunta o que estou a dicir é a honestidade persoal e política, moi lonxe dos fastos adornos de heroísmo baleiro. Honestidade que inclúe a explicación dos límites, se o souber, que poden impedir unha solución desexada. Inclúe, iso sí, polo tanto, exclúe o engano. A leallatez vou predicir que hai votos suficientes para aprobar as contas. As contas inclúen o que a parte privada quería. A empresa está saneada. Pois nada, anden o seu camiño da man e boa sorte. Evidentemente, eu non os vou acompañar. Gracias. Señora Guimás Afret. Gracias. Bien, quiero recordar que ya en este mes de julio pasado en el Pleno se aprobaban las cuentas de 2014 y 2015, pero no las de 2016, que ahora vienen corregidas porque había unas ciertas deficiencias ya que se han subsanado. Ya en aquel momento, lo que dijimos desde el principio es que una cuestión y una cosa distinta era el estado de las cuentas, de las cuales no dudábamos en ningún momento del aspecto contable y de los informes favorables existentes en la auditoría y la intervención. Y otra cosa muy diferente era lo que las cuentas en sí, aparte de los números, podían reflejar, que era una gestión. Y en esa gestión tenemos que decir, como ya dijimos también en julio, que esa gestión fue nefasta. Está siendo horrible. La tónica habitual que ha tenido este gobierno y que sigue haciendo en todo, no solamente con la tasa y con Emafesa, sino que también con Urbaser y con las basuras y con todo, es no hacer nada. No hacer nada y además no llegar ni a alcanzar acuerdos. Y después, como la tozuda realidad es así, tozuda, solo avanzan cuando les llega el agua al cuello. Y así, por ejemplo, cuando les llegó con el tema de la tasa y cuando les recibieron el requerimiento de Emafesa con la posibilidad de una disolución de la empresa mixta, ahí es cuando recularon. Y ahí es cuando ya se firman padrones
con la tasa a cobrar del 2015 en adelante, posteriormente a la fecha posterior a las elecciones, ahí es cuando se cambia la cuestión y ahora, efectivamente, las cuentas de la empresa pueden ser buenas. No lo discutimos y es que además nos alegramos. Ahora bien, faltan esas auditorías, faltan esas reclamaciones, faltan ese control, falta todo lo que usted prometió y que no ha hecho. Y esto es un déjà vu que dura y dura y dura y que está esperando a las elecciones, a estas elecciones municipales que parece que estamos todos deseándolas, pero también la ciudadanía. ¿Por qué? Porque se están anunciando cosas como anunciar la remunicipalización de repente del contrato de basuras cuando sabe que no lo va a hacer, o como ahora dejar las cuentas y seguir, y repito, sin hablar de reclamaciones ni de control y decir que está esperando a esa sentencia. Sí, todos esperamos a la sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Galicia, pero en todo caso podía haber obviado o pospuesto el cobro de la tasa del 2015 en adelante de ese padrón municipal a esperas del gobierno siguiente que llegara, pues tomara una decisión, y no lo ha hecho así. Entonces, en relación a las cuentas en sí, no dudamos en absoluto de que son el fiel reflejo de la imagen de esta empresa, de Mafesa, una empresa mixta, por la que usted creemos que no ha luchado lo suficiente. Entonces, desde el punto de vista contable, por supuesto, no vamos a oponernos ni a obstruir en ningún momento la aprobación de estas cuentas, que son, repito, formales, pero no reprobamos por todos lados su gestión y, por tanto, vamos a abstenernos. Gracias. Muchas gracias. Señor Rivas. Gracias, señor alcalde. Qué bonito esto de refuxiarnos no aspecto máis técnico, neste caso no que dan vostedes en chamar o aspecto contable das contas, dicindo que así desta maneira, pois a parte política non temos nada que ir a mirar ali. É un aspecto técnico, eso xa saberán os que entenden de números e destas cousas, que nós nada temos que ir a buscar nos números que nos presenta a Mafesa. E eu, unha das primeiras cousas que quixera decir é que isto é mentira. Estas contas están mal. Están mal e non o decimos nós, o di a mesma empresa que fai auditoría respecto destas contas. E o primeiro que é evidente é que como vai a estar en risco de disolución unha empresa que está a cobrar 2,5 millóns de euros ao ano por unha depuración coa que non ten contrato e que non paga nada por iso. Como vai a estar en risco de disolución? Porque este era o obxectivo final que había detrás de todo isto. Co de hoxe, co que vostedes pretenden facer hoxe coas contas, máis a taxa de depuración, o que vostedes pretenden é pechar o círculo. Primeiro fixeronse cargo da depuradora nun pacto coa Xunta. Despois lle entregaron esa depuradora a Mafesa. Pactaron co PP levantar a taxa de depuración que impuxo Rei Varela no ano 2014. Aprobaron os padróns desde 2015. De 2015 até hoxe. É dicir, que os veciños e veciñas desta cidade van a ter que pagar por un servizo que non existía desde o ano 2015. E agora pretenden aprobar as contas do ano 2016, do ano 2017 e aprobar a taxa de depuración cos mesmos conceptos e nos mesmos termos en que o fixo o Partido Popular no anterior mandato. E aquí non pasa nada. Aquí non vai a pasar nada. Ninguén nos entrega unha depuradora que non podía entrar a funcionar, non houve unha crise aos trialometanos que xestionou esta empresa, non nos cobraron por un servizo que non existía desde o ano 2014. Aquí non pasa nada, porque o obxectivo que existe detrás de todo isto, o dixo vostede na súa intervención, é sanear a empresa, facer que a parte privada da empresa poida ter unha rendibilidade económica e en base e a costa da parte pública desa empresa. E a parte pública desa empresa quen é? A parte pública desa empresa somos todos e todas nós. Somos os veciños e veciñas desta cidade que vamos ter que constear as decisións que vostedes teñen tomado e as decisións que tomou o Partido Popular no anterior mandato. E que ao longo do seu mandato, en colaboración co Grupo Municipal do Partido Popular, fixeron que a situación este en tal nivel de despropósito. E para iso continúan vostedes e os seus aliados, non sei se naturais ou antinaturais, pero parece que se propagan como se fora unha plaga, continúan vostedes con esa letanía de que este é un documento exclusivamente contable. Pero sabe que di a auditoría que lle fixeron a esas contas a empresa que a desenvolveu? O primeiro que di é que lle advirten é que
non se sabe que vai a pasar cos 800.000 euros cobrados no ano 2015. E que, por tanto, que a empresa non contabilice esa posibilidade nas súas contas é bastante irregular. O segundo que di é que hai investimentos na zona rural, en concreto, que non se teñen feito, pero que están dentro desas contas, en concreto, 360.000 euros. É dicir, 1 millón e pico de euros que incorporan as contas e que para vostedes isto, bueno, debe ser unha minudencia nunhas contas que parece que como son un documento contable, pois non se lle poden mirar os números. Que é o segundo que di a auditoría? Mais ben que lle solicita. Que lles pide a vostedes? A auditoría que fai a Audigal? Lles pide que fagan unha carta de manifestación de que a información que vostedes ya chegaron á empresa auditora Audigal é unha información veraz. Bueno, que a empresa auditora lle solicite que xuren e perxuren que a información que vostedes lles transmiten é verdadeira, creo que algo ten que decir. E que vostedes ante iso non fagan ningún tipo de comentario, explica tamén en que situación estamos. Pero hasta aquí, estas son o que vostedes chaman documento contable. Pero ademais do documento contable, estas contas inclúen máis de 1,5 millón de euros polos padróns e polos ingresos, pola taxa de depuración que vostedes decidiron publicar. E que, por tanto, pretenden cobrarlle con carácter retroactivo aos veciños e veciñas desta cidade. Algo que é absolutamente ilegal. E que vostedes están avalando non só aprobando as contas, sino decidindo que queren publicar os padróns de eses anos. Outra das cousas que di a auditoría é que non se poden verificar os importes que está a cobrar a empresa Emafesa respecto da taxa do lixo, esa da que estuvemos a falar antes, nin do canon da auga. E iso parece que tampouco debe ser outra das cuestións que incorporan os documentos contables, que dá igual que non se saiba canto está a recaudar Emafesa pola taxa do lixo e en base a que conceptos ou polo canon da auga, que as contas hai que aprobalas. E outra das cousas que aparecen nesas contas é que é evidente, e así o recolle na súa páxina 17 destas contas, que o protocolo de execución concertada que estaba caducado no ano 2016 que aprobou o Partido Popular está obviamente vixente e que vostedes pretenden aprobar coa aprobación das contas. E o fundamental, e unha das cuestións que resulta absolutamente sorprendente, incomprensible e que non ten máis explicación que o feito de que vostedes están totalmente entregados ao servizo da parte privada da empresa, é que Emafesa, que xestiona a depuración, o abastecemento e o saneamento en este concello, ten un contrato que lle obriga a pagar un canon concesional e non paga un euro desde finais do ano 2015. E así ven recollido en estas contas. É dicir, nós lle entregamos a xestión da depuradora, lle entregamos a xestión do abastecemento, lle entregamos a xestión do saneamento, lle decimos que lle cobre o lixo ás persoas e os veciños e veciñas desta cidade, lle decimos que lle cobre todas estas taxas, pero non lle exiximos que nos pague o canon que ten a obrigación de pagarnos por ter a xestión de estes servizos. Este feito explica todo. E explica o que ten acontecido ao longo de todos estes anos. Emafesa non ten contrato de depuración, pero nos cobra. E Emafesa, que ten contrato de abastecemento, non nos paga. E levamos así anos. Levamos así co seu goberno e levamos así co goberno do Partido Popular, soportando esta situación, pendentes de que se faga unha auditoría fiscal, unha auditoría multidisciplinar para saber por que se nos está a cobrar todos estes importes, en base a que e cal é a realidade sobre o que se está a facer e o feito de por que se nos cobra. E no fondo, o que acontece é que os veciños e veciñas desta cidade van ter que pagar todo. Van ter que pagar a reparación dunha depuradora que a Xunta de Galiza nos entregou e que o Partido Popular recepcionou sin saber se esa depuradora podía funcionar. Están a pagar a depuración do Concello de Narón grazas a que vostedes e o Partido Popular decidiron facerse cargo desa depuradora.
imos ter que pagar as obras declaradas de interese xeral como vostedes pretenden facer a través dunha taxa dunha maneira absolutamente esperpéntica, non só polo feito de que é inadmisible que o fagan de maneira como criterio político, sino que ademais o inclúan dentro da taxa de depuración unhas obras declaradas de interese xeral e que teria que asumir o Estado. E imos ter que asumir todos os sobrecustes derivados dun estudo económico que elabora a mesma empresa Emafesa, que vostedes non cuestionan e que se limitan a revisar e, en todo caso, a revisar. E creo que queda claro de que lado están vostedes. E creo que hai tempo que escolleron o lado equivocado. E é obvio que isto de documento contable non ten nada, por moito que vostedes estén aquí a coro a decir que isto únicamente son unhas contas que non fan máis que certificar a xestión de unha empresa. A xestión é desastrosa e as contas tamén o son, por iso imos votar en contra delas. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Díaz. Ben, boas noites de novo. Xa se dixo anteriormente que o pasado mes de xullo foi debatida xa esta cuestión con motivo da aprobación das contas do ano 2015-2016. Eran entonces un documento contable, ademais do que xa se dixo, e agora un documento contable, tamén era un documento contable cando no mes de xullo de 2015 se traían aquí as contas de 2014 e todo o goberno entón votaba en contra desas contas, que tamén eran un documento contable. Polo tanto, o Partido Socialista votou en contra nese momento e votou en contra en xullo e vai votar en contra hoxe, porque os motivos polos cales votamos en contra todas esas ocasións seguen vixentes e ningún deles desapareceu. Xa se comentaron e como non xa digo que non pretendo reproducir novamente debates que xa tivemos e que xa tivemos con amplo espazo de tempo, tentarei ser moi breve. Bueno, aquí parece que toda a irregularidade que se descubriu, que se denunciou cando gobernado o Partido Popular, que se descubriu, da que se quedou mostra palpable cando houbo un cambio de goberno e que tiña que ver coa posta en marcha desa depuradora, parece que eso quedou no esquecemento. Xa parece que ninguén fala, ninguén se acorda desa depuradora fantasma na que chegamos e non había ninguén, había polo por todos lados, saía auga negra a caño libre. Mentras tanto, ninguén sabía nada, pero se pasaban uns recibos á cidadanía, xa contestados, ninguén sabía nada. De todo eso, bueno, corramos un tupido velo. En cambio, pois nunha xestión que eu creo que simplemente non vou adxetivar, simplemente vou describir, se publican uns padróns con carácter retroactivo, pero para que os veciños paguen retroactivamente, pero que o fagan de xeito diferido, cando, como tantas outras cousas, este goberno de apauso a outro goberno, para que eses cobros de todo este tempo, que son os que xustifican que este saneamento da empresa se produzan, pois para que o cobre o que lle toque. E polo tanto, nada se sabe desas responsabilidades de todo tipo vinculadas con esa irregular posta en marcha da depuradora, pero en cambio pois eses padróns están publicados, esa intención de que os veciños paguen cando xa lle teña que cobrar outro, pois tamén está publicada. Claro que as contas sanean a empresa, porque estamos falando dunha tasa que está xa recoñecido por todo o mundo e por estudios que está sobredimensionada respecto dos custos reais, dunha tasa na que ademais a ser iso existen uns investimentos que non se fixeron. Polo tanto, pois claro que esas contas que reflicten pois determinados custos sobredimensionados pois permiten sanear a empresa. Xa digo que non vou reproducir debates que xa tivemos con motivo da tasa de saneamento en innumerables ocasións, con motivo das contas de Mafesa e con motivo de 1000 puntos que se trouxeron a este orde do día. O Partido Socialista
votou en xullo de 2015 en contra das contas de 2014 porque non ia permitir que se blanquease unha xestión coa que estaba en contra, que tiña que ver coa posta en marcha dunha depuradora dun xeito irregular, dun xeito opaco, mentindo á cidadanía, dando a entender o que non era, cobrando polo que non se facía, etc, etc, etc. Bueno, estamos 3 anos e medio despois e o Partido Socialista vai seguir votando en contra dunhas contas que seguen a tentar blanquear unha xestión relacionada cunha posta en marcha que espero que algún día esta cidade sexa quen de clarificar. Moitas gracias. Moitas grazas. Señora Neros. Sí, muchas gracias. Bueno, pues efectivamente estamos hablando de las cuentas anuales, unas de ellas, las del ejercicio 2016, pues bueno, vuelven a venir al Pleno. Vuelven a venir exactamente igual, con lo cual, pues como ya también se dijo ahora, pues todos reproduciremos exactamente lo mismo que en aquel Pleno del mes de julio para valorar lo mismo que ya valoramos en el mes de julio. Unas cuentas de las que ya tuvimos ocasión de manifestarnos y desde luego posicionarnos. Yo voy a recordar brevemente, y también ya se dijo alguna cuestión aquí. Vamos a hacer una mención única y exclusivamente del informe de auditoría. Es que el informe de la auditoría dice lo que dice. Y respecto de las cuentas del 2016, entre otras cosas, habla de que los presupuestos del 16 y el del 17 están sin aprobar. Lo hemos preguntado en comisión y aún a día de hoy no sabemos cuántos presupuestos están aprobados en estos últimos años de Mafesa. Se dice en el propio informe que la empresa está haciendo frente a gastos sin la correspondiente cobertura presupuestaria, desconociendo las consecuencias que pueden derivarse de este hecho. Se dice que la empresa auditora solicitó la confirmación de saldos y de información sobre pasivos y otras contingencias y que no recibió respuesta alguna, por lo que no pueden concluir respecto a la existencia o no de hechos que debieran tener reflejo en las cuentas anuales. Se dice también que la empresa cambió el criterio de ejercicios anteriores en cuanto al registro contable de las operaciones por la gestión del cobro de la tasa de recogida de basuras y que no se ha podido verificar la razonabilidad de los importes incluidos. Y se dicen cosas como que aparecen contabilizados casi 1,6 millones de euros en el activo corriente que deberían estar incluidos en una corrección por deterioro, es decir, tal y como dice el auditor, que en el activo corriente y en los fondos propios aparecen aumentados en una cantidad que no es menor, en 1,6 millones de euros. Es decir, que el resultado del ejercicio 2016 está inflado en esa misma cantidad. Y se dice también que tendrían que haberse incluido unas provisiones de más de 700.000 euros que tampoco aparecen y que por tanto también los fondos propios también están aumentados indebidamente en esa cantidad, igual que otros 340.000 euros que también tendrían que haberse provisionado y no se hizo. Es decir, si sumamos todas estas cantidades, pues existe una alteración que no está conforme con la realidad de ni más ni menos que de 2,6 millones de euros. Es decir, según el auditor, en el ejercicio 16 se deberían, en vez de reflejarse unas pérdidas de 2,3 millones, tendrían que reflejarse unas pérdidas de 4,9. Y estas son las cuentas que nos traen, con un informe de auditoría que dice que están mal hechas. Pues bien, esto es lo que hay. De las cuentas del 17, además de reiterar todas estas, o todas o muchas de las salvedades del ejercicio 16, también se habla de otros 500.000 euros, casi 500.000, que también tendrían que estar en provisiones y que tampoco se incluyen y que, por tanto, también incrementan indebidamente los fondos propios. Y el auditor llama la atención por la existencia de un riesgo derivado de las pérdidas que han llevado a reducir el patrimonio neto a una cantidad inferior a la mitad del capital social. Y afirma que estos hechos son indicativos de la existencia de una incertidumbre material que puede generar dudas significativas sobre la capacidad de la sociedad, ojo, para continuar como empresa en funcionamiento, un tema que en contabilidad no es menor. Y estas son las cuentas que nos traen hoy a este pleno. Entenderá que se trata de unas salvedades de gran relevancia, de unas salvedades que ponen de manifiesto, que ponen en evidencia que, desde luego, son cuentas que no son el reflejo fiel ni del patrimonio, ni de la situación financiera, ni de los resultados de la empresa. Por tanto, no podemos aceptar unas cuentas que recogen estas salvedades, hasta el punto de que no dejan en evidencia la situación real de la empresa. ¿Y esto por qué nos pasa? Pues esto es la consecuencia de la nefasta gestión que ha llevado a cabo este gobierno municipal, que solo se ha movido desde que han llegado
con el único objetivo de intentar cumplir promesas electorales que no se podían llevar a efecto. Y ahora vienen estos problemas. Un punto de partida que viene de una promesa, señor alcalde, que era la de que no iban a cobrar la tasa. Porque ustedes comprometieron y se comprometieron a derogar la tasa. Y, pues bien, al final, ¿qué hicieron? No la pudieron derogar y lo que hicieron fue suspenderla. Y eso fue un auténtico despropósito. Y el tiempo, lo único que ha demostrado es que todo fue una gran mentira, señor alcalde, y un gran error que solo trajo problemas para la ciudad. Usted prometió derogar la tasa y no la derogó. Al contrario, la cobró y la sigue cobrando. Usted suspendió una tasa, la dejó de cobrar temporalmente para que al final el juzgado le dijera, como ya le dijimos, que era una barbaridad, que no podía hacerlo, que la tasa era legal y que no existía ningún motivo que justificara el no cobrarla. Las consecuencias, pues el no cobrar la tasa ha llevado a la empresa del agua a una situación límite, a incurrir en causa de disolución, a que los trabajadores de la empresa tuvieran que venir hasta este pleno porque temían por sus puestos de trabajo. Y a todo ello hay que añadir el perjuicio económico que ha generado para los vecinos de nuestra ciudad, que ven cómo sus recibos se han incrementado en los últimos tiempos, hasta el punto de que aproximadamente se han incrementado en un 50% en estos últimos tiempos. ¿Por qué? Porque les está cobrando ahora lo que no les cobró y lo que te rondaré, Morena. Y lo que les queda, porque usted ha dejado firmados ya, como ya se le dijo aquí, creo que casi por todos los portavoces, esos decretos, unos decretos para que después de las elecciones, eso es importante, para que después de las elecciones se pasen al cobro, para que después se siga asfixiando a los vecinos con los atrasos que usted no cobró en el momento que tenía que haberlo hecho. Más de 2 años de atrasos que aún se van a tener que cobrar, que aún van a tener que pagar los vecinos a partir del 2019. Usted fue el que dijo que no había que pagarlo. Usted es el que dice que es un pago indebido, que no tienen por qué pagarlo, pero en cambio firma un decreto que dice que hay que cobrarlos. Más de 5 millones de euros, señor alcalde, que a día de hoy no sabemos ni siquiera cómo van a ser pagados por los vecinos de Ferrol. 5 millones de euros que esperan a la vuelta de la esquina para después de las elecciones y que usted validó, que usted firmó de forma oculta, sin dar explicaciones ni siquiera en una comisión y de una forma cobarde para arreglar el desaguisado que usted mismo generó a la empresa y que a quien perjudica es a toda la ciudadanía de Ferrol. Decía la señora Rodríguez, claro, podría haber esperado a que fuera la próxima corporación la que lo firmara, claro. Solo había un problema, que si hubiera esperado, la empresa habría hecho plaf y si hubiéramos estado en una situación límite. ¿Y qué habría pasado con el agua en nuestra ciudad? ¿Qué habría pasado con el abastecimiento, con el saneamiento, con la recogida de basuras? ¿Qué habría pasado? Pues por eso no pudo esperar. Pero lo grave no es que lo haya firmado, es que lo haya firmado con esa ocultación para pasarlo al cobro después, para ver si así los vecinos no se enteran y que parezca que es otro gobierno el que lo pasa al cobro. Esta es una realidad. Lo que no se cobró, lo que usted dijo que no había que pagar, ahora lo firma y dice que lo paguen los vecinos a partir del 19. Esa es la realidad de su gestión. Y claro, aquí está muy bien que venga el señor de Rivas a decir, a criticar al alcalde, a su gestión y demás. Mire, yo le recuerdo que usted también le dio el visto bueno a esa gestión, a ese saneamiento de Mafesa, porque usted también aprobó los presupuestos en los que se incluye también esa tasa que usted tanto critica. Entonces vamos también a aclararnos todos, porque todos somos responsables de nuestros actos, usted también, señor Rivas. Y bueno, pues para terminar, también recordar algo importante, y son las responsabilidades de todos y cada uno de los consejeros de la empresa. Las responsabilidades por tomar decisiones perjudiciales que llevaron a la empresa a incurrir en causa de disolución, las responsabilidades de los consejeros por las obligaciones que tienen de actuar en los casos en los que la empresa incurre en causa de disolución. Obligaciones muy concretas y que la ley establece, muy claras. Y la ley las exige cuando una sociedad está en esa situación. Porque lo que sí tenemos claro a día de hoy es que la empresa estuvo incursa en causa de disolución.
porque así se reconoce en las actas del Consejo de Administración, en donde se dice claramente, ahora que firmamos las liquidaciones, ahora que ya está firmado esos decretos para cobrarle a los vecinos todos esos atrasos, ahora la empresa sale de esa causa de disolución. ¿Por qué sale? Porque antes estaba en causa de disolución. ¿Y por qué estaba? Porque hubo un alcalde que dejó de cobrar esa tasa cuando decía que no tenía que pagarse. Y ahora firma diciendo que sí, tiene que pagarse. Esa es la gran mentira y esa es la gran farsa. Y eso, al señor alcalde, lo que tendría que usted es salir a decir, a explicar lo que hizo mal y lo que tiene que hacer para rectificar todo lo que hizo mal en su momento. Esa es la realidad. Y, en fin, evidentemente vamos a votar en contra de estas cuentas por todos los argumentos que acabo de explicar. Moi ben. Para empezar, dicirle, señor Anilos, que a vostede mentir saelle gratis, levao facendo durante todo este mandato, hoxe, pois, xa rizando o rizo, pois, chega ao seu máximo esplendor na mentira gratuita que xa forma parte da súa precampaña dos menos 180 días que ha anunciado a bombo e platillo o seu presidente de partido. En primeiro lugar, aquí ninguén dixo que non había que pagar unha taxa por un servizo que se prestaba. Nós, cando chegamos á depuradora, fixemos unha inspección, comprobamos, e así se manifestou polo enxeñeiro, que había moitas persoas aquí presentes nesa inspección, e o enxeñeiro que traballaba para o Socamés dixo que toda a cantidade de agua que chegaba á depuradora pasaba por bypass directamente a mar aberto, era unha realidade. E iso foi, pois, 4 meses despois de que moitos dos que están aí sentados fosen con mascarillas a esa instalación a ver que ben funcionaba o saneamento. Era maravilloso, tan maravilloso que eso, era un caño aberto ao mar. Froito desa mentira do saneamento, houve un procedimento judicial onde o xulgado nunha sentenza determina que deben aprobarse os padróns. Aquí non hai ningunha dilación, senón de ningún pago diferido, nin ningunha irresponsabilidade. O que hai é o cumprimento dunha sentenza judicial que está recorrida e que veremos o resultado dese recurso, que dende logo se recurrimos porque creemos que temos a razón ao respecto, porque estivemos ali e porque vimos que non se daba o feito impoñible necesario para cobrar esa taxa que se suspendeu por este mesmo pleno. Hai un feito certo tamén, que dende o 3 de abril do pasado ano a depuración é real, está certificado polos técnicos municipais, así como que no seu momento non había unha depuración, que tamén está certificado polos técnicos municipais. Respecto á auditoría, que se fai referencia á auditoría, podemos facer lecturas sesgadas, interesadas, que ao final é o mesmo que mentir, que é o que está vostede acostumada, que toma por costume, pero hai informes posteriores a que a auditoría é unha foto fixa do 3 de xuño, non existe agora mesmo causa de disolución, nin existe motivo para non aprobar esas contas. Alá cada quen coa súa responsabilidade, alá cada quen coas ideas que teña, cos manifestacións que quera facer aquí. O informe de auditoría ten salvedades, pero non é desfavorable, non se trata de lavarlle a cara a ningunha empresa, nin sequera o único que se trata é de protexer o interés público dunha empresa pública. Para protexer ese interés público necesitamos que esa empresa sexa solvente, non se está dando solvencia a Urbaser, como aquí se di, senón a parte pública da empresa e actuando con responsabilidade. Tanto así que, como no mesmo caso que da recollida de lixo, os traballadores logo de moito tempo están en condicións de negociar un convenio colectivo que protexa os seus intereses laborais. E tamén dicir que nos, que estas sean as contas, pero se mencionou en múltiples ocasións as taxas, logo de traer repetidas ocasións taxas moito máis beneficiosas para a ciudadanía que a que está actualmente en vigor, foron recitadas en repetidas ocasións por este pleno. Por tanto, en vista de que todos os grupos van votar en contra, excusamos de tratar de convenceros do contrario. Entendemos que se parte de premisas falsas para chegar a conclusións interesadas,
pero respetamos totalmente a decisión e simplemente apelamos a responsabilidade para esta aprobación. Señora Leira. Bueno, pois eu vou seguir co meu, evidentemente, despois de escoitar isto. Resumindo o que dixen anteriormente, que vou volver a dicir despois prácticamente igual, despois da intervención do señor alcalde, é dicirlles que vostedes deixan a parte pública na empresa de Mafesa máis feble de que podería estar con outra xestión e con outra estrategia política e, sobre todo, vostedes deixan a unha parte privada máis forte do que a encontraron. Encontrarona a defensiva e coa cidadanía mobilizada, paciente pero mobilizada. Deixana en senda segura para os seus intereses, saneada a conta da cidadanía contribuinte, consolidada en canto empresa privada xestora do ciclo enteiro da auga, en posición de vantaxe para seguir acumulando beneficios, directos e indirectos, poder empresarial e capital a conta de xestionar un servizo público esencial, en posición de poder sistemáticamente incumprir todas as recomendacións do Consello de Contas que vinculan tamén especialmente o Concello de Ferrol. Esa é a súa herdanza. Herdeira queda, polo tanto, a cidadanía de Ferrol dunha, en realidade, anovada e ampliada concesión da xestión do servicio e un convenio con Aguas de Galicia para entregar a depuradora a Emafesa como corolario de todo o anterior. Pecharon o círculo logo da tormenta perfecta. A aprobación destas contas non é outra cosa que levantar ata de todo isto, por máis que vostede insista, señor alcalde, con todas as mentiras que nos acostuma a dicir. Señora Lima Safret. Sí, para tamén recordarle, despois de todas estas intervenciones y de su intervención, es que la primera suspensión de la tasa en el año 2016, si no me equivoco, en septiembre, en octubre, no sé, algún pleno de esos, fue, hablaba, y eso sí que se puede recordar perfectamente en el informe de intervención, de la necesidad de hacer una suspensión, pero evitarla, dilatarla en el tiempo. Y sin embargo, y a pesar de que además de Ciudadanos apoyamos esa suspensión de esa tasa provisionalmente, tardó más de un año y medio después en volver a replantear qué pasaba con esa tasa. Entre tanto, usted se ha olvidado de la reclamación sobre esa infraestructura que estaba deficiente, que no podía efectivamente depurar, sobre esas auditorías que ha prometido en comisión tras comisión durante meses y ahora durante años y tampoco ha cumplido, en el control de esa empresa, que sí se le pedía que realizara un control que no es capaz ni siquiera de, nada más que por escrito, de dar los datos, y ni siquiera todos los datos que muchas veces se les exigen para poder realizar las auditorías. Vamos, que en definitiva lo que sí ha quedado claro es que su gestión, señor alcalde, ha sido no mala, sino peor. Y por no olvidarnos de ese padrón y de esa firma de esos decretos que, como ya se ha manifestado y vuelvo a manifestar, se espera a ese cobro para después de las elecciones. Entonces, nada más, señor alcalde. Creo que hay que reprobar esta gestión, nada más. Muchas gracias, señor Rivas. Gracias, señor alcalde. E é certo que penso que é bo que nos aclaremos todos e todas, como decía a señora Aneiro, respecto de moitas cousas. E eu vou empezar pola tontería esta de que se nos aprobamos os orzamentos, aprobamos a taxa, e referirme a que entón, se nos con ese feito estamos aprobando a taxa, o Partido Popular, co feito de votar en contra, como xa o teño dito outras veces, está votando en contra da pasarela en Santa Mariña, da posta polideportiva en Mandiá, da reforma do mercado de Caranza e todo tipo de investimentos. É tal o absurdo deste argumento que penso que non merece a pena nin volver a repetilo, se non fora pola insistencia da señora Neiros e do Partido Popular de repetir este tipo de absurdeces nos plenos municipais de maneira constante e permanente, porque sí que é certo que o Partido Popular é unha organización que non ten ningún tipo de escrúpulo para facer este tipo de afirmacións e para facer outro tipo de aseveracións
nos plenos municipais en calquer outro foro. Dixenllo ao principio do mandato. Estaba vostede asinando un pacto co diaño. E cando pactas co diaño, é obvio que estás a vender a tua alma. Porque agora que neste pleno municipal veña o Partido Popular a afirmar que un dos problemas que teñen as contas de Mafesa é que hai 1,6 millóns de euros que están contabilizados como ingresos e que esa é unha das cuestións que pon de relevancia a auditoría que fai a Audigal, cando eses 1,6 millóns de euros son os importes que o Partido Popular impuxo a través da taxa no ano 2014 e que van desde o ano 2015 ao ano 2017, hai que ter moito valor, Ou que veña a decir que hai 800.000 euros imputados e que teñen que ver co diñeiro que cobrou no ano 2015 por un servizo que non existía, hai que ter moito valor para vir aquí a facer ese tipo de afirmacións. E hai que ter moito valor para facelo neste pleno municipal e que vostedes permanezan absolutamente calados ante este tipo de argumentos. Porque se o que está a acontecer hoxe e o que lle están a cobrar os veciños e veciñas desta cidade son uns custes exorbitados, é porque eso o impuxo o Partido Popular. Pero cal é a taxa que lle estamos cobrando aos veciños e veciñas da depuración en este concello, se non é a taxa que impuxo o Partido Popular no ano 2014 grazas a que vostede decidiu traer este pleno e foi a colaboración que mantivo co Partido Popular que decidiron levantar esa suspensión? De que estamos falando? Se o que nos están a cobrando eses costes exorbitados dos que fala a señora Neiro son os que nos impuxo o señor Rei Varela no anterior mandato. Se os padróns que se nos pretenden cobrar a partir das eleccións, como ben di, e que supoñen máis de 5 millóns de euros, sumados son os importes que impuxo a taxa do Partido Popular durante o anterior mandato contabilizado desde o ano 2015 até o día de hoxe. De que estamos a falar? De que estamos a falar cando foi o señor Rei Varela o que se fixo cargo dunha depuradora que non funcionaba e que mirou para outro lado, cando esa depuradora hai que agora pagarlle a súa reparación e vamos ter que pagar os veciños e veciñas desta cidade? De que estamos a falar cando foi o señor Varela o que nos impuxo unha taxa por un servizo que non existía? De que falamos cando nos impuxo un convenio con Aquaes e que nos obriga a pagar por obras declaradas de interés xeral o 25% desas infraestructuras? De que estamos a falar? E o triste é que despois de que teña acontecido todo isto, que vostedes veñan aquí a lavarlle a cara, aprobándolle as contas do ano 2014, aprobándolle as contas do ano 2015, lavando toda a súa xestión, e que cos argumentos que lles están dando sexen incapaces de decirlle nada máis aló de que minten, é moi triste, é moi triste. E é increíble, é absolutamente increíble que vostedes estén a limpar toda a xestión que deixou o señor Rei Varela en esta cidade. Porque despois de todo o que teñen feito e despois de todo o que fixo ao longo de todo o seu mandato, se eu fora o Partido Popular e tivera que escoller a alguén para que dera continuidade a todo o que fixen eu e que encima correra un tupido velo por todo aquelo, non podería escoller a mellor interlocutor que a vostedes. Porque isto están o facendo de maravilla. Están o facendo á perfección. Pero tamén lle lembro unha cousa. Isto pode quedar así ou pode que non quede. Non o sei, eu non teño dotes proféticas. Pero sí sei que se no próximo goberno e no próximo mandato existe a mínima posibilidade de poder sacar todo isto á luz e toda a xestión que se ten feito ao longo de todos estes anos, ímolo facer. A pesar do que teñen feito vostedes nos seus 4 anos de goberno e a pesar do que ten feito o Partido Popular nos 4 anos anteriores. Moitas grazas. Sei que isto é irregular, pero de que non se debería interrumpir un debate en medio dun punto. Pero existe, como sabedes, unha declaración institucional do Día Internacional das Persoas en Fogar que teñen que marchar porque teñen pautados os horarios teñen pautados os horarios persoais. Gustaríame, se non hai nada en contra,
desar que interveñan, ler esa declaración e logo continuar co debate no punto onde deixamos. Se ninguén ten nada que obxectar, pois van a intervir pola Mesa de Coordinación de Persoas sen Fogar de Ferrol respecto a este punto da Declaración Institucional do Día Internacional das Persoas sen Fogar 2018. Bueno, pero eso, sí, eu tamén. Un caso excepcional, están en representación de persoas en fogar. Eu creo que vostedes teñen fogar todos. Declaración Institucional do Día Internacional das Persoas en Fogar 2018. No Día Internacional das Persoas en Fogar, o Concello de Ferrol quere facer visibles as situacións de vulneración de dereitos, de sofrimento, de vivir na rúa, de inseguridade, de agresións, de non poder acceder a unha vivenda, do senfogarismo, para sensibilizar a cidadanía sobre estas situacións e frear a porofobia. Polo que é necesario o compromiso das diferentes administracións, entidades sociais e a cidadanía en xeral, a través do traballo en rede con grupos de coordinación técnica como ven facendo o Concello de Ferrol no último ano. Por iso, o Concello de Ferrol comprométese ao seguinte: 1. Promover un modelo de sociedade diferente, cun obxectivo que é o ben común e non on dos poucos, que non se basee no consumismo, senón no compartir, que escoita a todo o mundo, que protexe e promove, que se basea na xustiza e non só no que é legal. 2. Promover que se garanta o dereito á vivenda de todas as persoas por parte das diferentes administracións competentes. Promover a vivenda social. 3. Implementar políticas sociais públicas centradas nas persoas e os seus dereitos, promovendo prestacións de servicios sociais polo persoal público do Concello, disminuindo a externalización de servizos. 4. Rexeitar o uso mercantilista da vivenda, que exclúe e vulnera o dereito de moitas persoas a acceder a un fogar. 5. Garantir o acceso a servicios básicos para as persoas que viven na rúa. 6. Adaptar os recursos ao ritmo de cada persoa e non ao revés, e o que nos tean máis tempo do estrictamente necesario nun recurso. 7. Favorecer rendas básicas estatais de cidadanía para que todo o mundo poida ter garantidos uns ingresos mínimos con criterios que integren ao máximo de persoas. 8. Incidir na sensibilización e a visibilización da realidade do senfogarismo, xa que cada vez é maior a vulnerabilidade e a desigualdade que sufrimos como sociedade e estamos en maior risco de chegar a perder o noso hogar. 9. Convidar a toda a cidadanía para que coiden as expresións e os preconceitos sobre as persoas en fogar, especialmente aos medios de comunicación, para que utilicen ferramentas como as guías de estilo para non deshumanizar, senón para humanizar e concienciar de que todas somos persoas iguais. E 10. Promover a que o ano que ven non haxa ninguén dormindo na rúa en ninguna das nosas aldeas, vilas e cidades. Ferrol, 29 de novembre de 2018. Se me permite, señor alcalde, con su autorización, quisiera entregarle, en nombre de Cáritas Diocesana Mondoñedo Ferrol, un documento donde se habla de la estrategia integral para las personas en situación de sin hogar, tanto usted como el resto de los componentes de la corporación municipal. Muchas gracias. Votamos a declaración. Votos a favor.
Votos en contra. Votos en contra. É unha declaración institucional. Eu creo que... Bueno, creo que non procede intervención, pero, bueno. Bueno, pues abrimos unha quenda de intervencións breves antes de votar. Non agardaba que unha declaración dera lugar a un debate con un tema como este, pero bueno. Bueno, unha declaración que non fixo o Concello, é unha declaración que nos propoñe. Bueno, señora Leira, señor Rubio Masafred. Sí, simplemente para manifestar que efectivamente en la comisión se nos habló de que existía un entendimiento entre la mesa de trabajo de todas las entidades de esta ciudad. No ha sido tampoco así. Se ha modificado incluso en la propia comisión algunos puntos por los grupos políticos y, por tanto, y por respeto, además, a una declaración institucional que no es tal y con la que, de todas maneras, para evitar mayor incomodidad, porque además es una causa la de las personas sin hogar, y un artículo 47 de la Constitución española que es importantísimo y da ese derecho, y como administración pública tenemos una serie de obligaciones, todo hay que decir, Ciudadanos va a abstenerse. Muchas gracias. Señor Estallo. Sí, antes de nada manifestar o noso respeto, o respeto do Grupo Municipal Socialista a labor de Cáritas e da maioría das entidades que traballan no feito do senfogarismo, e así como entender que as súas reivindicacións son lexítimas dende o punto de vista das organizacións que defenden, pero que non coinciden no 100% co que debe ser a visión institucional e, dende logo, o que debe ser a política que para o Grupo Municipal Socialista se debe seguir nesta cuestión. De feito, lamentamos profundamente que non se aceptaran emendas tan básicas como a adopción a creación dun centro de inclusión público social, que é unha aspiración que foi acordada, aprobada no seu día entre os gobernos socialista de Ferrol e o goberno bipartito da Xunta de Galicia, presidida por Emilio Pérez Touriño, sendo vicepresidente Anxo Quintana, e que foi acordada polos acordos de goberno de FEC e Partido Socialista, a petición do Partido Socialista, é certo, nos acordos de goberno. Precisamente se decíamos no primeiro ano que é necesario garantir infraestructuras, estructuras e servizos que garantan dende a xestión pública, dende o control público, as condicións de máxima dignidade das persoas con independencia, e que deben ser as administracións públicas e as institucións que adoten o protagonismo dos servizos públicos que tantas veces, lamentablemente, teñen que complementar pola súa inacción outras entidades. Lamentamos profundamente que non se acepte isto, como que non se acepten outras demandas tan necesarias. Simplemente o feito con que este pleno se teña que interrumpir porque persoas, cidadáns e cidadás desta cidade de Ferrol que acuden aquí teñan as limitacións de horario que lle son impostas por un réximen dunhas entidades que lóxicamente teñen que poñer o seu funcionamento, pero que sen dúbida están condicionando a vida das persoas. Non son os horarios de calqueira cidadán que estamos sentados nesta bancada. Simplemente eso debería chamarnos a atención a hipocresía que se está a producir nesta sala. En vez de loitar porque todas as persoas teñamos exactamente os mesmos dereitos, as mesmas condicións de vida, exactamente loitar porque se promova que Recimil deixe de ser un lugar de mercadeo de vivendas onde se mira para outro lado, onde se dan vivendas a dedo e logo se desafiunza a dedo, a pesar das advertencias de sensibilidades de cuestións tan fundamentais como o dereito a unha vivenda, nos conformamos con
facemos nosa, nin siquiera facemos propostas, xa como Concello, como políticas públicas, algo tan importante como o Día das Persoas sin Teito, asumimos o que a labor que fan, insisto, as que lle manifesto o máximo respeto e o saben, as entidades, ou moitas das entidades, non todas, e nos quedamos tan tranquilos porque xa cumplimos o deber. Xa cumplimos o noso deber como cidadáns de lembrar que o 25 é o Día das Persoas sen Teito. Mañán seguimos con centros de inclusión privados, mañán seguimos con vivendas pois casque se mercadé, mañán seguimos con Recimil, que depende deste Concello, sin tomar medidas que se poderían ter aprobado hoxe nunha declaración institucional. Como se debería de aprobar a Comisión de Regularización de Vivenda que trouxe o Grupo Municipal Socialista e que foi aprobada por unanimidade en 2 ocasións neste pleno e que precisamente permite afrontar con rigor e non con hipocresía a situación das persoas que están en unha situación de precariedade e vulnerabilidade, pero con feitos e con rigor, pero nos contentamos con decir, con sentar titulares e nos quedamos sentados sin máis, sin facer ningunha política. O poderíamos traer o que tamén se ten aprobado a partir dunha moción socialista do Plan Solidario, Plan Ferrol Solidario, a segunda edición, con un plan específico para as persoas en Teito. Tamén se aprobou 2 veces neste pleno a petición do Grupo Municipal Socialista e tamén sigue sin dar un só paso o Goberno Municipal para que se constitúa. Como poden describirse en todas as actas que poño a disposición de calqueira cidadán para que se vexa. De feito, o primeiro plan Siteito deste Concello, ubicado dentro do primeiro plan Ferrol Solidario, recoñecido polo Valedor do Pobo, participaron todas as entidades sin teito e elas mismas recoñecían, existe unha declaración, non me permitirán mentir, posto que están de testigos moitas das persoas que participaron naquel primeiro plan, se reconocía o protagonismo que debería e a exigencia normal e responsabilidade da propia administración pública para cumplir os servicios e os dereitos que as persoas teñen constitucionalmente, estatutariamente nas políticas sociais e nos dereitos sociais, e non relegar simplemente a labor que teñen que se deriva por la falta de medios suficientes nas administracións públicas. Que non se admita como enmenda o fortalecemento dos servicios sociais públicos, o fortalecemento do persoal e dos medios sociais públicos, a recuperación das infraestructuras sociais públicas, sin máis, fortalecemento do persoal. Sabemos que están asfixiados e asfixiadas, sabemos como se derivan moitas veces situacións e que andan as persoas dun lado para outro en situacións enormes de emerxencia. Preferimos chegar e nin siquera aceptar un debate nunha comisión para que saia unha declaración o máis consensuada posible, para que as medidas que de verdad leemos ademais vayan acompañadas de orzamento, vayan acompañadas de actuacións políticas serias, responsables e rigurosas e que vayan acompañadas de feitos. E non que hoxe teñamos que interrumpir o debate das contas de Mafesa nun acto de extrema irresponsabilidade. Teñamos ademais que decir que persoas que decimos que estamos defendendo resulta que teñen unos horarios diferentes dos que estamos aquí, que temos un teito a quen irnos, porque se teñen que ir a un refuxio que está regulado por horarios diferentes do que podería ser un... Señor Cebral, por favor. Dos que se poderían señalar con un centro de inclusión público, insisto, acordado, ademais, entre os diferentes partidos que estamos, de esquerdas que estamos aquí. Sentimos, pero non imos acompañar este acto de hipocresía. Sentimos moitísimo que non se fixera o esforzo de unir as sensibilidades e as políticas públicas a fin de erradicar de verdade, se queremos, as condicións nas que teñen que vivir moitas persoas. Estamos fartos de titulares dun día neste Concello para esquecernos día tras día, e que nas comisións
conseguintes non exista ningunha sola medida, ningún só explicación, ningunha só todavía contestación, por exemplo, as peticións deste grupo, de outros, pero deste grupo, sobre os desafiuzamentos que se teñen producido, son varios os que entran por rexistro no Concello de Ferrol. Sentímolo, respeto pola vosa labor, pero dende logo que queremos é acompañar non só con titulares do que todos e todas quedaríamos moi ben neste pleno, sino tamén con feitos. Gracias. Señora Martínez Beceiro. Muchas gracias, señor alcalde. Y primero me tiene que permitir que saludemos a los técnicos de la entidad de Cáritas, a los representantes de la Junta Directiva y, por supuesto, a las personas que los acompañan, que también los acompañaron en el acto que hicieron delante de este concello para pedir el apoyo de toda la corporación en ese acto reivindicativo de las personas sin techo. Nosotros nos queremos centrar en lo que ha ocurrido y lo lamentable que es para nosotros tener que abstenernos en esta situación y no poder apoyar una declaración institucional, no por lo que suscribe o por lo que dice el documento, que se leyó hoy aquí, que podemos apoyarlo, evidentemente, como no podría ser de otra manera, sino por las maneras y las formas de la persona que es la responsable del área de bienestar social en este ayuntamiento, dado que, como se dijo aquí, fue a comisión y no fue aprobada. Entonces, una declaración institucional que no fue aprobada por los grupos y que se reservaron mayoritariamente los grupos de la oposición, entendíamos que por respeto a esa reserva tendría que ser, como mínimo, votada antes de la lectura. Pero sí me gustaría un poco, centrarnos en lo que ha ocurrido. Evidentemente, la entidad Cáritas, lo que tenemos entendido y además hablado con representantes de la entidad y también visto por el registro municipal, lo que solicitaron para reivindicar la sensibilización a este día 25 de noviembre, evidentemente lo que pedían era leer su manifiesto que, insisto, respetamos y además suscribimos con totalidad todo lo que dice, nuestro apoyo a ese manifiesto, que fue lo que se llevó a una comisión en donde hicimos mención a que no era la declaración institucional del ayuntamiento, sino el manifiesto total de una entidad y a la que nosotros nos sumamos, y que por respeto a ese documento, de ese manifiesto de esa entidad, queríamos que fuera completo, y así le hicimos llegar que también se tuviese en cuenta el último punto de ese manifiesto, el punto 10º, teniendo en cuenta que la propuesta de este gobierno no lo contemplaba. Nos sorprende cuando se nos dice que parte de un consenso de todas las entidades que pertenecen a esa mesa de trabajo, de las entidades que pertenecen al trabajo de las personas sin techo, y que por eso era una propuesta que venía a la comisión. Nos ponemos en contacto con entidades que pertenecen a esa mesa de trabajo y lo que nos notifican es que ese consenso no existe porque no se trabaja en esas mesas de trabajo, sino que es una iniciativa de Cáritas, y sigo insistiendo, y no quiero ser pesada, suscribimos y apoyamos ese manifiesto de principio a fin. Evidentemente, cuando en la segunda comisión, con un carácter extraordinario para poder traerlo con tiempo y forma a este pleno, se nos vuelve a traer el manifiesto, pero modificado por las propuestas que se pudieron realizar y que nosotros no realizamos por respeto a ese primer documento, se nos insiste en que parte de un consenso de todas las entidades que pertenecen a esa mesa. Nosotros tenemos dudas muy razonables y es que además se confirman cuando, a este gobierno y al resto de los grupos, alguna de las entidades que pertenecen a esa mesa de trabajo dice que no puede suscribir lo que se le dice y notifica que está consensuado en una comisión extraordinaria, por lo cual falta la verdad, porque no está consensuado dado que nos reservamos para el pleno de hoy, por lo cual no hubo consenso. Y que, que no puede suscribir algo porque tiene carácter político, por lo cual ya no todas las entidades de esa mesa están de acuerdo, y además notifica que no pudo ser partícipe porque no participó en la elaboración de este documento, porque no se participó en las mesas de trabajo. Por lo cual, nosotros tenemos que lamentar que por primera vez este partido político no pueda votar a favor de una declaración institucional, que por costumbre las declaraciones institucionales se trabajan en las comisiones y se consensúan, se intentan consensuar en declaraciones de intenciones, por supuesto, en muchas ocasiones utópicas, pero que queremos luchar por esas utopías, y que tenemos que lamentar que las formas de las medias verdades o de las mentiras, de intento de manipulación, de que a las entidades se les dice que está consensuado en la comisión cuando no es cierto, y en la comisión se nos dice que está consensuado en la mesa de trabajo, lo cual no es cierto,
nos tiene que llevar a no poder apoyar una declaración institucional que trae este Gobierno, pero sí a apoyar firmemente lo que trae la entidad Cáritas. No es lo mismo, no es lo mismo, no es lo mismo. Su manifiesto dice una cosa y entiendo que además la manipulación de la que ahora, bueno, únicamente que Cáritas, su manifiesto que leyó el otro día, que si lo modifican, un manifiesto que entiendo que además fue consensuado por un número muy importante de diferentes Cáritas a nivel estatal, está modificado y entonces sí podríamos, evidentemente, si el manifiesto de Cáritas es esto, lo podríamos suscribir y podríamos aprobarlo. Pero, y si también se me confirma, no, lo que acaban de leer es una declaración institucional, no el manifiesto de Cáritas. Y si también se nos confirma que este correo de una de las entidades que entiendo que también tiene la persona que pertenece al Gobierno diciendo que no se consensuó y no se trabajó y que no puede suscribir, por lo cual no se puede apoyar, por lo cual no hay consenso, insisto, es también una mentira o no. Simplemente aclarar que bueno, pues hubo una manipulación y no podemos, lamentablemente, apoyar la declaración institucional, pero sí apoyar, y como yo creo que tienen entendido siempre, en todas las labores, en todos los programas y en todos sus manifiestos a la entidad Cáritas. Nada más y muchísimas gracias. Gracias. Sí, solamente unha puntualización. Esta declaración se levou a dúas comisións de benestar social. A primeira era un texto, como digo, a iniciativa xurdía dunha das entidades, de todas as entidades da mesa de coordinación, a iniciativa dunha delas, que neste caso hoxe está aquí presente, e o resto das entidades apoiaban, como ben consta no escrito, que apoian, pero non o poden suscribir porque consideraban que non tiñan participado desa declaración institucional, porque, como xa lle expliquei na primeira comisión, a intervención consta en acta e vostede aprobou esa acta, señora Martínez de Ceiro. O resto das entidades participaban na organización da xornada, pero esta declaración foi a proposta dun manifesto dunha das entidades, como se yo expliquei. Se vostede entende mal e a partir de aí actúa cunha hipótesis errónea, pois é o seu problema, pero consta nas actas. No resto de cuestións, como digo, non vou entrar a valorar outras, bueno, alardes, eleccións da xente que levan política dende que eu teño 8 anos neste Concello dando eleccións, pero poucos actos. Simplemente, pois, é unha declaración institucional. Eu non agardaba que isto crease ningún debate, como digo, non unha moción política, así que agardo o voto favorable. Neste caso parece que as únicas grupos que imos votar a favor pois somos Ferrol en Común e o BNG. O resto, pois, como para que a xente vexa, esta é a polémica que crea a oposición ferrolá con calquera dos temas, así que lles pido voto favorable, xa que a propia entidade pois votou a favor. Eu creo que cando fala unha persoa está moi mal increparlle mentre está falando, por moito que moleste, hai turnos de palabra, entón pido que se respete. Señor Montero, brevemente, por favor, quería falarse. Sí, a ver, simplemente para aclarar unhas cousas. Nos imos votar a favor porque se aceptou unha emenda que fixo o Bloque Nacionalista Galego, era unha emenda para fortalecer os servizos públicos, polo tanto, entendemos que é unha declaración institucional, tampouco vai moito máis alá, se meteu esa emenda, por ese motivo imos votar a favor. Entendemos que o Partido Socialista non vota a favor porque non se lle aceptaron, me parece moi lóxico. Ademais, o que non entendemos é que a señora Masafreo, o Partido Popular, digan que ten que ser o que traiga unha entidade, que ten que ser que non pode haber cambios niso. Vostedes, cando foi o da 25 do ano pasado, cando foi o da folga das mulleres, tamén viña co da folga das mulleres, e vostedes, eso sí que non o respetaban. Daquel momento sí que había que sacalo. Non vale o que traigan as entidades, non? Vale cando queren e cando non queren non vale. Pois a declaración institucional é do Concello. Entonces, unhos grupos votarán a favor e outros votarán en contra. Pero é do Concello, non é de ninguna institución. Ben, creo que por respeto ás persoas que viñeron aquí a presentar esta declaración, que fixeron a lectura, se hai algún debate máis ao respecto, o adiamos para a Comisión de Benestar ou para outro foro. Creo que tamén por respeto, además porque teñen cousas que facer, levan aquí agarrando bastante tempo. Por favor, acabo de dicirle que está moi mal increpar a alguén cando está falando. Bueno, pero está falando en voz alta, entón pidolle respeto, porque estou falando eu. Cando vostede fala, eu non falo.
Bueno, insisto, lamentar este debate, pedir disculpas ás persoas que están aquí presentes, sometemos a proposta a votación con todo o respeto para os que viñen aquí a dar lectura, e os debates políticos os adiamos para as futuras comisións. Votos a favor? 9 a favor. Votos en contra? 3 en contra. Abstencións? 3 abstencións. Moitas gracias. No punto 7 tiña a palabra o señor Díaz. Agarde un momentiño. Señor Díaz. Ben, brevemente, despois deste interruptus, recuperamos o tema de Mafesa, e xa digo, vou ser moi breve. Simplemente para decir dúas cousas. A situación tanto de Mafesa como do Concello relacionada con toda a cuestión do saneamento ten unha orixe moi clara que vai dende decembro de 2013 anta xuño de 2014, cando se tomaron determinadas decisións tanto no seno do Consello de Administración de Mafesa como no propio Concello, que son as que nos teñen traídos aquí, e dende o Partido Socialista o único que podemos lamentar é que esteamos a 6 meses 5 meses e medio, 6 meses das eleccións, e que pouco se teña avanzado para clarificar todo o que nese momento aconteceu, para depurar responsabilidades e para permitir que tanto o Concello como os veciños, como no seu caso unha empresa que aspiramos a que sexa 100% pública e que xestione dende esa perspectiva pública tanto o tema do abastecemento como a depuración de auga, pois non se teña avanzado e que esteamos pois a pique, xa digo, de chegar ás eleccións cuns pagos que creo que é indiscutible porque así figura nos decretos que foron aprobados, cuns pagos adiados ata despois das eleccións, e xa veremos o que pasa nese momento, pero están adiados ata despois das eleccións, cuns padróns aprobados, uns pagos adiados, e, polo tanto, diferidos, que non sabemos se o mellor, cando se pasen ao cobro esas facturas por Emafesa, estará prestando o servicio a Coaes, porque tamén foi unha das últimas manifestacións que fixo o alcalde respecto desa cuestión, pero o que sí que teño claro é que o epitafio, cando cheguemos a xuño de 2019, que vai deixar este mandato, será que cando despertou o dinosaurio seguía ali. Moitas gracias. Señora Neiros. Sí, muchas gracias. Bueno, yo la verdad es que es triste, ¿no? Que cuando, bueno, triste, es una realidad en este pleno que cuando uno dice las verdades, la respuesta que encuentra es el insulto. Y eso es lo que me pasa a mí. Pero bueno, yo no voy a dejar de decir las verdades si es lo que algunos pretenden. El señor Rivas se ha escapado, entiendo que para no escucharme, y entiendo porque cuando me escucha se altera porque le duele lo que le digo. Entonces, en fin, él sabrá. Yo lo único que le voy a decir, y voy a decir en este pleno, y es que yo a este pleno no vengo a decir tonterías, la dirán otros. Yo no digo tonterías. Yo a este pleno no vengo a decir absurdeces, las dirán otros, yo desde luego no las digo. Y señor alcalde, yo a este pleno no vengo a mentir, porque también le digo, quien falta la verdad es usted, porque yo me he limitado a leer
una auditoría, a leer un documento que usted trae a este pleno y que dice lo que dice. Pero si lo dice el señor Rivas, usted a él no le llama mentiroso. Pero si lo digo yo, a mí me llama mentirosa. Y yo eso no se lo voy a permitir. Porque puede revisar mi intervención y puede comprobarla, porque a lo mejor no se molestó en leer esa auditoría. Pero simplemente he puesto de manifiesto las salvedades recogidas por una empresa que se dedicó a auditar las cuentas de Emafesa. Eso en primer lugar. Y ahora que viene el señor Rivas, no sé si me escuchará. Le decía, señor Rivas, que no digo ni tonterías ni absurdeces, señor Rivas. Bien, y le digo más. Le digo que usted puede gritar mucho, pero no por eso va a tener más razón. Que yo no miento cuando digo que en este concello hay una tasa del 2014, que esa tasa del 2014 de Rey Varela, del Partido Popular, de lo que quieran, fue suspendida por un alcalde que decía que iba a derogar la tasa, que decía que no le iba a cobrar, un alcalde que estaba en una plataforma que terminó siendo denunciado por esa plataforma, pero en cambio soy yo la que miente. Que esa tasa del 2014, que este pleno, por propuesta de este alcalde, suspendió, es decir, dejó de cobrar, fue anulada por un juzgado. El juzgado, señor alcalde, miente usted cuando dice que dice usted que el juzgado le manda a aprobar unas liquidaciones. ¿Pero dónde pone eso? La sentencia del juzgado lo que dice es que la suspensión que usted votó a favor en este pleno es nula, que esa suspensión es ilegal. Que usted cuando decía que no se daba el hecho imponible y que por tanto no se podía cobrar la tasa, eso es incierto. Y se daba el hecho imponible y por tanto había que pagar la tasa, había que cobrársela a los vecinos. Esa es la realidad. Y como la sentencia dice que esa suspensión fue ilegal, usted acto seguido lo que tiene que hacer es cobrarle a los vecinos todo lo que les dejó de cobrar. Y esa fue su gran mentira y su gran farsa, y la que otros siguen todavía alimentando. Y eso, yo desde luego como Grupo Municipal del Partido Popular, lo que tengo que decir es simplemente que la tasa se aprobó en el 14, que en el 15 este gobierno tendría que haberla actualizado, que en el 16 tendría que haber hecho lo mismo y seguir cobrándola. Y lo que hizo fue no cobrarla. Y eso, el juzgado dijo que estuvo mal. Y ahora usted tiene que rectificar aprobando esas liquidaciones. Pero ahora el perjuicio de toda esa mala gestión la van a sufrir los vecinos de Ferrol, a los que usted, con esas liquidaciones, los está sometiendo a pagar todo junto, lo que no pagaron antes. Esa es la realidad y el resumen. Y aquí se puede decir lo que se quiera, pero esa es la realidad. Yo no miento, señor alcalde, mentirán otros. Y tonterías las dirán otros. Yo no vengo aquí a perder el tiempo diciendo tonterías. Desde luego habrá algunos que lo hagan. Yo desde luego no. Y desde luego que también lamento esta situación. Vuelvo a decir, las cuentas llevan unos informes de auditoría que dice lo que dice y desde luego lo que dicen no es que estén bien hechas. Y decía el señor Rivas que cómo tengo la cara de decir que en las cuentas se incluyen, se habla de 1,5 millones, más de 1,5 millones de euros que corresponden a la tasa. Y, pues evidentemente, porque en las cuentas de Emafesa se incluyó ese 1,5 millones de euros que no tendría que incluirse porque no se cobró. ¿Y qué dije mal? ¿Por qué tengo que avergonzarme de eso? Pues es lo que dicen las cuentas de Emafesa. Alguien las hizo y hay un auditor que dice que se hizo mal. ¿Cuál es el problema? Es que ya está bien de insultar y ya está bien de despreciar a los demás. Un poco de respeto, que aquí todos defendemos lo nuestro. Y, hombre, que aún encima tengamos que escuchar cuando son otros los que faltan a la verdad, pues mire, las cuentas dicen lo que dicen, el auditor dice lo que dice y, en consecuencia, vamos a votar en contra. Moitas grazas. Ben, como sabe, o auditor emite un informe con salvedades. Pasen. Emite un informe con salvedades, pero o informe non é desfavorable. Por iso eu digo que cando conte as cousas, as conte de forma completa. Se non se contan a cousa de forma completa, se está mentindo. Eso é así. Contamos unha parte que nos interesa e outra non a contamos, pois parece moi ben, pero é mentira. A sentenza sí que obriga a aprobar as liquidacións tamén. Por outra banda, como vostede sabe, porque é a súa profesión, existe unha segunda instancia en todos ou
case todos os órdenes jurisdiccionales e a sentenza está apelada, polo tanto pode ser que os posicionamentos que defende o Concello de Ferrol sexan favorables para o Concello de Ferrol nesa segunda instancia. Eu creo que, bueno, non fun eu o que dixo que se din tonterías, pero creo que era unha instalación que costou millóns de euros cunha mascarilla na boca a ver como saía o xurro por unha cañería lateral é un pouco facer o ridículo, ademais de ser cómplices de algo que se sabía que non se estaba a producir, que é sanear as augas residuais da cidade de Ferrol. Incidir que a lei di o que di, que a rendición de contas non ten nada que ver coa responsabilidade dos conselleiros do Consello de Administración, o que di a lei, non me estou inventando, é que é certo que Emafesa, a empresa pública, ten unha débeda moi importante co Concello no concepto do canon, que non aprobar as contas impídelle acceder ao mercado financiero para esa tensión de tesourería poder afrontala e equilibrar a débeda que ten co Concello, e ao final o que estamos facendo é perxudicar a cidadanía de Ferrol por non poder manter os ingresos que debera manter o Concello de Ferrol. Como digo, a día de hoxe existe noutro punto posterior unha proposta de taxa axustada ao custo do servizo. Trouxeronse en varias ocasións taxas diferentes da que aprobou o Partido Popular no seu momento, non foron aprobadas. Bueno, eu con eso creo que son feitos obxectivos e queda todo dito. Creo que está na segunda quenda xa, non? Non sei se por alusión. Si, está, sí. Pois votamos. Votos a favor? 7 a favor. Votos en contra? 17 en contra. Abstencións? Unha abstención. Perdón. Controlamos. Se rechazan las cuentas. El punto 8, donde pone propuesta para hacer el informe de morosidad, es dar cuenta del informe de morosidad. Bueno, se ha corregido ese error gramatical ou material por parte do secretario. Únicamente dicir que se ven ao período medio legal de 102 sobrepasa os anteriores trimestres, o período medio de pago do Concello de 9,63, creo que computa a efectos de todas estas leis que son necesarias para manter a estabilidade financeira do Concello. Punto seguinte. Proposta de aprobación inicial de ordenanza reguladora das prestacións patrimoniais públicas non tributarias correspondente ao servicio de depuración de aguas residuais. Bueno, esta ordenanza foi debatida en comisión tamén. As tarifas pola prestación do servizo ven acompañadas de informes onde se determina os conceptos que teñen que ir, cos descontos por IPREN ata os membros da unidade familiar, cunha cota de servizo comercial e doméstica de 1,74 euros o mes, que creemos que mellora sustancialmente os custos anteriores en base ao estudo de custos de audita que foi ratificado polos dous enxeñeiros municipais, que ten un informe dos tres habilitados. Agora, a raíz dese Real Decreto que afecta aos habilitados nacionais, tamén informa a tesoureira do Concello. Este decreto que entrou en vigor en xullo. Dicir que se pide o voto a favor para conseguir unha taxa máis xusta e que de todas formas esta ordenanza de prestación patrimonial de carácter público é revisable de xeito anual para achegala aos custos reais do servizo en caso de que estes estudos de custos non se axusten ao custo real analizado a final de exercicio. Señora Leira. Ben, pois para comezar vou ser moi breve, decirlle que vou votar en contra desta proposta de taxa. Eso prácticamente xa con isto resumiría todo despois de todo que se te falado neste pleno, pero vou dicir unhas palabras e intentaré ser breve en xeral, e sobre todo por todas as persoas que están aquí esperando para unha moción que realmente é importante, e por certo que tamén fala do saneamento no rural. Ben, un dos aspectos a tratar sobre esta modificación xa se abordou no pleno extraordinario deste mes o respecto das modificacións que afectaban outras ordenanzas.
da modificación para adaptarse á nova lei de contratos do sector público e que o Goberno municipal define como unha modificación de carácter terminolóxica. Mentres hai quen defende a súa inconstitucionalidade. Eu estou nesas últimas. En definitiva, resumindo e reproducindo, por certo, porque non hai que ir máis aló, as palabras da Plataforma na Defensa dos Servizos Públicos na súa intervención no pleno anterior, decir que os lobbies das grandes corporacións que buscan o facerse con máis facilidade co diñeiro público e que están detrás desta lei teñen dous obxectivos: que o concesionario cobre directamente a contraprestación, cosa que xa ve facendo en Ferrol, pagada pola veciñanza e facela directamente súa, e en segundo lugar que se pretende eliminar o límite do custo do servizo propio que establece unha taxa. Mágoa, dende logo, dos derroteiros políticos do Goberno municipal. Eu votei en contra desa modificación das ordenanzas. Foron 4 votos a favor e 3 en contra, malia que oficialmente se transmitise outra información, tanto na web como noutras comunicacións oficiais do Goberno municipal. Mágoa, dende logo, tamén que recorran vostedes a mentira. Bueno, vexo que hoxe vai haber que dicir aquí, que está todo o mundo sentado, polo tanto non van ter ese risco, non, de que nada máis que teñan 4 votos, porque os concelleiros do Goberno, pois non sei por onde andan cando se tratan de temas que suponse e importantes para eles, xa que traen estas propostas a pleno. Con respecto á modificación tarifaria do servizo, eu antes de nada felicitar a cidadanía organizada, a Plataforma na Defensa dos Servizos Públicos. Sen a súa presión, hoxe non se traería aquí unha proposta supostamente alternativa a unha taxa inxusta e abultada e que supoñía unha estafa á cidadanía. Claro que se trae unha proposta alternativa, pero, dende o meu punto de vista, non é unha taxa xusta. Ríos de palabras, como dixe neste pleno, sobre a taxa de saneamento, sobre a xestión do ciclo de auga. Polo tanto, aforrarei o detalle de todo o sucedido nestes 3 anos e medio. Vou aforrar. Para resumir, a cidadanía de Ferrol está a pagar unha taxa inxusta e abultada do mes de novembro de 2017 e para pasárasenos a cobro a taxa a toda a cidadanía de Ferrol, bueno, por suposto, a que goza do servicio, digo eu, non? Pois o cobro da taxa dende xaneiro de 2015, ni máis ni menos, máis resumido, imposible. Son as decisións que tomou este Goberno municipal. O resto, todo o que dixo este Goberno municipal é un engano. E chego únicamente, o que vou nomear son as últimas comisións informativas, nos estamos poñendo xa neste mes de novembro. En concreto, vou falar da comisión informativa do día 5 de novembro e 27 de novembro, onde nas dúas propostas se presenta a mesma proposta de taxa ou tarifa de saneamento que hoxe se trae ao pleno. Podíanos, de verdade, ter aforrado, señor alcalde, o teatrillo do erro. Ese que viu a noite do 4 de novembro, así nos dixo na comisión, pero do que polo que sucedeu, do erro, debeu esquecerse o día 5 de novembro cando despertou, e non o corrixiu, e tivo a posición que indicarlle que a taxa proposta incluía os custos da cota fixa e financeira relativa ao investimento da obra de saneamento, ou sexa, o erro. O erro deu lugar a outra comisión informativa, a do 27 de novembro, para a rectificación do erro. E o erro pasou a ser algo máis cun erro, porque apareceron 3 informes de dous de habilitados e un do xefe de servizo de patrimonio que indican que hai que repercutir estes custos aos beneficiarios do servizo. Menos mal que isto era un erro. Eu con isto vou rematar, pero tiña aquí unha serie de preguntas, xa que resulta que preguntamos as comisións e o señor alcalde non responde, non sabe, como se dixo aquí, non sabe se están aprobados os orzamentos de Mafesa. Eu non sei se sabe ou non sabe, pero en calquera caso non se nos di nada. Fixemos unha solicitude que tiña sobre un informe que teña que chegar hoxe a pleno. Eu, dende logo, non o teño. E entón era, a ver se nos podía contestar aquí, xa que non se nos pasou, que segundo o informe de Audita para este cálculo da taxa, tiveronse en conta os importes da adenda 2 ao convenio da CUAES, polo tanto, os custos de investimento
a amortización do préstamo pola parte non cuberta cos fondos inicialmente previstos. Pero o caso é que a adenda 2 non foi aprobada por este pleno, en cambio sí que se introduce aquí, que dicir, para o cálculo da taxa, sí que foi aprobado en Narón. Entón, eu quería explicar como algo que non aprobou este pleno se pode incluir no cálculo. Era se me podía contestar o señor alcalde, se me podía contestar o señor interventor. Ben, respecto a esa cuestión que surdiu na comisión, consultado tanto a intervención como o secretario, que transmitan ou completen a información, se o teñen a ben, o estudo de custos se fai en base a custos efectivos. Eso é certo que ten que aprobarse a adenda 2 no pleno, pero non impide a votación deste punto nin a aprobar a taxa, con independencia de que posteriormente esta adenda número 2 teña que vir a un pleno municipal. Señora Rodríguez Masafret. Non rematei. Eu non rematei. Teño unha pregunta que quería facer agora outra. Segunda pregunta. Vale, pois segunda pregunta. Bueno, a primeira, sinceramente, esta contestación que non aprobamos eso en pleno, e agora, que se inclúe, e despois o levamos a aprobación a pleno, eu nunca o vin, pero bueno, eu de verdade que hoxe, non sei por qué, vin aquí así bastante estresada, non, por outro tipo de cuestións e tal, e de feito tampouco pude preparar moi ben o pleno, pero daqui non sei se todo o mundo está moi estresado e non sei que está pasando, porque a mí isto me empeza a parecer surrealista. Pero a outra pregunta tamén é moi sinxela, e tal. Se nos pode informar sobre o contido da reunión que tivo o señor alcalde o martes con Augas de Galicia, que creo que cando saiu da comisión que nos deixou ali coa palabra na boca, que dicir, pois colleu, que dicir, entendo que foi a unha reunión a esta que estou nomeando, e preguntarlle se vostede está negociando pasar a xestión da depuración a Cuais para que proceda o concurso de concesión de todo o sistema. Eu agradezo esa información e creo que a cidadanía tamén yo pode comentar, ainda que eu creo que a día de hoxe a cidadanía realmente está farta de todo isto, pero bueno, a culpa realmente o ten este goberno municipal. Señor Rodríguez Masafret. Unha cuestión, sinto non telo comentado antes, pero tampouco quería interrumpir a señora Leira na súa intervención. Hai unha solicitude de palabra feita polos representantes da plataforma, meterona por registro, creo que en todo caso erro meu, lamento a plataforma. O que pasa que non erro meu porque non poñían en que punto querían intervir. Normalmente cando sucede isto das a palabra antes das mocións, cando piden expresamente, como fixo o señor Cebral nun punto en concreto, das a palabra antes do punto. Aquí unha petición de intervención xenérica que non pon o punto, pero vamos, entendía que era respecto a este ou anterior, se ninguén ten ningún problema, e non teño tampouco problema en que interveñan, se ha sido desesan agora ou ben cando rematen os puntos ordinarios. Pois adiante. Quen é o representante? Representas moitas cousas, pero a plataforma non. Bueno, isto é un pleno municipal. Bueno, pues é de asistencia voluntaria. Boas noites, tal a todos e todas. No nome da plataforma tócame hoxe falar. É único, vou decir 4 flashes simplemente, porque, bueno, de entrada temos que comunicar que benvido sexa o alcalde a esa proposta que fixo, que figura nas atas da plataforma, de que aquela sorpresa que nos iba a dar con respecto ao lixo iba a ser o anuncio de que iban propoñer a súa remunicipalización, e iso figura hai 2 meses, me parece que casi xa, cando fixo ese anuncio sorpresa que iba a dar, pero agardábamos que fora en xaneiro, que eran máis próximos as eleccións. De todas maneiras, sempre que sexa así vai contar con o noso apoio, porque ese é o noso cometido,
facer dos servicios públicos que sexan 100% de xestión municipal. Por outra banda, queremos decir, con respecto á ordenanza que se trae aquí, lamentamos que non se respete o artigo 135 da Lei de Procedimento Administrativo Común e que se puxera a exposición pública na página web do Concello. Lamentamos eso, porque hoxe teríamos nós o texto e teríamos tamén as cantidades e non teríamos que andar por despachos intentando buscar, que nin as buscamos, porque xa sabemos que son as mesmas que planteou o outro día. De todas maneiras, queremos facer unha mención. A nós sálenos en 20 metros cúbicos por un consumo de 20 metros cúbicos bimensual, sálenos un aforro para a veciñanza con respecto á taxa que se está pasando a cobra agora de 2,4 euros. Multiplicado isto por 33.000 veciños e por 6 recibos, sálenos 440 e pico mil euros a maiores que se está cobrando. Si multiplicamos todo isto polos 27 meses que vostede dixo que ya asinou a Emafesa para poder cobrar entre 1 de xuño e o 31 de agosto de 2019, sale 1.950.000 euros a maiores que usted asinou que se vai cobrar, cando a taxa que ahora traen aquí pues significa sustancialmente algo menor, son 2,4 euros. É importante, ainda que non é a taxa que nos queríamos, pero é importante. Entón, tomen nota por iso e polo insusto que significou este ano de taxa. Por outra banda, queremos facer un mención en honor á verdade para decir a plataforma nunca dixo ningunha taxa. Honor á verdade, o alcalde non dixo nunca ningunha taxa. Estaba con nós, ten redactado algún documento, ten redactado algún panfleto e ten dito esta taxa non, e se refería á taxa que en 2014 se nos pasou a cobro. Entonces, esa taxa que se nos pasou a cobro en 2015, con respecto aos 4 meses de 2014, estaba claro que era unha taxa injusta. Primeiro, non estaba nin participada, non estaba consensuada e non estaba justificada. E de feito, en 2014, en marzo, a portavoz do PP máis o que non está agora aquí, Lantri, fixeron unha roda de prensa facendo mención de que se estaba poñendo a punto a empresa Espino Delfín, me parece que se chamaba. Non decía moito máis, pero decía que estaba contratada para eso tal. E máis, desa puesta a punto non sabemos nada, e a recepción que se fixo, e a máis se recepcionou unha depuradora en pésimas condicións. Temos que falar de Emafesa, vou decir unha serie de frases, temos que falar de Emafesa, que cando se lle pideu contas a Emafesa canto costaría a reparación da planta depuradora, falou de 540.000 euros. E cando nos control fixo a auditoría, que habría que pasarlle a Socamés a factura desa auditoría, falaba de 140.000 euros. Está claro que Emafesa sigue engañando, e daquela engañada e sigue engañando. Dende os comenzos, Emafesa, a Socamés, a parte privada que a xestiona ao 100%. Por outra banda, queremos falar de outro tema, e os nosos servicios xurídicos se poñerán en marcha. Estamos en desacordo co que di os habilitados estatais máis o xefe do servicio, que tamén ten acostumbrado moito a equivocarse de decir o contrario e decir outras cousas cando non son así. Nos estamos en contra por unha razón. O que vai a cobrar Aquaes son unha parte das obras que dende 2015, 31 de decembro de 2015, parece ser que esas obras non se remataron, e entonces o convenio aquel famoso que firmou Rei Varela con Aquaes e o Concello de Narón e Aguas de Galicia falaba de que os concellos se farían cargo de todo o que superara as obras que superara en 2015, de 31 de decembro de 2015, ata que se remataran, e se remataron en 2016. Por lo tanto, de 600 e pico mil euros pasaron a 2.800.000. O que está claro, os habilitados estatais
e demais din que eso forma parte da taxa e ten que formar parte da taxa. Nós consideramos que non estamos de acordo nesa apreciación, porque a taxa é a implementación do servicio. Aí entra eso, e entra a amortización, tal, pero nunca a obra para a implementación do servicio. E iso está detallado, a máis hai un montón de documentos a ese nivel que din todo o contrario do que están dicindo os habilitados aquí. E o Concello había de tomar nota, tanto habilitado como do xefe, porque si, eso que prometiches, Jorge, no seu momento, de que eso non iba a entrar na formar parte da taxa, pode ser posible. Porque realmente eso non debería entrar na taxa, non pode ser a construción de. Eso é o que se chama unha comisión, é algo encuberto, e que o que se chama, teño aquí, non me lembro do nome, pero unhas comisións especiais. É dicir, hai unha contribución especial. Un concello fai unha contribución especial cando ten que aumentar un servicio ou aumentar tal. Entonces, isto é unha comisión encuberta, porque realmente se está pagando unha obra, non se está pagando o servicio. Por lo tanto, aí tamén temos moito que decir. Por outra banda, temos que decir con respecto á taxa que se aprobou outro día, que é a taxa de saneamento, que é o que ven saneamento nos recibos, que se chama de sumidoiros ou alcantarillado. Pois resulta que Mafesa nos está cobrando 1.830.000 euros nas contas de 2016, nos está cobrando eso a todos nós. Pero resulta que hai unha empresa que se chama Aquaes, que ten contratado a Viacua, que xa realiza parte do que antes viña facendo en Mafesa, que toda a rede de sumidoiros o vamos cuantificar en metros lineales e en metros cúbicos. En metros cúbicos é moito máis xa o que está facendo Aquaes. Colectores, pozos, interceptores, os tanques de tormenta e aliviadeiros. Bueno, pois o que viña facendo en Mafesa, que son colectores xerais, interceptores, aliviadeiros, emisarios submarinos, que ainda están postos por todas partes, e pozos, todo iso, ora leva xa unha parte deso moi importante, xa o está facendo a Aquaes. Que vamos a pagar o doble? Vamos a pagar dupla imposición? O que ten que haber é na taxa de sumidoiros un desconto. Ou senón non poñelo no resto, ten que haber algo. E iso non se pode aprobar unha taxa e pasar eso por alto, porque hai un cambio sustancial moi importante, e os veciños e veciñas non temos por que pagar esa parte de mantenimiento que fai en Mafesa, non o temos por que pagar, porque xa o fai outra empresa que se chama Aquaes, a través de Viacua. Por lo tanto, eso temos que cuantificalo. Hai unhos informes técnicos no seu momento cando se deu a concesión a Socamés de Mafesa, e aí ven cuantificando os metros lineais e metros cúbicos que se lle deron para xestionar. En esa parte está fallando, son 1.350.000. Por certo, que o que se chama os sumidoiros, o mantenimiento deso, está privatizado. E como privatiza en Mafesa eso? Pois o dá Socamés. Socamés é a parte encargada de o mantenimiento dos sumidoiros e de toda o que era infraestructura, eso. E para as obras está Excavacións Conde. E por eso lle está pagando uns 500 e pico mil euros, pero Socamés non se dedica a eso, xa vimos nas últimas inundacións que houve. Non se dedica a limpar o que se chama os sumidoiros e demais e manter en condicións. Dedícase a ir polas comunidades e polas casas a desatascar arquetas que están dentro das comunidades. En Caranza mesmo, que está dentro das vecinal tamén desatasca, e se dedica a cobrar 120 euros por hora e por fracción de hora a todas as comunidades, e ten de 3 intervencións ata 7 diarias. E iso que se dedica Socamés facendo o servicio de mantenimiento dos sumidoiros, pero aparte deso nos está cobrando, por outra parte, a todos os veciños, está gastando ese tempo que nos lle pagamos, os 1.830 euros, os está dedicando a facer caixa tamén por outra parte e a parte privada. Todo eso ten que mirar o Concello. Por outra parte, nos pedimoslle ao Concello, no seu momento da crisis, cando se falaba de
bueno, é dicir, que había unhas bacterias xa non me lembro como se chama, pero nós pedimos unhas analíticas ao Concello. E cal é a nosa sorpresa? Que nos dá as analíticas Socamés, firmadas polos 3 membros de Socamés. O Concello é o fiscalizador de Emafesa, non é o correvidir, non é o conxerxe de Emafesa, non vai buscar unhas analíticas e darnoslas a nós. O Concello ten que fiscalizar, por lo tanto ten que ter analíticas propias, aleatorias e demais, para comprobar se realmente o que plantea a Emafesa se corresponde con a realidade a nivel das analíticas. Por outra banda, chámanos a atención de que aquí se dixo no pleno polo propio alcalde que do que se trata con a modificación das ordenanzas é un mero trámite e un cambio de nome. Pois non é certo. Tanto é así como non é certo que existe, foi constituída no seu momento unha comisión de especialistas para tratar o tema das ordenanzas municipais e demais para as facendas locais. Unha parte moi importante dedicada ás tasas. En ese quita unhas conclusións moi importantes a Comisión de Expertos para a Revisión do Sistema de Financiamento Local. Unha parte moi importante dese informe, que imagino que os habilitados estatais o deben de ter moi ben, porque é precisamente a súa función. Nesa parte figura claramente a definición de tasa e a diferencia que ten que haber con algo non tributario. E, polo tanto é así que o grupo afín a vostede, señor alcalde, e o do grupo de Ferrol en Común, que é o grupo confederal do Parlamento de Unidos Podemos, en Marea e Unidos Podem, presentou un recurso de inconstitucionalidade no Tribunal Constitucional. Non será un mero cambio de nome, sino que precisamente no transcurso de debate desta lei, da lei de contratos do sector público, precisamente hubo alguén que neste caso foi dende Ciudadanos e PDK, que plantearon uns cambios, unhas emendas que lles facían os lobbies do agua, e aparte deso, escrito mesmo por eles e demais os cambios que tiñan que ir. Os lobbies do agua quérense facer con os precios libres de agua, saneamento e recollida de lixo. Por eso está eso aí. E por eso o seu grupo confederal, que hai no 50 diputados, plantearon un recurso de inconstitucionalidade. E aparte apoyados en expertos e apoyados en jurisprudencia, que hai un montón delas xa do Tribunal Supremo a partir de 2009, e apoyados nunha sentencia do Tribunal Constitucional de 1995 que di claramente o que é unha tasa e o que é, neste caso, o que é unha prestación patrimonial tributaria, pública tributaria, e o que é unha tasa e o que é unha prestación patrimonial pública non tributaria. En este caso é unha apostada aos lobbies e, polo tanto, este Concello e o Concello rebelde debe de rebelarse ante eso e non facer unha tasa e facerlle o caldo gordo aos lobbies do agua. E punto final. Moitas grazas, Ignacio. Antes de continuar, teña a palabra a señora Rodríguez Masafret, porque hai xente esperando. Quero dicir que queda este punto, dous puntos máis ordinarios, unha declaración institucional que é algo rápido, e a continuación vai a tratar nas mocións. En primeiro lugar, a da zona rural, porque ten solicitada intervención. En segundo lugar, porque hai xente esperando afectada pola moción relativa á situación dos PACs na sanidade pública, para que teñades en conta que quedan eses puntos antes do debate. Señora Rodríguez Masafret. Muchas gracias. Bien, señor alcalde, este mismo punto orden del día se iba a presentar, o lo presentó, en el pleno extraordinario del 5 de noviembre, pero se retiró porque se debía todo, según dijo, a un error que debía ser corregido.
Y yo desde aquí le pregunto, ¿qué error? En concreto, el error era la exclusión de la tasa en la tasa de las inversiones y la cuota fija y financiera relativa al préstamo con Aquages. La diferencia de este 5 de noviembre pasado a hoy es que ahora tenemos nuevos informes de tesorería y de intervención que son contrarios precisamente a ese error al que aludía de excluir esos dos conceptos. Los informes de tesorería y de intervención son contundentes y concluyentes. Así señalan, y cito literalmente, que la exclusión podría ser contraria a actos propios del Concello sin que contase motivación alguna de interés público o interés legal. La cuota fija como la financiera que se pretendían excluir eran costes propios del servicio e implicaría que una parte de dicho coste es soportada por los vecinos en lugar de los beneficiarios. Señor Suárez, como alcalde de esta ciudad, usted tiene al alcance de su mano el asesoramiento de todos los funcionarios de esta casa. Entonces, desde Ciudadanos, desde la oposición, solamente podemos hacerle una pregunta. ¿Por qué? Este expediente no viene de ayer. Hay 1001 informes. Está usted asesorado. Encargaron además ustedes el informe de Udita, informes que no excluyen esos costes. Entonces, ¿por qué? Lo que usted dice el 5 de noviembre, que es un error, no es un error. Y además viene refrendado ya por una serie de informes que así, desde un punto de vista práctico, ya se sabía, se estaba incluyendo en esa tasa que estaba proponiendo y que viene a proponer exactamente igual hoy aquí. La impresión es que no sabe lo que quiere o que cambia de opinión de repente y porque sí. Sus dudas, sus ideas, sus idas y venidas crean, la verdad, que desconcierto. No hay determinación ni firmeza y además no hay una idea fija y esto genera desconfianza. Si echamos la vista atrás, reconocerá que desde Ciudadanos siempre nos hemos mostrado muy dialogantes y hemos intentado aprobar y hemos negociado una tasa de saneamiento justa y hemos llegado a apoyarle y además a tener en una tasa anterior a la que tenemos actualmente de 2014, que ahora no se llama tasa, pero a efectos prácticos, vamos a dejarlo así, que efectivamente la actual está totalmente desajustada a la realidad del gasto. Siempre hemos actuado y hemos tenido en cuenta a los vecinos y el bien de Ferrol. Pero bueno, la parte de gestión también de esta parte de la tasa, pues hay que recordarla, porque hay varias cuestiones. Una, que ya se ha explicado aquí en este pleno por otros puntos del día, que es ese carácter retroactivo y esos decretos firmados en el 2015, desde enero del 2015 con efectos retroactivos y que se cobrarán con 5,5 millones que supondrán para Emafesa y que se empezarán a pasar al pago 6 días después de las elecciones, que realmente, reiteramos, no es de recibo, pero también hay otra cuestión que también se ha explicado aquí por la señora Leira, en este caso, que ocurrió en la comisión de este martes con la adenda número 2. Bien, yo querría remontarme a una de las comisiones de hace un año, creo más o menos, porque no sé, cuando desde Ciudadanos también se le recomendó que que pusiera en un punto del día vinculado la supresión de la tasa, esa famosa tasa anterior, con la aprobación de la siguiente, porque si no lo hacía así podríamos encontrarnos con una situación insalvable o desde luego rara. No nos hizo caso en su momento, continuó y después la situación efectivamente se complicó muchísimo más. Hoy aquí se nos plantea también esa situación, ¿no? Aquí hay una adenda segunda que no está aprobada por este pleno, sin embargo dice que podemos aprobar la tasa y que después podremos aprobar posteriormente esa adenda 2 por el pleno. Bien, yo no voy a discutir lo que los profesionales o la intervención y secretaría dicen al respecto. No es que vayamos a discrepar, pero bueno, así como los problemas de no vincular la tasa, la supresión y la aprobación en un mismo punto del día originó lo que originó, pues a lo mejor esto también. En todo caso, también lo que queremos remarcar es que no entendemos, o sea, esa falta de diálogo, porque por lo menos con este grupo municipal no se ha hablado, no sé si con el resto, pero no entendemos para qué sirven las juntas de portavoces. Y voy a ser muy clara. Cuando
hace un par de meses se nos llamó a Junta de Portavoces, se nos presentaron tres opciones de las cuales teníamos que mirar para, no digo para que decidiéramos nosotros, pero para que fuéramos analizándolas. Al final, lo que vino al pleno extraordinario el 5 de noviembre y lo que viene hoy es una de las opciones. Se le preguntó, personalmente le pregunté yo en comisión, ¿por qué esa elección? Que no es que veamos ni mejor ni peor, pero simplemente si había una junta de portavoces para poder opinar, se suponía que podríamos llegar a tener algún tipo de conversación o de diálogo con relación a estas tres propuestas. Sin embargo, ustedes lo que manifestó en esta comisión es que planteaban esta última y nada más. Bien, nos genera muchas dudas y cuestiones legales lo que acabamos de decir, y dudas también, pues eso, al fin y al cabo, los retrasos que ha existido en la suspensión en su momento del 2015 de esa tasa, a todos los problemas con la aprobación ahora del padrón, viene a repercutir nada más y a perjudicar a los bolsillos de los ferrolanos y de los ciudadanos, y por tanto, desde Ciudadanos, lo que pretendemos es no obstaculizar y evitar que una tasa que ahora mismo del 2014 es realmente superior a lo que quieren aprobar ahora, no vamos a provocar la obstrucción. Por tanto, no vamos a votar en contra. Sin embargo, no lo hacemos por ustedes. Vamos a abstenernos. Desde luego no lo hacemos por ustedes, lo hacemos por Ferrol. Porque lo que las personas están queriendo y quieren es que la tasa se ajuste a unos gastos reales, y esta se ajusta más, desde luego, que a la tasa de 2014 que está ahora mismo en vigor. Nada más, gracias. Muchas gracias. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Eu non deixa de sorprenderme como somos capaces de asumir acríticamente cousas que teñen tanta importancia, e como ademais despois nos escudamos e nos escondemos detrás dos funcionarios e das funcionarias para justificar a postura política que non nos atrevemos a defender de maneira clara. Digo porque vostedes hoxe nos traen aquí o pack completo. Imos a pagar as obras da depuración, íbamos pagar a depuración de Narón, íbamos pagar a posta en funcionamento da depuradora, e para que non haxa problemas imos a convertir o que ata agora é unha taxa nunha tarifa. E isto o único que ven a demostrar é que o único obxectivo que hai aquí é o de impoñer unha taxa, sexa como sexa. Da igual que non haxa o feito impoñible, porque non hai o feito impoñible, non está constatado. Falan vostedes de que hai informes dos funcionarios municipais que din que a depuradora está funcionando, o cal non quere decir que depure. Que teñamos depuradora e que funcione non quere decir que depure. Pero claro, creo que é bastante simple de entender, Hai uns parámetros para saber se a auga está depurada ou non. Non existe un informe que os avale. O único que hai son unhas analíticas que nin Emafesa entrega á empresa que fai unha auditoría do estudo deses custes, nin está comprobado que se cumplen todas as normativas que hai ao redor do sistema de depuración, nin se valoran cales son os porcentaxes de incumprimento que se permiten e que se toleran en todo ese marco normativo, e vostedes veñen aquí a decirnos que o feito impoñible se cumple. E vostedes o asumen así, de maneira acrítica. Claro, isto é bastante sorprendente que é que a depuradora funciona. Pois veña, adiante, paguémoslle o que teñamos que pagarlle. Non hai contratos, non hai convenios e non hai acordos para a mitad das cousas que vostedes pretenden xestionar a través, ou que pretenden cobrar a través de esta taxa. Non hai contrato con Emafesa para a xestión da depuradora. Non o hai. O único que hai é un protocolo de execución concertada que aínda foron incapaces de decirnos se está prorrogado ou non está prorrogado. Eu volvo a preguntar, considera vostede que o protocolo de execución concertada que colocou no ano 2016 está prorrogado? E se é así, por que os investimentos no rural non se teñen executado? Non existe o convenio con a COES. Esta famosa adenda da que se fala, de que está sin aprobar. E a pregunta é, e se non se aproba, que pasa?
Si cando veño ao pleno esa adenda que nos obriga a pagar o 25% das obras, a pesar de que o señor Rei Varela nos xuraba e perxuraba que sería exclusivamente o 10%, se non se aproba, que pasa? E que tampouco sería tan raro, porque creo que os veciños e veciñas desta CEAE non creo que teñan que asumir a responsabilidade e o custe económico de o feito de que a empresa constructora tardase máis de 2 anos en rematar unhas obras que tiña que ter rematado no ano 2015. Co cal, creo que tampouco sería ningunha aberración que este pleno municipal decidira que esa adenda non se aproba. Pero da igual, vostedes inclúen os costes desa adenda nesta taxa. O contrato que ten Viacua para a xestión dos interceptores xerais de Marcha Dereita da Ría de Ferrol non pasou por este pleno tampouco. Quen decidiu que Viacua iba a xestionar os interceptores da Marcha Dereita da Ría de Ferrol? Foron vostedes. Supoño que serían esas comisións de seguimento a que vostedes acuden con Aquaes para tomar esta decisión. Pero esa decisión é unha competencia deste pleno municipal e vostedes decidiron pasala por riba. Non hai contrato co Concello de Narón. Por esa razón pagamos a depuración do Concello de Narón, grazas a que vostedes e o Partido Popular decidiron facerse cargo dunha depuradora que dá un servizo supramunicipal. E a vostedes isto tamén lles parece normal. E o que demostra é que aquí hai un único obxectivo, e é que hai que cobrar 2,5 millóns, 2,447 cando gobernaba o Partido Popular, 2,37 cando gobernaban vostedes, 2,6 é o que pedía Emafesa. Hai que pagar 2,5 millóns a Emafesa para que xestione a depuradora. E isto é o que hai detrás de todo isto, nada máis. Despois nos traen aquí cuestións como o tema das obras. O tema das obras é interesante desde todos os puntos de vista. Primeiro, porque hai unha incongruencia política. Decidir que unhas obras declaradas de interese xeral e que supoñen unha infraestructura básica para este concello, como son os colectores xerais e os tanques de tempestade, se vai a incluir unha taxa, é unha absoluta aberración. Isto como é decir que cada vez que fagamos unha rúa imos ter que incluílo na taxa da auga ou no rodaxe que lle cobramos aos veciños e veciñas desta cidade. E, por tanto, ademais de que é unha aberración política, é unha absoluta incongruencia administrativa. Porque o argumento que se dá é que as taxas poden incluir a amortización dos investimentos que estén vinculados á prestación e á xestión dese servizo. Primeiro, que a infraestructura non presta ningún servizo. É unha infraestructura que despois se poderá poñer a funcionar ou non. Co mesmo motivo, poderíamos incluir a depuradora no importe da taxa. Segundo, o que están vostedes a imputar en esta taxa non son as obras. É falso. Vostedes non están a cobrarlle aos veciños e veciñas as obras. As obras costan moito máis. O Concello de Ferrol paga o 25%, pero non das obras. Paga o 25% da parte que lle corresponde ao Estado asumir. É dicir, estamos pagando unha subvención para pagarlle a parte que o Estado asumiu e que non la quere empaquetar a nós e o Concello de Narón. E, por tanto, non estamos a pagar ningunha obra, porque, ademais, a amortización supostamente consiste en que nós estamos a facer un desembolso económico co obxeto de que cando a infraestructura que se está a desenvolver e a prestar ese servizo se deteriore, teñamos a capacidade económica para repoñela. Se isto fora así, teríamos que pagar bastante máis do 25%, porque teríamos que pagar o cómputo total e o 100% da infraestructura. Por tanto, o que se inclúe aquí non é o pago das obras, o que se inclúe aquí é unha subvención. Estamos incluindo dentro do coste da taxa unha subvención. E iso é unha absoluta aberración. En terceiro lugar, porque o informe sobre o que vostedes basean a taxa, que é o informe de Audita, se basea en especulacións. En especulacións porque o mesmo informe de Audita di que Emafesa non lle entregou toda a documentación, que lle faltan as analíticas, que faltan os contratos do ano 2017, que lle falta a acreditación dos investimentos que supostamente están recollidos nesta taxa, que se basea nunha especulación que consiste en pensar que o convenio con Aquaes se vai a aprobar, que se basea nun protocolo de execución que está caducado, no que o custe enerxético, a tarifa fixa, a parte fixa do custe enerxético, que é un coste sustancial, non se cuestiona, nin se valora se existen outras posibilidades.
Vostedes nos presentan, ademais, unha taxa sin que teñan resolto os recursos aos que se ten sometido. Lle temos imposto ou interposto un recurso extraordinario ao levantamento da suspensión que vostedes decidiron aprobar xunto ao Partido Popular. Isto é de abril do ano 2018. Non teñen respostado a ese recurso. Un recurso que está a cuestionar o feito de que vostedes levantaran unha suspensión que está absolutamente acreditado que non se axusta aos custes do servizo. E a pesar diso, consideran que isto non é unha modificación sustancial da taxa de depuración do PP, que é unha modificación parcial e que, por tanto, non é necesario sometelo a exposición pública, non é necesario desenvolver un estudio económico que o avale e, para rematar, deciden que a mellor opción, dado o lío que hai ao redor de todo este despropósito, é deixar de cobrarlle unha taxa aos veciños e veciñas desta cidade e convertilo en tarifa. E esta decisión, que parece banal, implica que aquí a concesionaria poderá meter de todo. Poderá meter as obras, poderá meter custes sin justificar, poderá ter un beneficio industrial ou de outro tipo que ninguén vai poder cuestionalo, máis aló do feito de que xa lle estemos a pagar 60.000 euros porque nos faga o grande favor de xestionar a depuradora, e poderá facer o que lle veña en gana si conta co consentimento do goberno de turno, e que parece que no momento actual está a contar non só co seu consentimento, sino co seu comportamento permanentemente en defensa dos intereses da parte privada da Teresa e Mafesa, xestionando non só a depuradora, sino o conxunto dos servizos esenciais ao respecto da auga que existen en este concello. Que vostedes traian isto aquí de esta maneira dá unha boa mostra de que aquí a única intención é cobrarlle 2,5 millóns de euros aos ferroláns para poder entregarlles a Mafesa, como vostede explicou na súa anterior intervención, para poder saneala. Non hai máis, porque o resto non se sostén desde ningún punto de vista. Falan de informes de que? E cando presentaban a taxa sin as obras, os informes que presentaban que estaban trucados. Ahora os informes incorporan a taxa. É unha decisión que toman vostedes. Así que deixen de escudarse nos funcionarios e nas funcionarias para tomar decisións que lles competen de maneira exclusiva e que levan tomando desde que chegaron a esta cidade. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivas. Señora Sestallo. Sí. Bueno, realmente é certo que é difícil arroxear nova información sobre o que ven sendo un dos debates cotiás, lamentablemente, na que nada avanzamos deste pleno, o esperpento da taxa. Dende o Grupo Municipal Socialista levamos sempre machaconamente cunha mesma situación, cunha mesma posición, con un mesmo posicionamento político, buscando o mesmo. Evidentemente se tratan de temas diferentes, pero conflúe o mesmo interese público que no que falábamos na moción: a defensa do público, a defensa do control público fronte a, neste caso, non nos outro, os abusos a que dá lugar ás explotacións por intereses privados. Evidentemente non sempre nos casos, pero sí que a especulación de dereitos dos cidadáns, das cidadás, como é o dereito á auga. Sobre esta cuestión, efectivamente, se acaba de decir por diferentes compañeras e compañeiros voceiros. Érase unha vez unha depuradora que non depuraba, érase unha vez un goberno que se comprometeu con investigar e depurar esas responsabilidades, érase unha vez un acordo plenario adoptado por esta bancada que
que decidía investigar, que decidía derrogar aquela taxa maldita do Partido Popular e que decidía abrir accións xudiciais frente a todos os abusos e estafas, non vou decirlo en sentido tipificado do Código Penal neste momento, que se iban a adoptar toda unha serie de medidas para resarcir a cidadanía do engano a que Emafesa, os intereses privados amparados por acción ou omisión polo insuficiente ou ausente, polo ausente control público no seu día, levar a cidadanía. Ben, o certo é que esa historia que empezaba ao comenzo do goberno con esa insistencia na depuración de responsabilidades, tamén na depuración real, se produce como un xiro que xa falamos tantas veces por parte do autochamado goberno rebelde para que sucumbe nas augas de Emafesa sin intención de depurar responsabilidade alguna e convertíndose en cómplice fiel dos intereses desa empresa privada que antes tanto se decía, daquelos tiburóns, daquelas palabras que non vou repetir, que decía o propio alcalde. O Partido Socialista, o Grupo Municipal Socialista, mantivo sempre a mesma posición. Averiguación das responsabilidades, seguimos no mesmo. Implantación xunto cos orzamentos de decisións que afectaran relativas ao entorno da taxa. Vou ponerme na historia recente porque senón non saímos de aquí, aparte que está xa todo máis que debatido, dun entorno respecto da taxa no que incluirían as seguintes cuestións. Primeiro, unha taxa axustada ao coste do servizo como se tería que producir dende o principio. En segundo lugar, a devolución á cidadanía do inxustamente cobrado, recoñecido polo propio alcalde, polo tanto da devolución dos 800.000 euros cobrados indebidamente aos ferroláns e ferrolás. O saneamento rural, de feito o propio Grupo Socialista posibilitou a través das enmendas aos orzamentos a inclusión da cuantía do saneamento rural que se comprometería, ademais se complementaría, co superávit, co aprobación do superávit no que iría esta cuestión. Dende logo queda, por suposto, se pode explicar de novo, o convenio inexistente con Narón, ese convenio que se iba a asinar fai un ano e medio, se pode falar de todas as contas de Emafesa, se pode falar de insuficiencia de documentación ou da non aportación de documentación, se pode falar de cando se daba por válida como información de auditor funcionario público a que daba o propio xerente de Emafesa. Se pode falar de todo o que se di, e se pode falar de mesmo que incluído no aspecto máis estricto da taxa, da palabra que daba, non teño a data, senón a busco, pero o propio alcalde na Comisión de Facenda respecto da exclusión do custe dos interceptores, algo no que estábamos de acordo para aprobar a taxa xusta, que dixo es mi palabra, que non entrará o custe dos interceptores e, polo tanto, eso se vai modificar. Esa palabra tan traída elevada, esa mesma palabra que se daba para a averiguación das responsabilidades de Emafesa, para ver o que tiña acontecido con esa depuradora que non depuraba, esa mesma palabra que serviría para devolver, que serviría para devolver a cidadanía os 800.000 euros ou para o saneamento rural, esa mesma palabra volve a quebrar unha vez máis e hoxe efectivamente tamén entran incluso nesta cuestión na que non vamos a entrar en debates técnicos. Isto é unha corporación política de vontade política, pero ademais difícil entender como se pode entender como amortización algo no que o Concello pon só unha mínima cuantía. Polo tanto,
difícil de entender, pero que ademais, e se facía referencia antes, se traen unha vez máis as cuestións non participadas, se modifican as palabras ditas mesmo na Comisión de Facenda, como decía, no que daba a súa palabra o alcalde, despois cando non pode modificala, nin siquiera se volve a xuntar a xunta de voceiras e voceiros para ver a situación, e dende logo xa nos esquecimos, ou se esqueceron, da devolución á cidadanía dos 800.000 euros indebidamente cobrados, e máis, se deixa un testamento para a seguinte corporación a determinar polo seguinte goberno para seguir satisfacendo a ambición desmedida da empresa dos intereses privados de Mafesa. E é certo que a obsesión por parte do novo goberno rebelde por non goberno rebelde por non traer ningunha cuestión que modifique a calidade de vida da cidadanía de Ferrol, por non traer, por seguir perdendo inversións, por non traer proxectos que modifiquen esta cidade e corrixan a deriva na que leva xa demasiados anos, pois esa escasa ambición ou nula ambición para modificar, sin embargo se contrapón co ambición desmedida para satisfacer canto pida a boca dos intereses privados de Mafesa. Lamentamos con sinceridade que se continúen perdendo oportunidades para facer o que se ten que facer, para cumplir a palabra, para xestionar os intereses públicos e colocalos ao servicio da cidadanía, para exercer o control público en aras á xustiza social e en aras ao cumplimento de beneficios para esta cidade, dende a devolución do indebidamente cobrado ata o saneamento do rural, ata a exclusión dos interceptores, ata as exigencias con Narón. Polo tanto, é obvio que non os imos a acompañar nunha nova proposta fraude que traen a este pleno por enésima vez. Señora Aneiros. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Yo, antes de empezar mi intervención, solo me gustaría, para aclarar, creo que es bueno ilustrarnos a veces sobre lo que se dice en los plenos, y me gustaría simplemente traer unas declaraciones del alcalde el 15 de septiembre del 2015, perdón. 15 de septiembre de 2015, que fue el pleno en el que se aprobó la suspensión de la tasa. E decía el alcalde en aquel día: eu creo que, en primeiro lugar, a suspensión da aplicación da tasa implica que non se lle vai a cobrar ningunha taxa a ningún veciño ni ningunha veciña de Ferrol, que é o que nos levamos no noso programa, como levaban moitos grupos aquí presentes. Yo le invito, señor alcalde, a que imprima el debate plenario del 15 de septiembre de 2015, porque lo que estoy leyendo son sus intervenciones. É unha época da administración electrónica, non penso imprimir ese papel, pero vamos, logo no meu turno de palabra explicaré. Yo, si usted lo imprime o no lo imprime, va a hacer lo que quiera, es su problema. Yo solo le estoy diciendo lo que dijo en septiembre del 2015, que su objetivo era no cobrarles absolutamente nada a los vecinos de Ferrol. Solamente es para aclararlo y evitar pues que se me llame mentirosa cuando a lo mejor los que mentían eran otros. Y en relación al punto que nos ocupa, pues lo primero que me gustaría es poner en evidencia pues las formas de este gobierno, las formas que ya son habituales en este tipo de temas. El poco rigor, el poco respeto ante asuntos de vital importancia en los que parece que, bueno, pues desde luego si algo está claro es que no hay interés ninguno por buscar consensos, por dar información y por intentar tomar decisiones pues de la mano de grupos municipales por parte de un gobierno pues que no tiene evidentemente, y como todos lo estamos viendo, el respaldo y el apoyo de los demás grupos municipales. En la primera ya se dijo, pero bueno, en fin, en la primera de las comisiones informativas a la que se llevó este asunto, se le preguntó por una cuestión no menor y se le preguntó por la inclusión en esa tasa de esas cantidades que se le pretendían cobrar a los vecinos
para la inversión de los interceptores de esta ciudad. Una inversión que siempre manifestó usted, señor alcalde, que no se podía cobrar, que bajo ningún concepto la iba a cobrar a los vecinos. Bien, una vez que observamos en esa propuesta que se incluye el cobro a los vecinos de esas cantidades que usted prometía que no iba a cobrar, se le explica y se nos indica que efectivamente es un error, que detectó la noche anterior y que, bueno, que la va a modificar. Pues bien, es más, le puedo decir más, ya en el informe de Audita que meses antes se nos había pasado, ya se incluía esa cantidad incorporada al cálculo de la tasa, ya se le advirtió en la comisión y ya dijo de aquella que se iba a modificar. Viene a comisión y viene exactamente igual. Bien, pues después de reconocer que era un error, esta semana en la comisión queda aclarado que no era un error. Lo que queda aclarado esta semana es que se nos entregan 3 informes que lo único que pretenden es acreditar, pues bueno, que nuevamente usted dijo una cosa para hacer la contraria. El que prometía que no iba a incluir esas cantidades, que no las iba a cobrar, finalmente aporta 3 informes que justifican incluirlo. Eso es lo que usted prometía y eso es lo que usted finalmente hizo. Bueno, pues, en fin, por otro lado, en comisión también se le ha pedido, y ya también se ha citado por los demás grupos municipales, que se aclarara un extremo que no es menor, y es que usted, al incluir en esa tasa, la voy a llamar tasa por evitar lo de la prestación patrimonial y demás, al incluir esa cantidad, pues le preguntamos dónde está el documento que avala la inclusión de esos casi 400.000 euros que se incluyen en el cálculo de los costes totales. Y lo cierto es que a día de hoy no existe ni un solo documento que justifique, que avale esa incorporación. Se habla de esa adenda número 2, se habla de esa adenda que no pasó nunca por el Pleno, que no fue aprobada y que, por tanto, pues a día de hoy no tiene validez. Casi 400.000 euros que están incrementando esta tasa. 400.000 euros sobre los que le hemos preguntado, sobre los que nos dijo que se nos daría información y no se nos ha dicho absolutamente nada. Y en todo caso, insisto, creo que si se incluye en una tasa una cantidad, lo mínimo es que eso tenga una acreditación documental que hoy no existe. Por tanto, la primera cuestión es la necesidad de aclarar por qué se incrementa esa tasa en esas cantidades cuando aún no están reconocidas. Segundo, información, señor alcalde. Son incapaces de mantener informados al resto de la corporación de lo que está pasando, de lo que hacen, de lo que planean, a pesar de ser temas vitales y para los que necesitan mayorías. El martes pasado, señor alcalde, tuvieron una reunión con la directora de Augas de Galicia. Hemos preguntado en el día de ayer en la comisión informativa, la presidenta ya no estaba y no nos pudo contestar. El concejal responsable del área de servicios no tenía idea absoluta pues de lo que había pasado. Por tanto, nada sabemos de lo allí acontecido. Sí que es cierto que a los medios de comunicación ya les comunicó hace un tiempo su intención. Su intención parece ser que es pasarles la gestión del saneamiento a Aquaes. Desconozco si ustedes han hecho los números, desconozco si esa cuestión va a salirle más barata, va a salirle más cara a los vecinos, en fin, no sé si esto es una huida adelante, un anuncio más a los que ya nos tiene acostumbrados, que nunca se materializará. Desconocemos cuáles son sus planes porque simplemente no nos da información. Antiguamente, hace un tiempo, iba a mancomunar el servicio con los demás concellos de la ría. Bueno, pues bien, ahora dicen esto, pero desde luego la información que nos da no existe. Por tanto, nos traen esta propuesta de tasa sin información relevante al respecto. Otro tema pendiente, Narón. ¿Qué pasa con Narón? Seguimos cobrando por el saneamiento a los vecinos de Ferrol y usted sigue permitiendo que al final sean los ferrolanos los que estén soportando el coste de depurar las aguas residuales de los vecinos de Narón. Más de 1 año y medio sufriendo esta situación y yo pregunto cuánto tiempo más vamos a seguir tolerando esto. ¿Qué pasa con aquel convenio que decía usted que en unas horas lo iba a tener finalizado? ¿Qué pasa con el requerimiento que usted llegó a anunciar que le iba a hacer al Concello de Narón para reclamar todos esos gastos? ¿Qué pasa con todas esas promesas, con todos esos anuncios? Nada de nada. Sigue pasando el tiempo y pasa el tiempo y año y medio
medio después pues seguimos exactamente igual, como si el tiempo no pasara. Pero lo cierto es que sí que pasa. Y traen ahora esta propuesta sin tener claro qué repercusión tiene todo esto sobre la ciudad, sin tener claro qué va a hacer para evitar que los ferrolanos tengan que seguir soportando que sea Ferrol quien se siga haciendo cargo año y medio después de lo que gasta Narón. Y nos presenta una tasa que dice que es más barata, pero en la que suprime cuestiones fundamentales de las que tendremos ocasión de hablar, como es el saneamiento del rural, la inversión para el rural. Es más barata, pero suprime esas cantidades que estaban previstas para que el saneamiento en el rural fuera una realidad. Y es que, ¿cuáles entonces son los planes que usted tiene para llevar a cabo el saneamiento del rural? ¿Existe un proyecto que tendría que estar ejecutándose en este momento con un plan financiero? ¿Y qué hay del saneamiento del rural? Tampoco, nada. Y la tasa que usted está cobrando, que efectivamente es la del 14, y nosotros no tenemos por qué decir que no, es la del 14, la que se aprobó en el 14, una tasa que se aprobó cuando se inició la puesta en marcha de la depuradora, con unos costes de arranque superiores y con unas previsiones y unas estimaciones, porque en aquel momento no había gastos reales, porque aún no se habían causado esos gastos, aún no se habían generado esos gastos. Una ordenanza que se tendría que haber modificado en estos últimos años, en vez de suspenderla, lo que habría que haber hecho sería adaptarla a esos costes reales. Y mire, yo hoy creo que aquí se hizo una cuenta así a grosso modo por parte incluso del representante de la plataforma. Con la ordenanza en vigor se está recaudando, si cogemos la última liquidación del 2015, la que usted le va a pasar al cobro, o usted no, la siguiente, la que usted obliga a la próxima corporación a pasarle al cobro a los vecinos para cobrarles los gastos del 2015 y 2016, pues mire, con esa ordenanza se está recaudando una media, si hacemos la suma, de 2,8 millones de euros al año. Con esa liquidación lo podemos comprobar. Para cobrar los atrasos de esa tasa que usted suspendió, 2,8 millones cada año. Pues bien, decía que si se están cobrando 2,8 millones, en esta propuesta nos dice que los costes actuales ascienden a unos 2,3 millones de euros al año. Es decir, usted firma esas liquidaciones para cobrarles atrasos a los vecinos por 2,8 millones de euros al año, va a seguir recaudando 2,8 millones de euros al año por aún los 2 años de atrasos que quedan pendientes, el año 15, el año 16, pero los costes reales son 2,3. Y yo me pregunto, ¿qué pasa con la diferencia? ¿Usted qué está permitiendo que el socio privado se quede con ese medio millón de euros al año? ¿Qué pasa con la diferencia? El otro día en la comisión se lo comenté y tampoco contestó. ¿Qué pasa con ese beneficio que repercute, que cobra la empresa sobre los costes reales? Es que aún van a cobrarle, es que usted firmó ese decreto para cobrarles a los vecinos los atrasos del 15 y del 16, cuando sabemos que son superiores a los costes reales. Es que si tenemos en cuenta todo el 15, todo el 16 y parte del 17, es 1,5 millones de euros, señor alcalde, de más que está cobrando la empresa. Y me dice que usted esto no lo va a tener en cuenta para calcular la tasa. Pues se lo dije en comisión, se lo vuelvo a decir, hagamos los números. Hagamos esos números, señor alcalde. ¿Cuánto han pagado los vecinos? ¿Cuánto van a pagar de más los vecinos de Ferrol? Hagamos esos números y sabremos cuánto es el beneficio que la empresa está obteniendo de todas estas cantidades. Descontemos en la próxima ordenanza estas cantidades que se están cobrando de más. Reduzcamos adecuadamente la tasa, y a reducirla adecuadamente es bajarla más de lo que usted nos propone aquí, señor alcalde. Simplemente le invito a que hagamos esos números y a que compensemos a todos los vecinos de Ferrol por esas cantidades excesivamente y que son superiores y que todos reconocemos que son superiores, para evitar un perjuicio económico que solo perjudica a todos y cada uno de nuestros vecinos. Los vecinos de Ferrol están pagando ahora
pues ya lo dije antes, aproximadamente un 50% más en sus recibos. A partir de junio de 2019 van a tener que pagar más de 5 millones de euros. Y no sabemos cómo lo van a hacer, porque usted ha firmado un decreto que establece que en 2 meses lo van a tener que pagar. Si dividimos los más de 5 millones de euros entre una media, entre unos 32.000 abonados que son, bueno, pues le resulta que cada vecino, cada abonado va a tener que pagar unos 170 euros. 170 euros que se los vamos a cobrar en 2 meses. Bueno, pues estas son cuestiones que hay que aclarar. Usted en el decreto dice que cabe la posibilidad de establecer algún fraccionamiento, y ese fraccionamiento va a tener intereses para los vecinos de Ferrol. Todas estas son cuestiones que nos interesan a todos y que todos deberíamos tener claras. Ponga todos estos números sobre la mesa. Hay margen para rebajar esta tasa, hay margen para compensar esta situación que están sufriendo ahora mismo los vecinos de Ferrol. Es una situación que usted ha generado, señor alcalde, pero desde luego lo que no podemos es aumentar ese beneficio a costa del sacrificio de los vecinos de nuestra ciudad. Por tanto, le vuelvo a decir, hagamos los números porque hay margen para rebajar esta tasa y compensar toda esta situación que usted ha generado. Moitas grazas pola brevidade das intervencións. O presidente agradece enormemente. Vamos a ver. Vostede, señora Neiros, o que me está a dicir é que aprobou unha taxa, vostede votou a favor, no ano 2014, pola que quería cobrar 1,5 millón de euros máis a cidadanía. Bueno, pues me parece perfecto. Faga esa confesión pública de que querían recadar 1,5 millón de euros máis do que se precisaba para manter o servicio. Me quito o sombreiro pola súa sinceridade, transparencia, esa confesión pública de que ese 1,5 millón de euros, non me interrompa que eu non interrompí, eu non interrompí, que ese 1,5 millón de euros de máis pensaba recadarse polo Partido Popular. En segundo lugar, podes pasar, Pedro, en segundo lugar, eu creo que, bueno, aquí cada un traballará máis, menos, non vou entrar a xulgar o que fai cada quen, pero sí, falando coloquialmente, aquí un prepara o seu rollo na casa e o coloca no pleno, pase o que pase. É dicir, todos os grupos, aínda que eu expliquei antes da miña intervención e presentación o que acontecía coa adenda número 2, que pode vir incluída na taxa ou na ordenanza da prestación patrimonial de carácter público, aínda que se aproba a posteriori, pois todos volveron a preguntar como se eu non dixera nada, que é algo surrealista, porque claro, como collemos un papel e o lemos de cabo a rabo sen ter en conta que a xente a veces a mellor se aburre deste tema unha, outra vez, repetindo argumentos, repetindo, pero bueno, cada quen ten a súa maneira de facer as cousas. Por tanto, non me vou reiterar no respecto na adenda número 2, como tampouco vou reiterar o tema do adiamento da aprobación dos padróns, que, como digo, é por cumprimento dunha sentencia judicial, que está pendente de recurso e que a expectativa do Concello é gañar ese recurso, que non teña que pasarse o cobro eses recibos. Eu solamente vou ser moi breve, dicir únicamente ao señor Rivas que o control das analíticas podemos poñer a disposición dos grupos a competencia para a supervisión e control a ten Augas de Galicia, que se está a facer de xeito periódico, a última analítica de novembro, cumpre con todos os parámetros marcados por as directivas europeas, por tanto a depuración é real. Os invito a recabar esa documentación que lle facilitaremos e que a fai a empresa Adantia. O informe que se fai para o estudo de custos o fai Eudita, pero é validado polos enxeñeiros municipais, polos funcionarios públicos que validan esa operación. Non é escudarse nos funcionarios, é que é un trámite legal obrigatorio, senón poñemos unha tasa de €1 e a ver que pasa. Se non fai falta informe de funcionarios, nin hai que respaldarse nos funcionarios, pois nada, aquí isto República Bolivariana e pa diante. O gallá. Outra cuestión, aquí estamos escollendo entre dúas cousas: manter unha taxa que a propia persoa que a impulsou, o seu grupo impulsou, está sobredotada na recadación, ou coller unha taxa axustada ao servizo cuns informes que son claros e meridianos respecto a que o estudo de custos é correcto, que vai supoñer un axuste que beneficia a cidadanía
E todo o demais que se pode poñer en cuestión, como se tratou o tema no pasado, etc. Pero todo é aderezo. Aquí o que se trae a aprobar é unha taxa máis barata para os cidadáns de Ferrol. Todo o demais se pode discutir, é rebatible, pero o que se vai votar é se se quere aprobar unha nova taxa que vai supoñer que os recibos sexan máis baratos ou se vai aprobar ou se vai continuar cunha taxa que a propia impulsora da mesma confesa que é unha recadación superior e con moito o custo do servizo. Señora Leira. Señor Rivas Afred. Señor Rivas. Sí, algunhas cousas as que vostedes acaban de referir en concreto, ademais. Decía que todos os grupos lle preguntábamos pola cuestión da adenda número 2, non lle preguntei nada, O único que lle dicen é que vostede estaba cometendo unha aberración política polo feito de incluir as obras nunha taxa e que ademais o feito de que non amortizase na parte íntegra desas obras era unha administración ademais, unha aberración ademais administrativa. Por tanto, non lle estou a preguntar nada, lle estou a decir que incluir as obras é un absoluto despropósito político. Vostede fará o que queira facer, xa o fai. A segunda cuestión, vostede publica os padróns porque os quere publicar. É unha decisión que toma vostede de maneira unilateral, ademais, sin que conte con ningunha exixencia de ningún tipo. O fai porque o quere facer. E o fai como quere facer e dilatando no tempo a súa aplicación. Terceiro, as analíticas. A cuestión das analíticas. O primeiro que podía facer coas analíticas era entregarlle a Saudita. Xa que as ten, entreguei a Saudita, que a que fai o análise da taxa e recolle no informe que Mafesa non lle está a entregar as analíticas correspondentes aos meses que lle está a solicitar. Por tanto, o primeiro que debería facer non entregarlle ao Bloque Nacionalista Galego, que non lle vai dicir canto ten que poñer a taxa. Non sei se €1 ou 2, non sei se é por unha cuestión de que son unha república bolivariana ou bananera. Pero primeiro entreguelle a Saudita. E despois xa non las dará a nos, non se preocupe por nós. Pero primeiro entregue a Saudita, para saber se realmente o que se está a facer en esta cidade é unha depuración ou non, cando menos sabelo. Porque se eso non se está a producir, deberíamos exigir responsabilidades a quen fixo a infraestructura e a quen nos entregou esa infraestructura sin que poida funcionar como ten que funcionar. Pero claro, de eso non se quere falar nada. De eso non facemos ningún tipo de debate. Aquí o que vimos a debatir é que a taxa é máis barata que a anterior. Claro, como se a taxa anterior viñera caída do ceo, nin que foran os 10 mandamentos. Alguén nos impuxo a taxa anterior. Non foi vostede, co Partido Popular, o que lle levantou a suspensión a esa taxa que ven agora vostede a decir que está sobrevalorada. Non foron vostedes. Foi, non sei exactamente quen. É unha taxa que leva aquí, dilatada no tempo e que existe de maneira eterna. Non foron vostedes os que se fixeron cargo da depuradora xunto ao Partido Popular. Non foron vostedes. Deberon ser non sei quen. E que espera, sinceramente, do Partido Popular? O Partido Popular fai como Poncio Pilato, se lava las manos. Pacta con vostede a taxa, pacta con vostede facerse cargo da depuradora e agora ven a decir que temos que pagar a depuración de Narón. Hai que ter valor, Nos facemos cargo dunha infraestructura que depura as augas de Narón e as de Ferrol. E ahora se ven aquí a decir que estamos pagando a depuración de Narón. Cando o Partido Popular, nesa taxa famosa que aprobou no ano 2014, xa inclúe que se Narón non paga, o tenemos que pagar os veciños e veciñas desta cidade. E iso foi o que vostede colleu e decidiu que había que levantarlle a suspensión, que era urxente levantar a suspensión da taxa ao Partido Popular. E xa na taxa do Partido Popular viñan as obras, non estaba facendo vostede ningunha novidade creativa. Xa o decidiu Rei Varela no seu momento, xa nos dixo que íbamos a pagar o 10%, o pouco xa nos dixo que era o 13%, e hoxe xa sabemos que o que vamos a ter que pagar é o 25% desas obras. E agora lles veñen a decir que incorporan 400.000 euros na taxa que vostedes queren aplicar. E vostedes nos ven a decir que aquí o único que se discute é se a taxa é máis barata. Acabo de decirlo, na súa intervención acaba de decir eso. Aquí non se discute de nada, eso é evidente, eso está claro. Dos problemas fundamentais que ten esta cidade non se discute de nada.
Non se discute de por que temos que pagar esas obras, que no resto do Estado pagou o Estado, non se discute por que temos que bombear 45 metros de altura, non se discute por que temos que asumir uns custes eléctricos que son exorbitados, non se discute nada. Non se discute por que Mafesa non dá conta de nada, deso non se discute nada. Aquí o que se discute é se pagamos 30 céntimos menos ou 30 céntimos máis. Así nos vai, e así lles vai ao resto e ao conxunto da cidade. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Sestallo. Sí, a verdade é que lembro que decíamos no pasado pleno que con vostede sempre coloca a tesitura neste pleno de elegir entre o malo e o peor, é sempre esa posición. Ademais, permítame que yo repita, de calimero, de víctima frente a todo, frente a todos, porque todo lle sale mal e vostede non asume ningunha responsabilidade. Vostede que é o alcalde desta cidade que fai e desfai como quere, bueno, non é creíble, señor Suárez, non é creíble. Existen, sen dúbida, acordos que o Partido Socialista exixiu poner por escrito, e por escrito están. Existen acordos que están anunciados en público neste pleno, con documentos que supoño, non sei se ten aí, os teño aquí se quere que yo recorde, das condicións necesarias para a implantación da taxa. De veras, non somos capaces de entender a ofuscación, xa non vou a decir a acostumbrada falta de traballo, sino a ofuscación ou empecinamento en incumplir todos e cada un dos compromisos que vostede asume públicamente. Non o entendemos. Se decía antes respecto da contratación, cando fala primeiro que hai que remunicipalizar, logo mancomunar con Narón, logo mancomunar con toda a mancomunidade, logo que tal. Respecto a taxa, temos apuntados hasta o episodio 12 de modificaciones das propias situación, e é certo que se lembraba agora que vostede mesmo na comisión decía que o tema que algún dos temas que aparecían agora, efectivamente vostede o detectar o día anterior, a noite da comisión, e polo tanto non deu tempo para a comisión, pero modificaría. E seguimos igual, o sea, seguimos exactamente igual. Collemos a ata da comisión, nos facemos un déjà vu, nos colocamos aí, o señor Suárez se dá conta de que comete un erro e polo tanto non pode ir así ao pleno, pero chegamos ao pleno e o erro sigue aí. Polo tanto, o que non pode pretender é que todos os demás lle acompañen, dende logo o Grupo Socialista non, nesa variación tan flexible que vostede ten da súa capacidade de entregar a palabra. Si vostede ten esa palabra, ese compromiso tan flexible, de maneira que lle vale igual decir unha cousa que a contraria, que defender o público e o privado, que de incluso utilizar agora como exemplo para mellor e para peor a República Bolivariana, cando que acabamos de atopalo no seu propio bucle, incluso cando fai os chistes. Señor Suárez, non espere que os demais lle acompañemos. Non podemos estar a falar de tasas que toman o pelo a cidadanía, de costes que toman o pelo a cidadanía, ni de condonar deudas aos intereses privados especulativos que van en detrimento da cidadanía. O que necesita Ferrol é unha taxa xusta, que recolla os 4 puntos que nos comprometimos todos e todas públicamente ca cidadanía. E se non se pode, se ten que explicar e se ten que volver a reunir vostedes, se lle dixemos dende o Grupo Socialista no foro que creera, ca participación cidadá, nas horas que seña. O Grupo Municipal Socialista se puso a súa disposición para estar as horas que fixera falta para chegar a un acordo sobre esta cuestión, pero vostede está demasiado ocupado sempre en non sabemos que,
para fuxindo dos deberes que o propio cargo lle impón e debería sentirse como imposto. Lle instamos ou lle pedimos, señor Suárez, que faga as modificacións a que vostede mesmo se comprometeu. Xa non vou a pedir que fagas que lle pedimos os demais, que faga as modificacións que vostede mesmo se comprometeu e que están plasmadas nun documento e, se as fai, se fai o que nos comprometimos nun documento público, pode estar seguro, e eu digo aquí públicamente, que o Partido Socialista lle acompañará na votación. Mentre siga vostede facendo trampas unha e outra vez, evidentemente non contará coa complicidade deste grupo. Señor Neros. Sí, señor alcalde. La verdad es que no esperaba menos en su contestación, porque cuando usted las cosas no le salen bien, pues bueno, pues como los niños pequeños que tienen que la pataleta, pues bueno, en fin, ya nos conocemos, señor alcalde, pero yo tampoco le voy a permitir que manipule mis palabras, ni que ponga en mi boca cosas que no he dicho, porque yo no he hecho ninguna confesión pública en los términos que usted ha manifestado. Si a usted le hace gracia, a mí ninguna. A mí, que pongan en mi boca cosas que yo no he dicho, yo lo que le leí antes lo dijo usted en un pleno, ya lo consultará telemáticamente o como usted tenga bien, con la nueva administración electrónica, con todo lo que usted quiera, pero eso lo dijo usted. Pero mire, yo no he dicho lo que usted sí que acaba de poner en mi boca, yo no hice ninguna confesión pública. Yo lo que dije, y lo que mantengo y mantendré, es que en el 2014 el Partido Popular aprobó una tasa. Mire, una tasa que iba con un informe económico, curiosamente de la misma auditoría que es la que somete usted a revisión las cuentas anuales de Mafesa, la misma. Pues esa misma empresa hizo un informe económico para valorar cuál era la tasa, la del 14, que había que cobrar a los vecinos. Era una tasa que coincidía con el inicio de la puesta en marcha de la depuradora, una tasa que coincidía con un momento en el que no se sabía cuánto se podía gastar en luz, en personal y demás, sino que se hicieron estimaciones, previsiones, y en todos los documentos se establecía que al año siguiente, es decir, cuando usted llegó a la alcaldía, había que modificar esa tasa y adaptarla a los costes reales. No sé si me expliqué. Y por eso se aprobó la tasa del 14, con previsiones y con incluso unos gastos mayores que están acreditados en la documentación, porque la puesta en marcha y el arranque de la depuradora tenían unos gastos mayores y excepcionales. Esa es la realidad, señor alcalde. Y en el 14 se aprobó la tasa que tuvo que aprobarse y que esa tasa tenía que ser modificada en años posteriores. Pero claro, ¿qué pasó? Que hubo un cambio de gobierno y en vez de modificarse la tasa, lo que hizo el gobierno fue suspenderla, dejar de cobrarla, y la dejó de cobrar durante 2 años, no la modificó. Es más, trajo a este pleno no modificaciones, señor alcalde, no diga usted que trajo modificaciones. Lo que usted trajo aquí fue un intento de derogar la del 14 y aprobar una nueva, y a eso sí que le dijimos que no lo íbamos a permitir, porque eso era un juego político en el que nosotros no íbamos a entrar, que no íbamos a entrar porque era el suyo. Las tasas, las ordenanzas se modifican, no se derogan y se aprueban, y así se lo dijo el interventor en su momento. Esa es la realidad. Y esas tasas, como decía, usted las suspendió, la del 14 la suspendió y dejó pasar el tiempo. Y dejó pasar el tiempo con una tasa suspendida hasta que vino un juzgado que le dijo que eso lo hizo mal y que esa tasa no había ninguna razón para haberla dejado de cobrar. Y ahora, como no se modificó, va a tener que cobrarle a los vecinos todos esos atrasos de una tasa que viene del 14 que usted no modificó anualmente como tendría que haber hecho. Esa es la realidad. Así que yo no hago ninguna confesión pública. Yo lo que digo es que es absolutamente impresentable que hoy se esté cobrando la del 14 y nosotros nos abstuvimos en la votación para rehabilitar la tasa del 14 y para salvar la empresa que ahora usted llama empresa pública. Curiosamente hoy la ha definido como empresa pública. Es la primera vez que le oigo de su boca hablar de Mafesa como empresa pública. Hoy lo dijo, señor alcalde. Bien, hasta ahora no lo decía, ¿sabe? Hasta ahora no lo decía. Y mire, le decía que nosotros nos abstuvimos para rehabilitar esa tasa, pero lo mismo que votamos a favor para salvar a esa empresa pública, por responsabilidad, lo hicimos
También le dijimos en ese mismo pleno, y así consta en el acuerdo plenario, que había que proceder a su modificación. Un año después estamos aquí. Y un año después nos encontramos con que lo que usted ha aprobado es que los vecinos de Ferrol cobren la tasa del 14 por el año 15, por el año 16, por el año 17 y por el año 18, que es lo que está en curso. Eso es lo que usted ha permitido. Y nosotros eso no le damos el visto bueno, porque la del 14 estaba bien para el 14, pero no para el resto de los años. A ver si nos entendemos. Con lo cual, lo que usted dice y lo que usted pone en mi boca es simplemente falso. Porque yo lo que estoy reconociendo es que la del 14, claro que es superior a los costes reales, porque hoy tenemos costes reales, porque hoy usted ha encargado una auditoría, una empresa, a esta empresa Eudita, que dice que con 2,3 millones de euros cubrimos un año. Pero usted está cobrando 2,8. ¿Y el medio millón de euros restante qué pasa? Pues yo lo que le estoy proponiendo es que haga los números y que compensemos a los ferrolanos por todas esas cantidades que están pagando de más. Y por todos esos atrasos que van a tener que pagar de una misma tacada 2 años. 2 años, todo junto, por su nefasta gestión con el saneamiento. Eso es lo que digo. Y digo también, yo tampoco pregunté por la adenda número 2, es que no he preguntado absolutamente nada. Yo lo único que he dicho es que la cantidad que va en relación con esa inversión no tiene ningún documento que acredite ese importe. Que no existe ningún documento. Yo no le he hecho ninguna pregunta al respecto. Ya me quedó claro lo que dijo, pero también lo que yo digo es que ¿dónde hay un documento que diga que procede pagar esos 400.000 euros? Dígamelo, porque no lo hay y es lo que le estoy pidiendo. Igual que pido con respecto a Narón, claro, que me diga el señor Rivas que es que nosotros, el tema de Narón, mire, la responsabilidad de que Ferrol se esté haciendo cargo de los gastos de Narón es de ese señor que está ahí, por permitir que Narón se enganchara al sistema sin obligarle a firmar un convenio previamente que estableciera las obligaciones que tiene Narón de pagarnos a nosotros. No. ¿Qué hizo este señor? Pues primero que entre Narón y ya después veremos cómo le cobramos. Mire, no es así. Primero firmamos un convenio y después se engancha al sistema. Esa es la manera de actuar con responsabilidad. Y nosotros ahí no tenemos nada que ver. Nada que ver, señor Rivas, así que tampoco falte a la verdad. Y yo le vuelvo a preguntar, el rural, lo vamos a hablar en un momento. Es que en la tasa del 14 iba una cantidad para la inversión del rural, sí, pues nosotros así lo defendimos. ¿Y usted qué va a hacer con el rural? Es que en nuestra propuesta, con esta tasa del 14, hoy podría estar finalizándose el saneamiento en el rural, señor alcalde. ¿Y usted cuál es su proyecto? ¿Cuál es su propuesta? Nada. Pues esas son cosas de las que hay que hablar. Esa y otras muchas, señor alcalde, como ese futurible que tiene ahora de pasarle la gestión a Aquaes. Pero es que cada día hablamos de una alternativa distinta. Pero es que yo creo que en fin, esto es como, no sé, los ojos del Guadiana. Suben, bajan y, en fin, aparecen y desaparecen. En fin, señor alcalde, le vuelvo a decir, en todo caso, creo que lo primero que tenemos que pensar es que por su nefasta gestión y por su ausencia de una gestión razonable, los vecinos de Ferrol aún van a pagar en el año 19 los atrasos del año 15 y del año 16. Sabemos que son cantidades superiores a las que tendrían que estar pagando. Hagamos números y bajemos esta tasa para que entre en vigor ajustada de verdad y, desde luego, compensando lo que están pagando de más. Moi ben. Para pechar, únicamente dicir que o cinismo chega a puntos insospeitados, co que se di de que os gastos de posta en marcha obviamente eran superiores. Non sei se tiveron a ben cando foron disfrazados a prioriño de ver como estaba, coa mascarilla e o casco, como estaba a situación da obra, con galerías anegadas, con bombas que non funcionaban, sin persoal, con grietas nos tanques, sen funcionar as fases Sedifor e outra fase de xestión de residuos. Eso non é posta en marcha. Eso é unha instalación que se entregou a prisa e correndo para evitar perder fondos europeos. Eso é unha realidade e, como repito, unha e outra vez está en pendencia judicial a resolución ao respecto. Insisto, aquí hai moitos debates, se repiten unha e outra vez os argumentos, cada quen ten as súas posicións, todas lexítimas, algunhas rozan a pureza máis canónica nos argumentos. Eso é encomiable, dende logo. É moi fácil falar dende os
púlpitos, eso está moi ben, eu creo que é moi entretido para a xente que nos está vendo, que vemos 2 horas e cuarto falando do mesmo tema. Pero o certo de verdad é que aquí o único que se trae, insisto, é unha taxa cun estudo de costes feito por unha auditoría independente, validado por enxeñeiros municipais, e que o que pretende facer é deixar de que unha taxa que non é xusta se siga cobrando a ciudadanía. Se non se aproba esta taxa, pois continuaremos coa taxa que vostede di que aprobaron recaudando non sei cantos millóns de euros máis que non debían recaudar. Esa é a única realidade. Entón, sometemos a proposta a votación. Votos a favor? 7 a favor. Votos en contra? 17. Pois xa explicarán a veciñanza e a abstención, perdón. Pasamos ao seguinte punto. Empezou en contra, ¿no? Sí, contra. Proposta de aprobación da adhesión do Concello de Ferrol á Constitución da Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega e acordos complementarios. Señor Montes. Eu quería pensar unha cuestión, non sei se sería se podría alterar a orde do día para que pasar o capítulo de mocións e deixar os puntos, porque nada, agora que é as 11, para que a xente que respalda a moción dos PACs e tamén a do saneamento rural que están aquí presentes neste pleno, e xa que antes falábamos de horarios adecuados ou non, eu creo que polo menos a miña proposta é de alterar esa orde do día. Non sei se algunha obxección ao respecto, pois ten a palabra o señor Sendón. Benvido. Sí. Bueno, non foi sin tempo, desde logo. Teño que agradecer ao señor Álvaro Montes a deferencia e a xentileza que ha tido coa xente que levamos aquí 4 horas. Isto, señor alcalde, señores concelleiros, concelleiras, é insoportable. É insoportable. Non me extraña que a xente pase de vostedes. Esa é unha realidade. Hoxe estamos aquí perdendo efectivos, porque hemos perdido efectivos. Xa non quixemos traer a maior parte do rural porque sabíamos o que iba a pasar, entonces dixemos ir simplemente unha representación das asociacións de agrupación porque sabíamos o que iba a pasar e, desde logo, xa digo, hai que ter unha pouquiña de deferencia coa xente que lles ven a escoitar o espectáculo que están dando vostedes aquí. Un espectáculo que eu penso que a cidadanía de Ferrol non o merece. E, sobre todo, a verdade é que repiten e volven repetir o mesmo sempre para ao final votar sí ou non porque xa o traen decidido. Desde logo é lamentable. Discúlpeme por estas palabras. Entonces vou a ver se sou capaz de acabar porque xa estou moi canso. Señor alcalde, señores concellais, xa non son boas tardes, sino que son boas noites. O motivo da presentación desta moción ten como obxecto volver a denunciar a discriminación histórica que sufre o rural ferrolán e, sobre todo, nas últimas décadas ao carecer de proxectos, programas e actuacións por parte das distintas corporacións que nos han gobernado ao longo destes últimos anos. Esta débeda histórica, estimada en máis de 26 millóns de euros, foi recoñecida por toda a corporación no pleno de setembro do 2017. Promesas electorales incumplidas, compromisos adquiridos e non executados, plan de barrio sin executar, programa máis rural, nin siquiera o que se aproba por os veciños nestes plans se cumple. En fin, vemos como todos os grupos políticos sempre se acordan dos veciños do rural nas súas campañas electorales. Estámoslo a ver na actualidade. E ano tras ano non se acordan de incluir, sobre todo,
os que han tido responsabilidade de goberno as partidas presupuestarias específicas para o rural. Na actualidade, o presuposto do rural para o ano 2018 son como moito dos 700.000 euros, dos cales a maioría corresponden a inversións da Diputación a través do POSPLUS. Como vemos, compromisos que sempre han quedado neso, promesas e máis promesas. Fai 14 meses, pleno de setembro de 2017, veciños do rural, en concreto de Covas, presentaron outra moción para tratar máis ou menos os mesmos temas que traemos a este pleno. Compromiso coa mellora da calidade de vida dos veciños do rural, plasmada nunha inversión como mínimo de 1,5 millón para tal fin. Foi aprobada por maioría absoluta, 23 votos a favor e 2 abstencións do grupo BNG. Segundo, iniciar de xeito inminente os trámites necesarios para executar o proxecto xa existente do saneamento para a zona rural. Foi aprobado por 12 votos a favor, PP e Cidadáns, 10 abstencións, Ferrol Común e PSOE e 3 en contra, BNG e a señora Esterleira. Terceiro, descentralizar as actividades lúdico e formativas das diferentes concellerías para que no rural os veciños tamén poidan participar delas. Foi aprobado por unanimidade. Ao longo destes 14 meses, e a pesar de todas as reunións feitas entre vostede e as asociacións veciñais, nada do aprobado fixose realidade. Quizá un chisquiño no punto 3, pero do resto nada de nada. Co transcurrir dos tempos e co paso de corporación tras corporación, cada unha delas de distinto cor político, vemos como en cada legislatura os veciños do rural estamos sendo discriminados e tratados como cidadáns de terceira fila, a pesar de que a nivel fiscal somos igual co resto. Neste apartado temos que facer unha reprobación aos grupos da oposición, que só pensan nas siglas do seu partido e non na solución dos problemas dos veciños, como estuvemos vendo hoxe aquí, non? Porque o espectáculo bochornoso dado por todos vostedes con descalificacións, tanto políticas como personais, insultos, malas maneiras, etc., etc., non son o que merecemos os veciños de Ferrol, que si somos merecedores de outra forma de facer política e non hai máis que ver os abandonos que os grupos políticos maioritarios han tido nas súas filas. En fin, un consello para os próximos representantes do Concello. Recorden que veñen a solucionar os problemas da cidade e dos veciños e non a resolver as súas coitas políticas. E ainda encima, pois, con tanto tempo aquí. Ben, vemos como a actual situación non pode ser máis deficitaria, debido sobre todo ao alarmante abandono, ao menos nas prestacións obrigatorias que o Concello ten que garantir aos veciños do rural. O sexa, o pan e a leite de cada día. Desbroces, un problema endémico nesta legislatura que a día de hoxe vemos como aínda non comezou coa segunda pasada. Rebacheos de fochancas, asfaltado de viales, alumeado, traída de aguas, transporte público, outro problema sin resolver satisfactoriamente, sobre todo nas parroquias de San Felipe, Agraña, Brión, Mandía, Pazos, etc. En este asunto, estes últimos días, supoño que como regalo do Nadal, nos obsequian con unha enquisa posiblemente sexa a nova forma de gobernar e coñecer os problemas dos veciños, pois ás veces as asociacións de veciños é posible que non conozcan os problemas da súa parroquia e ademais fanse pesadas. En canto á valoración do formato da enquisa, e como diría algúns dos nosos galegos ilustres, manda carallo. Pero bueno, supoño que a Universidade da Coruña nos dará a solución ao transporte do rural, pois sigo entendendo que os veciños non teñen os suficientes coñecementos das súas necesidades de mobilidades. Seguimos, recorrida de lixo, limpeza de cunetas, cumplemento das ordenanzas municipais, sobre todo as relativas aos maderistas, e moitas outras prestacións necesarias e moi demandadas, as cales non contan por parte das corporacións coa mesma atención e tratamento coa que se presta na zona urbán. Internet, señal de televisión, actividades de ocio culturais deportivas, prestación de servicios sociais, conservación e potenciación das nosas playas, rutas de senderismo, festas. Nestes días estás a colocar o alumado navideño e en cada parroquia non pasan de 2 arcadas. Non merecemos máis tampouco, Como vemos, siguen tratándonos como cidadáns de terceira
sobre todo se vemos o despilfarro lumínico da zona urbana. Se en cada rúa, carreteira ou plaza se quitase só un 5% do colocado e o pasasen ao rural, pois outro galo cantaría. De calquer xeito, isto non é só culpa súa, pois é un mal que ven arrastrándose desde fai moitas décadas, ao igual que o resto de demandas. Se vemos como estaba a situación da zona rural fai uns 25 anos, temos que recoñecer que a situación algo ha mellorado, pero a pesar da lenta evolución do rural, esta non ha ido parella ao incremento e disponibilidade dos medios económicos disponibles. Na actualidade, 66 millóns. Non temos máis que ver o que vai a ocurrir neste mandato, onde se deixaron de invertir nos últimos anos moitos millóns de euros. En estes meses, dos prometidos 5,5 millóns de superáveis, deixa de invertir 2 millóns que tiña prometidos e, según as súas palabras, por falta de proxectos e tempo. Penso que non sería por falta de demandas, pois ao longo do programa Mais Rural as distintas asociacións veciñais e en concreto esta agrupación lle hemos demandado necesidades a esgallo para que invertisen nas distintas parroquias, moitas delas facilmente viables e sinxelas de ejecutar. Simplemente facía falta que vostedes se puxesen a traballar, algo que entendemos non han feito. Por todo elo, demandamos da actual corporación un compromiso co desenrolo e dinamización da zona rural e por elo exiximos inversións en obras, servicios, cultura, deportes, servicios sociais, actividades lúdicas, festas, etcétera, etcétera. Pero, señoras e señores concelleiros, as demandas antes reseñadas con ser importantes empezan a ser menos prioritarias que a carencia na maior parte das parroquias do rural, do saneamento, que é o que realmente nos moveu a presentar esta nova moción ao pleno. En pouco tempo, o equipo de goberno é posible que poida mudar de cor, como ven sendo tradicional. E se non cambia, que tamén é posible, pois terá como demanda prioritaria a nosa reivindicación, que se chama saneamento. Hasta fai pouco era a palabra maldita para a cidade de Ferrol, sobre todo no urbán coa depuración das aguas, e ainda seguimos tendo problemas, como estamos vendo aquí, non coa depuración, pero sí coa tasa. Pero sigue sendo, e creo que vai a seguir sendo, a palabra maldita no rural de Ferrol, alo menos outros 4 anos máis. De embargo, e debido á inoperancia dos políticos ferroláns, cando se diseñou o proxecto do saneamento de Ferrol, olvidáronse, como sempre, da zona rural, marxinada ano tras ano, a pesares de que a finales dos anos 90 colocouse o colector xeral, creo que con fondos europeos, e aí quedou a obra e as tuberías inutilizadas e baleiras, a pesar de pasar gobernos municipais de todos os cores. Por elo e por riba de todo, exiximos que dunha vez por todas acométase a obra do saneamento do rural con todos os medios disponibles que esta corporación poida sufragar ou demandar das distintas entidades, tanto autonómicas, provinciais ou estatais. Se me secou a boca de botar tanto tempo aquí. Señor alcalde, fai 14 meses lle decíamos que non podíamos exixirlle responsabilidades en todas as carencias anteriormente descritas, pero si lle pedíamos que, ao menos, nos dixera que pensaba da palabra maldita no rural, o saneamento. E por elo lle preguntaba se tiña algún proxecto novo, algún plan, algunha fecha de comenzo, algún presuposto. Resumindo, señor alcalde, preguntáballe se tiña algo na cabeza. Porque, habendo transcurrido casi 2 anos e medio do seu mandato, non sabíamos nada do que pensaba o seu goberno deste problema, aínda que en algunhas reunións do programa Mais Rural nos daba algún caramelo de sabor promesa de que iba a facer algo co saneamento. Pois agora mesmo, e despois do visto nos últimos plenos, vostede mesmo recoñece que non ha feito nada de nada, ou sexa, nin fu nin fa, e o caramelo ao final foi de sabor pica, pica. Señor alcalde, decía vostede no pleno extraordinario do día 7 de novembro que o Concello non ten a capacidade económica de acometer o saneamento do rural, máis ou menos sobre 7 millóns, e que deberían ser outras administracións as que deberían acometer as obras, e nosotros estamos de acordo en que efectivamente outras administracións ou outras entidades, Aguas de Galicia, deberían asumir total ou parcialmente esta obra,
pero, señor alcalde, para implicar a outras administracións, ao igual que facemos os veciños, hai que transmitir as necesidades do seu concello e para elo hai que facer algo que non é tan difícil de facer e para o cal foron vostedes votados polos veciños e polo que tamén se lles paga. É dicir, traballar. Digo traballar e non falar, é dicir, pedir reunións con responsables desas institucións e levarlles un proxecto con un presuposto. E como digo, isto só necesita traballo, algo que o seu equipo de goberno non ha feito e non sería por falta de coñecemento de que a zoa rural carece do tan necesario saneamento, pois mes tras mes, ao longo do seu mandato, tanto as asociacións veciñais do rural como a agrupación a cal represento, e facendo un símil musical, hemos estado tocando a gaita hasta romper a palleta, sen que fósemos escoitados. Pero vostede si sabía que a gaita sonaba porque moitas veces este representante veciñal demandáballe máis inversión no rural, o cumprimento do acordado nas reunións, os acordos tomados pasan igual que as mocións que se aproban neste pleno non se executan, e tamén demandábamoslle o saneamento. Tanto sonaba a gaita que nunha reunión do rural celebrada en Marmancón reproboume a miña atitude, simplemente por seguir tocando a gaita, é dicir, por seguir poñendo en riba da mesa as carencias e o abandono do rural. Señor alcalde, lle permito a sonrisa porque a mí tamén me gusta reír, pero é unha realidade e usted o sabe. Pero vexo que ten pouco oído musical para saber de onde viña o sonido da gaita, e nin siquiera o que esta interpretaba. En fin, paciencia, paciencia e máis paciencia. Señor alcalde, vostede tiña e aínda ten a gran oportunidade de ser o primeiro alcalde que deixase atado e ben atado o proxecto e comenzo das obras do saneamento do rural, ben con fondos municipais, para eso debería de servir o superávit, como con fondos compartidos con outras administracións. Pero, como lle decía anteriormente, para elo había que poñerse a traballar, primeiro elaborando o proxecto, se é que o anterior non valía, e logo xuntando as partes implicadas para entre todos buscar solucións ao problema. Sen embargo, vexo que han estado de vacacións dende o primer día do seu mandato, sobre todo neste tema. Gracias á presión da agrupación de asociacións veciñais do rural, no mes de setembro do 2017 nos presenta o programa Máis Rural, carente dun presuposto municipal para executar algúns dos acordos que se puderan adquirir, e a realidade é que así o hemos visto nestes orzamentos do 2018. Sen embargo, e ao longo do desenrolo do programa, prometemos dotar íntegramente o POS Plus 2017 e 2018 para inversión na zona rural e algunha partida máis, estimándose a cifra de inversións na zona rural en 1.200.000 euros. Amén dunha partida, e así está reflexado nalgúnha acta do programa do Máis Rural, unha partida para o saneamento de 500.000 euros anuais. En fin, señor alcalde, onde vai 1.200.000 euros do 2017 e os dos 2018? Bueno, pregúntolle se pensa facer algo para o 2019. Como decía ao principio da miña intervención, a débeda en inversións que este concello ten co zoa rural pódese estimar en máis de 26 millóns de euros. E voulles decir de onde saldría esta débeda: saneamento 7 millóns, asfaltados 10 millóns, obras en locales sociales veciñales municipais 3, obras de patrimonio municipal 4 millóns e playas 2 millóns. Señor alcalde, como sei que non teño dereito a réplica, sei que na súa intervención vainos a soballar con proxectos e obras en curso, que moitos deles veremos se non quedan no purgatorio, ou seja, non se van a executar ou pasarán para a legislatura seguinte. De calquer maneira, non lle vou negar que, efectivamente, e como di o refraneiro popular, o demo non é malo para todos. E sabemos que algúns proxectos están en marcha en algunha parroquia preto de 1 millón de euros. Pero a realidade é que na maioría das parroquias, e como di outro refrán, en tono sarcástico, nin as cheiramos. E, sobre todo, tendo en conta os casi 4 anos de mandato e deixando ao marxe o saneamento, as inversións no rural son insuficientes, algo que vostede mesmo recoñeceu en alguna reunión. De calquer xeito, e tomando ao pé da letra as súas palabras pola decisión aprobada no pleno extraordinario do pasado día 7,
de levar o superávit para a amortización de débeda, esperamos que no presuposto do 2019, se é que chega, e sendo que está cerca o sorteo da lotería do Nadal, a zona rural sexa agraciada con algún premio. Non pedimos lo gordo, non, con algún premio pequeno ou algunha pedrea. Conformaríamos, visto lo visto, decíalle que vostede xustificou a súa decisión dicindo que para o próximo ano sería máis doado incrementar as inversións. Señoras, señores, cargos electos da Corporación Municipal de Ferrol, este veciño que lles fala non só lles pide que aproben esta moción, pídolles que consideren as peticións demandadas e o seu firme compromiso para o desenrolo dun proxecto de futuro para a zona rural. Por todo elo, lles pido que apoyen a petición seguinte: a celebración dun pleno extraordinario na zona rural, e no cal se traten as demandas solicitadas polos representantes das entidades veciñais do rural para que a partir deste pleno se poñan as bases para o desenrolo dun proxecto da zona e planificar un programa de inversións tendentes a dinamizar o rural de Ferrol, co ánimo de cortar a despoblación do mesmo e, sobre todo, tratar de poñer en valor o tremendo potencial que temos co noso rural e as nosas praias. Para elo, entendemos que deberán adquirir compromisos a nivel de partido político, pois de nada vale o que aquí aproben se dentro de pouco hai outros concellais e o seu partido non adquiriu compromiso algún. Bueno, desexarlles a todos, xa que estamos prácticamente en decembro, unhas felices festas do Nadal, unha salida e entrada de ano, se pode ser mellor que este, que vai rematar dentro de pouco, pois o ser humano sempre debe tratar de mellorar. E para o ano que ven, que non lles quepa a menor dúbida que o rural seguirá loitando polas súas demandas coa educación e respeto que a institución municipal nos merece. Nada máis, e moitas gracias pola súa atención. Muchas gracias, señora Neiros. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, yo en primer lugar me gustaría dar las gracias a Sendón como representante de las entidades de todo el rural, de que hoy nos acompaña aquí, dar las gracias a todos y cada uno de los vecinos del rural, de los representantes de otras entidades vecinales de distintas parroquias del rural que han tenido la paciencia de estar aguantando tantas horas para unos pequeños minutos que esperemos poder dedicarles y que al fin y al cabo puedan sacar algún fruto de esto, que es de lo que se trata. Yo, además de dar el agradecimiento, pues bueno, yo creo que si algo tenemos que hacer todos es reconocer abiertamente pues esa deuda histórica con la zona del rural, una discriminación de muchos años atrás que ha llevado a que los vecinos del rural se encuentren en una situación realmente inferior a la que viven los vecinos de la zona urbana, que viene de mucho tiempo atrás y que desde luego siguen sufriendo y que pues yo tengo que reconocer que se ha acrecentado en estos últimos tiempos, en este último mandato. Creo que hay servicios básicos fundamentales que afectan especialmente a la zona rural y que se han visto especialmente perjudicados en estos últimos tiempos. Hemos vivido situaciones realmente esperpénticas con lo acontecido con el tema de los desbroces. Hemos tenido que ver cómo vecinos tenían que coger sus propias herramientas para proceder a la limpieza de las cunetas, para proceder al desbroce de los viales, porque simplemente pues los desbroces efectuados por el concello realmente fueron más que escasos. Yo lo he dicho en más ocasiones, en el mandato anterior se hacían 2 por año y probablemente fueran insuficientes, probablemente, y hay que quizás reconocerlo, pero se hacían 2 al año y en este caso ni siquiera se han hecho. Hay otra asignatura pendiente que es el tema del mantenimiento de viales. En este mandato hemos estado durante varios meses, demasiados meses, sin contrato, con una cuadrilla mínima de obras que subsistía y podía hacer pues lo básico, pero que evidentemente no llegaba a nada cuando hemos visto cómo
la cuadrilla estaba formada por 2, por 3, por 4 personas, no más, para toda la ciudad durante demasiados meses. ¿Qué decir también de los aglomerados, ¿no? De los aglomerados tan necesarios también en la zona del rural, y un montón de proyectos que, además de estar redactados, pues todavía no se ha iniciado la ejecución? Son muchos los proyectos del rural pendientes: aglomerados en Catabois, en Mandiá, la carretera de Pazos, obras como el aparcamiento del cementerio de Covas, la carretera del cementerio de Serantes, como las marquesinas en general del rural, que sufren un abandono importante. En fin, muchas y muchas demandas de la zona rural que es necesario acometer, que muchas están con los proyectos redactados, pero que falta la ejecución. Lo mismo decir, por supuesto, del transporte urbano. El transporte urbano, que en el caso de la zona rural afecta especialmente por la escasez de servicios, por la escasez de horarios, y que precisamente tiene más justificación para los vecinos que están más alejados precisamente del centro de nuestra ciudad, y que precisamente deberían tener un transporte a la altura de, de la ubicación en la que se encuentran, para precisamente mejorar la llegada al centro, mejorar el acceso a las instalaciones sanitarias y demás. Y una última cuestión, que efectivamente es la del saneamiento. Y a mí, a pesar de que se cuestiona en muchas ocasiones, pues yo tengo que defender la existencia de un proyecto, que no es un anteproyecto, que no es un proyecto básico. Existe un proyecto de ejecución, existe un proyecto que está preparado para sacar a licitación. Existe un proyecto que en el mandato anterior se redactó, que los vecinos del rural fueron testigos de que hubo una iniciativa primera que pasaba por el establecimiento de las mini depuradoras, una propuesta que no gustó a los vecinos, que no gustó a algunos grupos municipales que estaban en la anterior corporación, y que dio lugar a que se rehiciera y a que se elaborara un proyecto distinto, que pasaba por la conexión de la zona rural con el sistema de la depuradora, que enganchara el sistema de depuración igual que el resto de la ciudad. Un proyecto, quiero volver a decir, que a pesar de que hay grupos municipales, hay algunos concejales que piden en las comisiones que se les dé traslado, parece ser que este gobierno no lo considera oportuno, pero vuelvo a decir, es un proyecto real, un proyecto ejecutivo, y un proyecto que lo único que hay que hacer con él es sacarlo a licitación. Para eso solo hay que tener una partida presupuestaria y voluntad de querer hacerlo. Por parte de este gobierno se inició un proyecto, el denominado Más Rural, pues que, como en su momento criticamos, llevaba acompañado un montón de proyectos, un montón de propuestas, un montón de promesas, que no iba acompasado con una realidad, que es la falta de partida presupuestaria. Un plan que no tenía ninguna partida presupuestaria que permitiera ejecutar ese ese plan. Un plan también en el que se incorporaba, curiosamente, en relación con el saneamiento, un punto en el que se pretendía alcanzar un pacto con todos los partidos de la oposición, un pacto que nunca se inició realmente, para que a lo largo de los próximos 10 años en cada presupuesto se destinaran para mejoras en el saneamiento del rural un total de 500.000 euros. Esto es evidente que no es más que una manifestación de voluntad que no queda en nada, porque está muy bien lo de hacer mejoras en el saneamiento del rural con 500.000 euros cuando ni siquiera el gobierno tiene claro cuál es el proyecto que quiere ejecutar. Lo primero es tener un proyecto, el proyecto lo hay, y después es la voluntad política de iniciar las obras para poder ejecutarlo, que es lo que en este caso no se ha hecho. En definitiva, una serie de cuestiones como a la que podemos añadir también la realidad de todo esto, que es, mientras que hay una promesa de 500.000 euros anuales en los presupuestos, la realidad es que el presupuesto actual en vigor ha separado una cantidad ridícula de 67.000 euros para el saneamiento del rural. Es una cantidad ridícula, pero también es una cantidad absurda desde el momento en el que, como decía antes, si no existe proyecto, según el gobierno no sabe lo que ejecutar, pues evidentemente puede haber 67.000, puede haber 500.000, que de poco vale. En definitiva, creo que tanto desde el punto de vista de los servicios básicos, del transporte público y del tema del saneamiento, hace falta un esfuerzo por parte de esta corporación para la zona del rural, y por tanto
Precisamente con ese mismo objetivo, ya el año pasado presentamos una moción que pretendía reservar 1,5 millones de euros para destinarlos única y exclusivamente al rural. Hay propuestas de sobra, hay proyectos de sobra que ejecutar, hay necesidades de sobra que los vecinos conocen y a los que se podría destinar ese 1,5 millones de euros. Ese acuerdo plenario ha caído en saco roto y desde luego nosotros no queremos renunciar al mismo. Igual que tampoco queremos renunciar a que se inicie de una vez por todas la ejecución del proyecto del saneamiento. Tenemos un proyecto, es ejecutable, simplemente lo que hay que tener es esa voluntad política para iniciarlo. Iniciémoslo para que en pocos años el saneamiento en la zona rural sea una realidad. Yo simplemente nada más que terminar pidiendo el apoyo por los vecinos del rural, el apoyo de esta moción para que todas estas demandas puedan verse hechas realidad o por lo menos empezar ese camino para equiparar las condiciones, la calidad de vida entre los vecinos del rural y de la zona urbana. Nada más. Moitas grazas, señora Neiros. Señora Esterleira, por favor. Sí, pois en primeiro lugar agradecer a intervención de Sendón, así como agradecer que hiciera a presenza da veciñanza do rural e pedirlle evidentemente disculpas, bueno, non vou decir por máis, en calquera caso pola extensión das nosas intervencións. A superación da fenda na presentación de servizos que separa a zona urbana da zona rural constitúe o motivo básico polo que presentamos un apartado específico da nosa proposta programática para superar esta situación proverbial. Estou a falar do programa electoral de Ferrol en Común. A superación da extinción entre campo e cidade latexa no fondo de todas as desigualdades que aínda fan distinta a cidadanía en Ferrol. Unha cidade que se quere cohesionada e sustentable ten que producir as condicións e servizos necesarios para que a veciñanza do rural poida dispor dunha prestación de servizos semellante a do resto da nosa cidadanía. Na sempre pendente cuestión do saneamento, das construcións ilegais e dos vertedoiros incontrolados, no incumprimento da ordenanza sobre aproveitamento dos montes como noutras cuestións de provisión de servizos públicos, a cidadanía da zona rural semella ser de segunda. Xa que logo abogamos porque o vindeiro mandato, é dicir este, sexa o da atención á zona rural e para isto propoñemos a realización das seguintes medidas. Por certo, vou resumir un pouco porque senón isto duraría moito. Dotación extraordinaria anual nos orzamentos para compensar o tradicional déficit de prestación de servizos públicos. A rigorosa planificación e control do urbanismo costeiro e interior. Creación e dotación da unidade de policía ambiental para garantir a legalidade urbanística e o cumprimento das ordenanzas municipais que atinxen a zona rural. Compromiso de aplicación real e eficaz da ordenanza municipal que regulamenta as actividades nos montes e espazos forestais, en particular no que atinxa plantacións, vigilancia efectiva de actuación dos madeiristas, etc. Extensión dos servicios de saneamento aos núcleos da zona rural que aínda adoecen de Esmelle, Covas, do Niño, Sanxuxo, Marmacón. Acción específica para a mellora do transporte público urbano mediante a mellora das liñas e abaratamento do custo de billetes, planificación participada e descentralización das actividades cultural, etc. Plan municipal de adquisición con bens públicos dos espazos que reúnan as condicións de interés ambiental, arqueolóxico ou cultural para a nosa comunidade. Acceso das redes wifi para facilitar a superación da fenda digital que está a crear coa falla deste servicio no medio rural, mellora do servicio eléctrico, ampliación do sinal televisivo, extensión do servizo de telefonía por cable, planificación participada e extensión das actividades deportivas, plan municipal de mantemento de infraestructuras e viais, plan de mantemento de espacios de ocio e lecer de carácter natural, establecemento dunha limpeza periódica efectiva das gabias ou cunetas ao longo de todo o ano, control e rigoroso seguimento das obras desenvolvidas nas parroquias para garantir o seu axeitado remate, promoción e mantemento de sociais locais, reserva de espacios peonís ao longo das vías públicas nas zonas máis poboadas onde sexa posible, promoción de solo público para edificación de vivendas de carácter social tamén na zona rural. Non sigo porque isto... Vale. Cando estaba facendo a exposición sendo, claro, eu estaba pensando neste programa electoral, no programa electoral polo que eu me presentei e
Vendo todo isto, pois non se cumpriu absolutamente nada. E claro, e por que así? Porque no seu momento, que Ferrol Común fixera o esforzo, polo menos algunhas persoas e tal, de ter esas xuntanzas en zona rural para precisamente desenvolver ese programa e que fose despois a través da vosa participación de alguna maneira, non, tender a fíos que condutor do programa electoral. Bueno, pois nada desto está feito, pero voume centrar un pouco xa na moción. Non sin antes decir unha cuestión, porque no momento que gobernei eu fui concelleira de obras e resulta bastante triste para min, tamén como concelleira, por suposto, que o prexuízo é para vos, que proxectos de 2017, como ben sabes, en Don, non? E como se sabe, que eu deixei feitos que formaron parte do POS, incluso proxectos de 2016 están sin executar o día de hoxe, e daquela sí que había unha planificación completa para o rural, cando menos na concellería que eu levaba, que era únicamente non a de servizos, que eu non a levaba, que era a Concellería de Obras. Todo o que aquí se falou, que dizer, para a zona de aparcado do cementerio, temos traballado moito este proxecto, pero dende hai 2 anos. Isto é 3, non? Xa me corrixe, xa me corrixe normal, que dizer, e todo, prácticamente todo do rural parte da época que eu fui concelleira de obras e está sen executar. Indo en 2 puntos que propón esta moción, eu dicir que sobre o primeiro, iniciar de xeito inminente os trámites necesarios para executar o proxecto de saneamento para a zona rural deixado no anterior mandato, isto xa veu a pleno, non? E é onde decía Sendón que eu xa non estaba no goberno municipal e votei en contra. E votei en contra non polo tema do saneamento para rural, que o defendo como non vou defender. A tristeza é que aquí ni se comezara, porque ni se comezou a facer absolutamente nada, senón que a verdade iba no noso programa e eu sigo defendendo que ese saneamento se debería de facer a través dun sistema de mini depuradoras. Ese é a miña aposta, xa sei que, polo que se dixo aquí e polo que sei, non é o voso proxecto. Non sei se nesta mención podería amoldarme, pero en calquera caso que teñades claro que creo que o saneamento ten que comezar xa, e non sei se estou disposta hoxe a baixar un pouco, a baixar isto tal e a aprobar tamén este punto. Con respecto a cumprir o acordo plenario de setembro de 2017 do investimento de 1,5 millón para mellorar a calidade de vida dos veciños do rural, que queredes que vos diga? Eso foi aprobado e en ningún momento eso se tivo traslado a ninguna partida económica e absolutamente a nada. Muchas gracias, señora Leira. Por favor. Bien, gracias. Bueno, en primer lugar, agradecer las palabras del señor Sendón, y son horas ya que ya estoy un poco cansada. Y también tienen que estarlo ustedes porque, claro, 4 horas después tener que empezar ahora con esta moción es triste y lamentable, también decirlo. También dar las gracias a todos los representantes de las entidades vecinales y a los vecinos del rural que con tanta paciencia, pues ya digo, aguantaron aquí 4 horas para poder empezar con su moción. Decir que desde Ciudadanos, y ya lo dijimos también hace unos meses, lo venimos diciendo desde hace mucho tiempo, pero bueno, en todo caso, reiterar que el rural ha sido y sigue siendo la asignatura pendiente de todos y cada uno de los gobiernos que han pasado por Ferrol. El rural ha sufrido y sigue sufriendo un abandono permanente y además en relación a temas tan importantes y cotidianos de la vida normal como pueden ser el transporte, el saneamiento, los desbroces, recogida de residuos, servicios en general, brecha digital, sendas peatonales, aceras, asfaltados de caminos. Mayor precisión la ha realizado ya Sendón en el tema de la lista pormenorizada que ha realizado. No voy a hacerla yo. Y la ha hecho también pues porque la sufre a diario, no como nosotros que estamos en la ciudad, pero sí la sufren ellos a diario y por eso se la conocen tanto, ¿no? Es cierto que este gobierno también tiene abandonado al rural, pero tampoco es algo nuevo, repito, sino que ha sido y ha ocurrido en todos los gobiernos también anteriores. Dicho lo cual, hay que decir que las palabras y las buenas intenciones son eso, buenas intenciones, pero nunca son suficientes. La parálisis y la falta de presupuestos
ha supuesto en estos años la pérdida de importantes oportunidades para nuestra ciudad en general y en particular también para el rural. Compromisos con el rural, tener un compromiso con el rural es tener una planificación clara y una dotación también para los trabajos que se quieren realizar. Mientras que no existe esa dotación y no existe planificación, desde luego no hay ningún plan ni hay ninguna posibilidad de ayudar e impulsar al rural. Está claro que el más rural, como aquí también ha dicho el representante de las asociaciones, se quedó en una simple declaración de intenciones, pero no basta. Ciudadanos ya en septiembre de 2017, por supuesto, votó a favor de todas las propuestas que en ese momento se presentaron por el Partido Popular en relación a ese 1,5 millones para utilizar en cuestiones y en problemas del rural y para invertir. Sin embargo, como el resto de mociones que han pasado por aquí, pues ha caído en ese baúl de los recuerdos. Y sí es cierto que también se ha hablado aquí de ese superávit, de esos 10 millones y de una parte de ese superávit que ha tenido que ir a amortizar deuda y que realmente podía haber ido fácilmente a un proyecto de saneamiento que, bueno, en todo caso existe o no existe, pero es que debería haber existido si es que el Gobierno no tenía en claro el anterior proyecto del Partido Popular, pero en todo caso debió de preverse. Es una lástima, reitero, que efectivamente se haya ido a amortizar deuda y no a cubrir esas necesidades tan básicas, que no serían todas las que se podrían cubrir, pero una parte sí. En todo caso, por supuesto, vamos a apoyar esta moción y nada más, esperemos que en algún momento todas estas buenas palabras se puedan hacer efectivas con un plan, un proyecto y sean realidad. Nada más, gracias. Muchas gracias, señora Masafret. Señor Rivas, por favor. Grazas, señor Montes. Ben, eu non sei de falar de lugares comunes e de cuestións na que todos estamos de acordo, somos todos vos e boas e nos parece a todos maravilloso e fantástico. Vou a falar das propostas que aquí se traen e o texto que se trae de maneira literal, porque o primeiro punto ven a decir a pesar das declaracións ou do discurso enunciado polo representante da zona rural, iniciar de xeito inminente os trámites necesarios para executar o proxecto de saneamento para a zona rural deixado no anterior mandato. Entón, claro, o primeiro que nos deberíamos preguntar é se ese proxecto existe. Porque, claro, un proxecto do que se fala de que contén 1000 follas e que existe, pero non existe, pero que é incapaz de aparecer a pesar do seu volume, que parece que é contundente, pois creo que é un problema. Si 1000 follas son capaces de desaparecer así como da nada, pois creo que temos un problema. En todo caso, a cuestión xa non está en si existe ou non existe. A cuestión está en que é un proxecto que, cando menos, ninguén coñece. Ou, polo menos, os grupos que formamos parte desta corporación descoñecemos a excepción do Partido Popular, que parece que xura e perxura que ese proxecto existe. Si ese proxecto existe, o primeiro que teríamos que falar é sobre cales son as directrices que ese proxecto conleva. Como, por exemplo, si o que se pretende é enviar todo ese volume a depurar a estación depuradora, onde están as estacións de bombeo que van a facer que eses volumes poden chegar hasta a estación que está en Cabo Prioriño? En que lugar da cidade e da zona rural se ubican esas estacións de bombeo? Esa sería unha pregunta sinxela, fácil. A segunda sería canto é o volume de depuración en metros cúbicos que temos que depurar. Canto vai a supoñer para os veciños e veciñas o volume de depuración que hai que enviar á depuradora de Cabo Prioriño? A terceira cuestión, e parece tamén evidente, é canto lles vai a costar. Porque aquí hai dous problemas. Un problema é a execución da infraestructura e outro é a xestión da infraestructura. E claro, pretender aprobar un acordo no que nos comprometemos a desenvolver un proxecto que non sabemos nin canto custa, nin canto vai a supoñer a súa xestión, nin que implica a súa execución, tanto pola ubicación dos elementos que conforman o proxecto como se pretende desenvolver, pois creo que é un problema grave.
O segundo tería que ver co debate sobre cal é o modelo ou o sistema de saneamento que se pretende desenvolver na zona rural. E obviamente creo que neso tamén nos deberíamos aclarar todos, porque eu estou a favor dun modelo de saneamento que reduza os custes, evitando que teñamos que depurar as augas pluviais e evitando que o custe de depuración se incremente polos bombeos que supón enviar todos eses residuos a depuradora que está en Cabo Prioriño. Pero para poder ter un debate deste tipo, é obvio que temos que facelo sobre algo. E non temos nin o proxecto do mandato anterior, nin o proxecto deste mandato. Porque o feito de que no anterior mandato o Partido Popular non se tivese feito nada non lle exime de responsabilidade a que este goberno, ao longo de todos estes anos, non nos teña presentado ningún tipo de proposta ou alternativa, sexa en unha vía ou sexa escollendo outro camiño. E en base a iso, darlle prioridade e celeridade a algo no que todos e todas estamos de acordo, e é que a zona rural necesita de saneamento, como necesita de transporte público e como necesita de tantas necesidades que agora parece que todos e todas asumimos, e está ben que o fagamos e que rompamos moitos tabús que se teñen creado respecto de dereitos básicos, porque o transporte público non é nada que se regale a ninguén, é un dereito que deben exixir os veciños e as veciñas da zona rural, e é importante que empecemos a asumir eso como un dereito esencial, algo que ata agora non acontecía e no que mandatos como do Partido Popular anterior dedicaron a precarizar todavía máis ese servizo. É bo que empecemos a falar diso, pero é bo que empecemos a falar do saneamento en base a proxectos reais, porque o único real que hai respecto do saneamento na zona rural no concello de Ferrol é que o Partido Popular aprobou unha taxa de depuración para o ano 2014, 2015, 2016 que conlevaba investimentos na zona rural que non se teñen executado, nin se executaron no 2014, nin se executaron no 2015, nin se executaron no 2016. E, por tanto, nós estaríamos dispostos a asumir un texto no que se solicitase ou que se demandase a execución do proxecto de saneamento para a zona rural. Neso podemos estar todos e todas de acordo. Agora, un proxecto que descoñecemos, que supostamente existe, pero que non dá parecido e que se desenvolveu nun mandato no que nada se fixo para o saneamento da zona rural, obviamente non. Respecto ao segundo punto, que ten que ver co cumprimento do acordo plenario de setembro de 2017 do investimento de 1,5 millón de euros para mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas na zona rural, naquel momento nos abstivemos pola falla de concreción deses investimentos e pola necesidade de saber a que se quere destinar ese millón de euros, ese millón e medio de euros. Mais aló do noso posicionamento político, é obvio que vostedes, como goberno, asumiron o compromiso de executar ese millón e medio de euros hai máis de un ano. E obviamente, se vostedes asumiron ese compromiso e asumiu este pleno municipal, terán que executalo. E non imos impoñer ningún impedimento a que vostedes cumpran os acordos aos que vostedes chegan e as decisións que vostedes mesmos chegan, a pesar de que poidamos, cando menos, ter as nosas reticencias sobre cal é o camiño que vostedes queren emprender. Agora ben, que vostedes non teñan executado 1,5 millón de euros, a pesar de que asumiran o compromiso, será responsabilidade exclusivamente súa. Non creo que sexa de ninguén máis. Por ese motivo, imos a opoñernos do primeiro punto e lles damos total liberdade para que executen 1,5 millón de euros que incorporan no segundo punto. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Costolla. Bueno, boas noites. Despois da exposición do señor Sendón, que moita parte dela é repetición da mesma exposición que fixo o ano pasado, realmente, pois pouco máis se pode engadir, non? Estamos un ano despois na mesma situación, estamos un ano despois debatindo prácticamente a mesma moción, estamos un ano despois utilizando
obviamente, a mesma argumentación, porque se nada cambia, a argumentación para que cambie tampouco vai mudar, non? Entendo, hasta ahora debe de ser máis ou menos parecida a do ano pasado. O ano pasado tamén penso que perderon o bus das 9:30, penso que hoxe tamén. Dende logo non se pode ser máis claro que esa exposición que fixo Sendón. É certo que no transporte público un ano despois non se ten feito nada, que nos viais tampouco se ten feito ningunha melloría que sea sinalable. Na iluminación non se ten ampliado a iluminación, e dende logo as queixas que entran por rexistro son cada vez maiores debido a falla de iluminación ou máis ben tamén aos fallos da iluminación. Tampouco se ten invertido en ningún tipo de instalacións a maiores, como poden ser algún tipo de instalación deportiva ou de outro tipo. Non se ten feito nada neste sentido. Tampouco se ten millorado en canto á recollida de lixo. Tampouco se ten feito nada con respecto a ese pleno que se iba a facer no rural. Estos son todo temas que se falaron hai un ano, e hoxe pois volve a moción, e obviamente hai que volver a traer os mismos temas. De feito, hai un ano o goberno dicía literalmente nin siquiera temos aínda as propostas priorizadas en riba da mesa. Entón, eu creo que estamos na fase de debate. Logo existe a fase de proxectos ou a fase de priorización, e logo, pois, teremos que dotarnos dun orzamento. Isto decía o goberno o ano pasado. Entendo que seguimos nesa fase como moito de debate un ano despois. Tamén decía o goberno o ano pasado que a base do debate de acercarse e falar coa xente ten que ser o noso compromiso. E se ese compromiso máis rural noutro programa que se deseñe é de 1 millón, teremos que afrontalo. E se é de 1,5 millón, teremos que afrontalo. Bueno, pois, se non o afrontaron, debe de ser porque entenden que as necesidades que hai son de 0 euros, porque é o que afrontaron. En canto ao superávit, nos levábamos como premisa, así lo plantexamos ao goberno, unha inversión de 500.000 euros. Non é moito, pero con cargo ao superávit sí que levábamos 500.000 euros para que se invertiran no rural. Era unha das condicións ademais que habíamos posto para poder aprobar os orzamentos deste ano. É evidente que eses 500.000 euros non foron para o rural, máis ben o repartiron entre o Banco Santander e a banca. Por outra banda, tamén quería decirlle ao Partido Popular que en canto ao punto 1, ao igual que fixemos o ano pasado, tamén solicitamos que se retire que sexa aplicado o proxecto de saneamento do anterior mandato, e que simplemente se deixe en que se comence co saneamento na zona rural. O mismo que fixemos o ano pasado, e polo tanto este ano, como se repite, pois temos que repetir a mesma solicitude. Nada máis que decir. Penso que xa está todo dito. Esperemos que o ano que ven non haxa que algunha novidade millores haya, e sea suficiente como para non ter que volver a este pleno a repetir demandas, pero en todo caso moito me parece que neste mandato, nestes 4 anos, o rural o que se vai a levar é pois unha escaleira, e no meu gusto bastante fea, por certo. Moi ben. Antes de dar a palabra ao señor Vitoria, pediría que logo non houbera segunda quenda, porque a xente que leva aquí esperando preto de 5 horas
relativa á moción dos PAC dos Sergas. Queremos debatir a moción que dé a tempo antes de rematar o pleno porque non estendernos moito. Señor Vitoria. Bueno, boas noites a todos, bastante noite además a todos. Bueno, penso que estamos máis ou menos todos de acordo en que hai que mellorar o saneamento do rural. En fin, eu repasei fai uns días, outra vez hoxe por si podía aclarar algo máis, non? A existencia dese proxecto que falou o Partido Popular, que realmente sí que existe unha redacción de un proxecto de ejecución que, si ben está carente de algunhas cousas, por exemplo, simplemente o tema de expropiacións de terrenos en caso de que parece que hai algunhas parcelas particulares que están suxetas a expropiación e todavía non se fixo nada al respecto, con o cal, eso de licitar directamente tampouco é tan posible. Autorizacións sectoriales de marcación de costas penso que está sin facer. Autoridade portuaria penso que tamén hai algunha cousa por aí. Faltan cousas por facer, non é tan directo, pero sí que existe un proxecto. Red separativa tampouco está moi claro porque temos unha red de pluviais en toda a zona, por exemplo, en este caso, si estamos falando desa primeira parte que podría facerse, porque, claro, os proxectos de saneamento ten que facerse por fases. O normal é que se faga por fases funcionais. Isto o que quere dicir é que tens que empezar por zonas que xa podas conectar directamente a donde vayas a querer conectarlo. En este caso, se vai a estación de bombeo da Cabán, tendrá que facerse a primeira parte que este máis cerca, que iso é o lógico, non? O lógico. Temos aí unha especie de... Temos aí non unha especie, realmente un planning. Está feito 30 meses de execución e tal, non? Tes dos partidas críticas, aí hai dos partidas críticas, unha delas, creo que do Niños a Cabana, a outra é, Brión, a Graña tamén, a Cabana, todo acaba na Cabana, non? Volvo a repetirlo, hai instalacións de pluviais que non se sabe o que van a facer con elas, hai todavía algunha instalación de bombeo que tampouco se sabe exactamente onde se vai a colocar, non? Aparece, xa digo, no proxecto, pero non hai nada definitivo. Tampouco se fala nada se esa estación de bombeo ten que alimentarse, non? Si está feita o proxecto de alimentación, non? En este caso, forza. En fin, que non é que non se poda realizar, pero faltan cousas, indudablemente, que é o que trate de expresar algunha vez. O que pasa que, quizá, o vin fai tempo, non volvían a verlo, me faltaban algúns datos. Penso que estamos todos de acordo en que hai que mellorarlo. Eu vou anunciar noso voto favorable con respecto a que realmente hai unha necesidade de mellora. Temos que empezar por unha parte. Esta podería ser unha parte para poder comenzar. Creo que está valorada aparece unha valoración aí de 1.300.000 e pico euros. Non sei se chegaría, dadas estas pequenas diferencias que hai con o que sería o proxecto determinado con o que temos como proxecto de ejecución. Entonces, simplemente non vou a entrar en polémica espero non suscitar ningún tipo de debate. Simplemente vamos a anunciar o noso voto a favor de a segunda parte, que creo que é o que falou fai un momento o alcalde. Simplemente decir que eu, pola miña parte, vou intentar, con o que tengo como estudio, como proxecto, ver o que podo adaptar á realidade. Simplemente anunciar o noso voto a favor e a intención de traballar en poder adaptarlo para realizarlo. Moitas grazas, señor Vitoria. Señor Aneiros, para pechar. Sí, pues nada, agradezco que haya aparecido el proyecto, porque esto era ya, parece que era una cuestión de fe, creer si existía o no el proyecto. Entonces, celebramos que el Gobierno por fin haya reconocido que efectivamente existe. Yo al señor Rivas simplemente decirle, el proyecto tiene sus sistemas de bombeo, viene todo establecido, sus sistemas de impulsión, todo claramente. Entonces le invito a que, si tiene interés en verlo, que se lo pida al Gobierno, aunque ya se lo han pedido otros y no se lo han dado. Entonces, a lo mejor usted tiene más suerte. Entonces así lo ve, lo valora, y en el próximo pleno, si tenemos que venir, ya critica el contenido
en caso de que así lo considere oportuno. Tiene un cronograma, efectivamente, lo acaba de decir el señor Victoria. Esta era una ejecución que empezaba en el año 15 y que terminaba en el año 20, que iba progresivamente. En el 15 a Graña, Brión y Do Niños a Cabana, en el 16 Do Niños a Cabana, 17 y así progresivamente hasta ejecutar todos y cada una conectar todas y cada una de las parroquias con una valoración, con un presupuesto base de licitación, etcétera, etcétera, etcétera. Un proyecto, por tanto, de ejecución, un proyecto que se adaptaba a lo que se había solicitado. Bueno, en fin, es un proyecto que se puede sacar a licitación si se quiere. Bueno, podemos volver a discutirlo. Yo no hablo de los informes sectoriales que pudiera pedirse, yo no hablo de las expropiaciones. Está redactado, está aprobado. Les invito a que miren también las actas de los consejos de administración de Mafesa, en donde se ha aprobado y demás, y demás, y demás. Yo no sé lo que han encontrado entonces, porque ya veo que esto sigue siendo un misterio, pero yo les garantizo que existe un proyecto de ejecución que en el año 15 en la zona de la Cabana, la zona de la Graña se podían ejecutar y que por tanto, pues bueno, sigan usted mareando la perdiz, pero esa es la realidad. Muy bien, votos por puntos, creo que está pedida a votación, ¿no? Bueno, igual. Vale. Está solicitado a votación por puntos por parte de BNG, non sei se acepta a votación por puntos ou non. Aceptan por puntos. Punto número 1, votos a favor. ¿Qué pasa? ¿Qué pasó? No, el contenido no lo vamos a modificar, el contenido lo mantenemos porque a pesar de que es un misterio, nosotros seguimos creyendo y seguimos teniendo fe en que existe. ¿Ok? Bueno, punto número 1, votos a favor. ¿No? ¿Votos en contra? A ver. Sí. Bueno. Repetimos, punto número 1, votos a favor. 12 a favor. 12 a favor. Votos en contra do punto número 1. Contra 72, 9. Abstencións. 4. Punto número 2. Punto número 2, votos a favor. Unanimidad. Moción dos grupos municipais de Ferrol en Común, Partido Socialista, Bloque Este Galego, en apoio ao conflito dos traballadores dos puntos de atención continuada do Servicio Galego de Saúde. Señora Ruiz. Bueno, primeiramente agradecer a paciencia dos traballadores e das traballadoras sanitarias porque finalmente queda un dos puntos máis relevantes que parece que non lle interesa a portavoz do Partido Popular para o final igualmente se ler no mes de novembro a declaración institucional contra o dos temas máis importantes este mes que a loita contra as violencias machistas despois de mobilizacións históricas o 25 de novembro nas rúas. Así que toda a solidaridade e agradecer a paciencia. Bueno, simplemente comentar xa para ser breves, porque creo que por moito máis falar se vai a ter máis razón ou
ou vai a ser máis lícito o argumento, así que simplemente amosar a nosa solidaridade coas traballadoras e traballadores dos PACs. Primeiramente, lamentar o veto do Partido Popular da intervención. Si, foi moita gracia, señora Maica, pero que faleceu un paciente na estrada e o señor Feijóo vetoulle aos familiares deste doente a palabra no Parlamento de Galicia, así que vostedes se poden reír moito, pero este tema non é para rirse, sabe? Porque lle fai moito dano a moitas traballadoras e traballadores e a moitos pacientes. Como dicía o señor Feijóo, presidente da Xunta de Galicia, lle vetou a palabra aos familiares e familiares desta persoa falecida no PAC da Estrada, que podería ter acontecido en calquera dos PACs aquí en Ferrolterra, porque o persoal dos PACs leva moitísimo tempo denunciando as condicións de precariedade na que se ven obrigadas a desenvolver o seu traballo. As carencias actuais do persoal son xa estruturais das urxencias, da atención primaria, e que fai que moitos centros permanezan cun só servicio de traballo, ou profesional de medicina ou profesional de enfermería. Estes profesionais teñen que encargarse de atender as consultas, ir a domicilios, facer as saídas nas ambulancias e, por suposto, dentro do 061. A Xunta de Galicia, ademais, lle debe, dende o 2010, aos traballadores e traballadoras parte dos seus salarios. A obriga do persoal público, ademais, teñen vostede a obriga co persoal público de devolverlle todas esas horas derivadas, ademais, de incapacidades temporais por enfermidade, por permisos ante falecemento dun familiar que non lles están concedendo nin pagando, unha situación, ademais, que viola todos os dereitos laborais. E vostedes se rin, están aquí felices, contentas, xa son as 12, xa se van ir para casa, pero eles non están cobrando os seus soldos, vostedes sí, entón eu lles pediría ese respeto. A todo isto, ademais, se suma a ausencia dos materiais axeitados para facer o traballo e un maltrato continuo por parte da administración do señor Núñez Feijóo, que finalmente só redunda en empeorar a calidade das condicións laborais dos sanitarios e sanitarias e, por suposto, nun servicio deficitario que redunda en o que aconteceu na Estrada cunha morte dun doente. Creo que fun suficientemente breve, simplemente solidarizarnos con todas as reivindicacións que veñen reflexadas por parte das traballadoras, como a dotación de equipos de protección individual, das EPIs, e, por suposto, de instar a Consellería de Sanidade que de faltarlle ao respeto na saúde pública aos galegos e galegas sabe bastante, así que agardemos que voten a favor, que sexan coherentes e que fagan do Sergas unha administración de todas e todos. Moitas grazas. Señor Díaz. Ben, boas noites de novo, saudar e agradecer aos representantes dos traballadores que seguen aquí a estas horas bueno, tamén con brevidade, amosar o apoio do Grupo Socialista, que tamén asina a moción as súas reivindicacións, como así ten feito tamén o Partido Socialista de Galicia no ámbito autonómico e no Parlamento de Galicia, unhas reivindicacións que se atopan detrás dun elemento fundamental dentro da asistencia sanitaria, como son os puntos de atención continuada, e que cando se fala dos problemas da sanidade e das solucións no ámbito da sanidade, está moi ben teorizar no que ten que ver co colapso das urxencias, o reforzo da atención primaria e a importancia dos puntos de atención continuada, pero ademais de teorizar, o que hai que facer é poñer os recursos necesarios para que a asistencia se preste con calidade. Neste caso, poñer os recursos pasa por dignificar o traballo, por poñer os medios humanos suficientes e permitir que esa asistencia se preste dun xeito adecuado. Como temos dito xa en innumerables ocasións, eu creo que a aposta pola sanidade pública forma parte da folla de servizo do Partido Socialista dende a democracia. Temos dito tamén xa moitas veces que a sanidade pública
é a patria, xunto con outros elementos do estado do bienestar, é a patria da que formamos parte os socialistas. E simplemente, xa para rematar, lamentar, creo que non podemos obviar, facer referencia a esa comisión de investigación que se puxo en marcha no Parlamento precisamente para analizar, investigar a situación da sanidade pública galega, e como o que estamos asistindo é a ver como os parlamentarios do Partido Popular lle preguntan aos cargos nomeados polo Partido Popular para que digan o ben que funciona a sanidade do Partido Popular, cando todos sabemos, porque todos somos, ademais de todos acabamos sendo usuarios da sanidade pública, e todos podemos ter probas en primeira persoa de como se ten deteriorado nestes últimos anos o servicio sanitario, e como ademais ese deterioro forma parte dunha estrategia civilina que dende o Partido Popular, dende a dereita, xunto con poderes sen apelido, teñen esta estrategia de ir minando o funcionamento dos servicios públicos para que cando nos decatamos xa non queda nada do que había. Polo tanto, xa digo, criticar, como ten feito tamén o Partido Socialista de Galicia, tanto no Parlamento galego, criticar ese paripé de comisión de investigación que o Partido Popular, no que o Partido Popular ten convertido esa comisión que se creaba co obxeto de investigar, entre outras cousas, o acontecido nese episodio que se facía referencia nun PAC da Estrada, e outras moitas cuestións que deberían permitir mellorar a sanidade. Reiterar de novo o apoio do Partido Socialista a reivindicacións dos traballadores dos PAC e ao conxunto dos traballadores do sistema sanitario galego, e agardar que nun breve plazo se podan recuperar eses dereitos dos traballadores, e ademais que se poda recuperar un servicio e unha sanidade pública de calidade que, como decía antes, debe ser elemento fundamental da nosa patria. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Señor Montero. Dende o Bloque Nacionalista Galego, como non pode ser de outra forma, apoiar os traballadores do PAC na súa loita, xa que a súa loita é a loita de todos nós, e todos nós podemos ser pacientes en calquer momento. Os recortes continuos do PP na sanidade pública galega, e moi especialmente nos puntos de atención continuada, levou, como dixo anteriormente a señora Ruiz, en agosto ao falecemento dunha persoa no PAC da Estrada, cando o único facultativo atendía outra urxencia fora do centro. O PP fai caso omiso durante todos estes meses das propostas e reivindicacións dos profesionais, que son os que mellor coñecen esta realidade. Existe un déficit de profesionais e recursos que repercuten moi negativamente nas persoas usuarias dos PAC e outras moitas outras veces vese mitigada gracias ao gran esforzo do persoal. Os profesionais non son sustituídos, non se cubren as prazas, non se realizan reforzos, non se fai nada por parte do goberno galego. Deberíanse de aumentar as plazas de formación nas universidades, as plazas MIR, e restituir todos os dereitos e recursos recortados polo Partido Popular nestes anos. O Partido Popular, se lle queda algo de vergoña, debe mudar o rumbo de folla de ruta, non reincidir no deterioro sanitario e defender unha sanidade pública galega de calidade. E iso debería comentar sentándose a negociar cos traballadores. Dende o Bloque Nacionalista Galego, como dixen antes, todo o noso apoio aos traballadores e traballadoras que levan tanto tempo facendo un sobreesforzo nos PAC. Moitas grazas, señor Montero. Señora Leira. Ben, pois eu simplemente indicar, xa fixen anteriormente o meu apoio que hicira esta moción e transmitirvos, non entendí que era representantes dos traballadores e traballadoras dos PAC, pois facer a través de vos, que lle fagades chegar ao conxunto dos traballadores a miña solidaridade e o meu apoio ás vosas reivindicacións. Gracias. Moitas grazas, señor Dimas Afred. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, saludar también a los representantes de los trabajadores que han tenido la paciencia de estar aquí esperando largamente. Decir, dice Ciudadanos, que los trabajadores sanitarios de los PAC
vienen reclamando medidas justas y básicas que les permitan seguir ofreciendo un servicio de calidad asistencial como vienen realizando de manera precaria por culpa de esa falta de entendimiento con el Sergas y de los medios necesarios que vienen reclamando de manera constante, y que implica ese sobreesfuerzo personal que tienen que realizar para que ese servicio siga prestándose con la mayor calidad como se está haciendo, ¿no? Somos conscientes, por tanto, de que el Sergas, al hacer oídos sordos, a pesar de que conocen perfectamente esas carencias, tienen que empezar a entender que esos trabajadores tienen que ser oídos y, por tanto, en cuanto a relación a los puntos, los apoyamos totalmente. Manifestamos nuestra solidaridad con los trabajadores de los PAC y, por supuesto, instamos a la Consellería de la Sanidad y al Sergas que negocien esas peticiones justas que se están realizando por la parte de los trabajadores. Nada más, gracias. Muchas gracias. Polo Grupo Popular, señor Pedrouzo. Moitas gracias, señor alcalde, e boas noites a todos. Bueno, decir que os puntos de atención continuada, os chamados PACs dos Sergas, que se crearon por decreto do 15 de 6 de 2005, sustituiu o antigo Servicio Normal de Urxencias que había nos Sergas, con horario de 5 da tarde a 8 da mañá. Ten un porcentaxe de resolución das urxencias que atenden superior ao 90%. Así, ao longo do ano 2017, os 91 PACs distribuídos por toda a xeografía galega atenderon un total de 1.548.272 urxencias, das que se resolveron o 91% das mesmas, sin necesidade de que foran derivados a centros hospitalarios. Os puntos de atención continuada, ou PACs, son un modelo de éxito pola súa accesibilidade, porque están continuamente abertos, a xente pode acudir en calquer momento, cada día atenden a unha media de 4.000 personas. Nestes centros e dispositivos desenvolven o seu traballo alrededor de 38.000 profesionais, 1.544 máis que no 2008, 7% máis de médicos de familia e 6% máis de personal de enfermería. En distintas OPEs entre o 2009, OPEs ou ofertas públicas de empleo, e o 2017 foron convocadas 6.133 plazas, 851 de personal médico, 2.311 de personal de enfermaría ou outros diplomados e 2.971 de outro personal. Na oferta pública de empleo 2017, o número total de plazas que integraron esta oferta ascendeu un total de 1.616. Delas, 820 corresponden á taxa ordinaria de reposición de efectivos e 796 a taxa adicional para a estabilización de emprego temporal, segundo establecido no artigo 19.1, 2b e 6 da Lei 3/2017, do 27 de xuño do Orzamento Xerais do Estado para o ano 2017, publicada no DOGA do 12 de decembro de 2017. En abril do 2017 deuse un paso importante coa asignatura do Plan de Estabilidade de Emprego e Provisión de Personal Estatutario dos Sergas 2017-2018, no que se plasmou o compromiso da actual Xunta de Galicia coa reducción da temporalidade no Servicio Galego de Saúde e que permitirá reducir ata o 5% de porcentaxe que representa o personal eventual. A estabilidade dos traballadores é un obxectivo permanente da Consellería de Sanidade do Servicio Galego de Saúde, que conta con unha das maiores tasas de estabilidade laboral. Desde a Consellería de Sanidade mantense o compromiso de seguir acabando maiores cotas de estabilidade do seu personal e de manter a taxa de sustitución do seu cadro de persoal. Así, as ofertas públicas de emprego dos últimos anos centráronse na categoría de médicos, especialmente de primaria. Ao respecto, o sábado pasado, mes deste mes, celebráronse as probas para cubrir 214 plazas de médico de familia e destacar neste senso que o plan de estabilidade elaborado polo Sergas reducirá a eventualidade ao 5% no ano 2020. Con respecto á oferta pública de emprego 2018, vanse ofertar 1.544
1.461 plazas na sanidade pública para 2018. Esta oferta permitirá dar resposta ás necesidades existenciais e organizativas prioritarias por Servicio Galego de Saúde, así como para unha maior estabilidade das plantillas. O compromiso coa sanidade pública se reflexa tamén en un incremento dos presupostos por 2019 que rozan os 4.000 millóns de euros, é dicir, o 41% do presuposto total da Xunta de Galicia é para a Consellería de Sanidade. Hai que remarcar tamén que a falta de médicos é un problema que afecta non a só os Sergas, senón a todo o Sistema Nacional de Saúde. E ao respecto, Galicia participa nun grupo de traballo formado por o Ministerio de Sanidade, de Consumo, Benestar Social e as comunidades autónomas para abordar a cuestión. O Sergas tamén está a incrementar a oferta de plazas MIR. E no ano pasado realizouse a maior oferta dos últimos anos, alcanzando as 394. A especialidade de médico de familia e comunitaria foi de 98 plazas, 6 máis que en 2016. Igualmente ampliouse a idade de xubilación, que a mí non me tocou, claro, dos profesionales hasta os 68 anos, e creáronse as especialidades de enfermaría de familia e pediatría. O Servicio Galego de Saúde trasladoulle aos sindicatos na mesa sectorial celebrada o pasado 23 de novembro unha proposta de mellora das condicións laborais e asistenciais do personal de puntos de atención continuada ou PACs. Primeiro, abonar 2 dietas de mantenimiento, de manutención nos supostos de prestación de servicios de 24 horas en domingos e festivos. Dotación progresiva de equipos de protección individual ou EPIs cunha imaxe corporativa común en todos os pares da comunidade. Que as distintas xerencias teñan que negociar e acordar cos servicios os indicadores de calidade e de actividades e de resultados e incluso no acordo de xestión do servicio. Como consecuencia, eliminarase o indicador actual de derivación hospitalaria, que será sustituído por outros indicadores consensuados cos profesionais. Para mellorar a atención das urxencias hospitalarias, no referido ás guardas, constatouse a necesidade de establecer gardas localizadas nas xerencias, co obxectivo de garantir a cobertura da situación previstas de ausencia de facultativos en fins de semana e festivo nos PACs. O establecemento de nomeamentos temporais ligados á cobertura de persoal e outras necesidades no ámbito da atención primaria. Para dar continuidade asistencial e dotar de maior estabilidade laboral aos médicos de familia e aos pediatras de atención primaria. Está previsto que esta semana se convoque unha reunión da mesa sectorial ou extraordinaria para coñecer a resposta dos sindicatos a estas medidas que se propuxeron o pasado 23 de novembro. Entonces, como estas medidas que veñen ou intentan dar resposta ás necesidades ou ás exigencias do personal que traballa nos PACs, pois nós non vamos a apoiar esta moción. Vale. Moitas gracias. Bueno, sexto é un método de tortura para ir aos PACs. Teño que decir que é efectivo. Señor Ruiz. Eu solamente unha puntualización. Primeiramente pedir perdón e desculpas a todas as traballadoras por o estupor. Eu agardo que estedes ben para tratarnos cando saíamos desta corporación municipal. En resumidas contas, que o Partido Popular de Ferrol con Rivarela e a súa portavoz Martina Neiros van a seguir aplaudindo a Feijóo mentras vos estades encerrados na residencia, que se vos pago, que se vos debe, que se vos dote de materiais para tratar as doentes, así que unha vergoña. Moitas grazas. Señor Díaz. Simplemente recordar que o incidir en que os PAC
como apuntou na súa intervención o concelleiro Pedrouzo, foron postos en marcha no ano 2005 cando houbo un cambio de goberno na Xunta de Galicia, e simplemente agardo que en breve volva a haber un cambio de goberno na Xunta de Galicia que volva a permitir que se avance no ámbito da sanidade pública e tamén noutros ámbitos do estado de benestar en Galicia. Señor Montero. Isto parece unha tomadura do pelo. O PP nos veñen aquí a vender un sistema idílico. Parece que os trabadadores veñen aquí por gusto. Os usuarios se queixan. Parece que tamén debe de ser un vicio. Ti cando chegas a un PAC é probable que moitas veces te encontres un médico que ten que sair, e entonces cando chegas ali non entes a naide, pero eso debe de ser un sistema perfecto para o Partido Popular. Moitas grazas. Sometemos a proposta a votación. Votos a favor da moción. 14 a favor. Votos en contra. 11 en contra. Abstencións. Se aproba a moción. Levantamos esta sesión apaixoante.